todos e a todas. Damos comenzo á sesión plenaria. Constatamos quórum, secretario. Queda constatado quórum. Entonces empezamos o pleno con esta sesión do día 4 de decembro ás 10 da mañán do ano 25. A seguinte orden do día. Primeiro punto é a aprobación da acta da sesión do pleno o 25/6. Algunha observación á acta? Ten a palabra. En realidad é unha observación a todas as actas. É a videoacta. Eu non vexo as videoactas, pero os meus compañeros acaban de decirme que na videoacta sei que estou mal etiquetado, que sería así, e no meu sitio aparece o señor Gómez. Eu non é por nada, é porque non quero que o señor Gómez sexa responsable das miñas barbaridades que pode dicir no pleno. Entón, se poden corrixir eso, pois, agradezo. Non é a única. Algún dos membros do goberno tamén está mal. Non sei. Os nomes da corporación anterior. Claro, exacto. Rectificamos en el... Non, a verdad. El programa que tenemos. Claro, eso... Quitar los nombres y apellidos de los... É corrixir eso, nada máis. Vale, pois agradezco. Dixéromo porque eu non vexo as videoactas, entón... Agradezco que o digan, porque eu tampouco sabía deso e tampouco suelo mirar as videoactas. Vale. Bien, pois nada, corríxese eso. Parece ser que é unha distribución dos micros ou asignación ou que sexa. O tema informático xa o solventamos. Gracias. Entonces, votos a favor da acta do punto 1. Queda aprobada por unanimidade. Punto número 2 é a aprobación da acta do pleno 25/7. Recolle esa mesma observación tamén do señor Araúxo e votamos votación da acta, votos a prol, todos. Queda aprobada tamén por unanimidade. O punto número 3 é o expediente 1789 do 25 e a aprobación definitiva da estrutura de custos do contrato de servicio de recollida do lixo, limpieza viaria e xestión do punto limpo. A proposta de alcaldía, como ven, aí consta de unha correlación de antecedentes e ao mesmo tempo estos se desestiman as alegacións presentadas por Antonio Araúxo Quintas e tamén as alegacións presentadas por María Manuela Rodríguez Pumar por os feitos constatados da propia proposta da alcaldía e a tenor dos informes xurídicos e técnicos que obran tamén do expediente que así nos fan decir ou recoller ou decidir de que non sean estimadas estas alegacións por os motivos que aparecen aí e que agora non vou a relatar. A proposta de alcaldía é desestimar, polo tanto, íntegramente as alegacións presentadas por don Antonio Araújo Quintas en representación do Grupo Municipal Manifesto Miñor e por doña Manuela Rodríguez Pumar, portavoz do Grupo Municipal do Menegá, por os motivos anteriormente expostos. O punto número 2 sería aprobar definitivamente a estrutura de custos do contrato de servicio de recollida de residuos municipales, limpeza viaria e xestión do punto limpio do Concello de Gondomar. O terceiro punto sería acordar a súa remisión á Xunta Consultiva de Contratación Administrativa de Galicia para a emisión do informe preceptivo valorativo da estrutura de custos previsto do artigo 9.7 do Real Decreto 55/2017 do 3 de febreiro. E cuarto punto, notificar o presente acordo aos interesados que presentaron alegacións con indicación dos recursos que procedan en dereito e incorporar ao expediente a constancia das devanditas notificacións. Isto é a proposta de alcaldía. Algunha intervención? Algunha máis? Intervencións? Tamén, señora Bouzós. Ben, eu que lles pido é cando xa saben que despois da proposta veñen as intervencións, o que teña interese que o faga, que non teña que estar pedindo aí
Se non, non me entero. Ben, ten a palabra a señora Rodríguez, así que a pida. Vale. Nada, pois, a respecto da non estimación das alegacións presentadas, bueno, aparte de que... Espera, señora, a ver, espera un minuto. Ben, decía que o fío do debate de cando se trouxo a aprobación inicial, unha das alegacións que facía naquela intervención era que faltaba ao meu xuicio do BNG o informe de intervención, porque isto é un documento que recolle precisamente cuestións económicas, entendíamos que eso debería vir informado por aí. Aínda así, a contestación ás alegacións, pues, bueno, fala de que o documento inclúe a información económica necesaria para justificar a forma de xestión proposta e logo dice que isto non determina cal é a forma de xestión, que bueno, se contradice incluso nas propias respostas e é claro que isto é unha estrutura de custos para unha concesión do servicio a unha empresa privada, non? Entón, bueno, nos facíamos alegacións no sentido de que pudera haber unha comparativa dos custes entre esa xestión e unha xestión a través da xestión pública, non? E non se fai. Bueno, logo, por outro lado, falan de, bueno, tamén decíamos que a comparativa que facía cos operadores do sector aos que se lle pediu unha proposta de estrutura de custes eran moi dispares entre sí e bueno, pois resulta que logo a propia alegación, o sea, na resposta á alegación se ven a decir que eso total non sirve para nada, simplemente hai que pedilo porque é un requisito, máis eso non determina porque está feita a proposta en función dos custes actuais do servicio, etc. Bueno, entón tampouco parece un pouco como decir, entón, para que este documento. E logo, por exemplo, na alegación cuarta, na que se dice que nos decíamos que o estudio non desglosaba por separado os custes correspondientes a recollidas de residuos, a limpeza viaria e a xestión do punto limpo, e iso nos parecía que ofrecía dificultade para ver con claridade o peso económico de cada un dos servizos. A resposta recolle exactamente a mesma proposta, é dicir, ven a dicir que efectivamente non se impide unha imaxe clara do peso económico de cada un dos servicios, mas logo na proposta da alcaldía a resposta é completamente diferente. Non sei que reinterpretación se fixo, porque na contestación, según a proposta, dice, sinálase que, aínda que non se realiza un desagregue pormenorizado, a estrutura de custos achega unha base suficiente. Isto non está na resposta, polo menos non do documento de resposta que temos como resposta ás alegacións. Entón, non sei por que por parte da alcaldía ou de quen corresponda se fai unha reinterpretación do que a propia empresa técnica dice. Bueno, para nós isto non é un documento exclusivamente técnico, é un documento que recolle unha filosofía de cal debe ser a prestación dos servicios. Nos parece que non é acertado, de todas formas nos parece que, bueno, que non recolle todo o que debería recoller un informe para ter unha idea clara de efectivamente se esta é a forma de xestión do servicio ou non, e, por tanto, o noso voto, evidentemente, non vai a ser a favor. Nada máis. Gracias. Pida a palabra, señor Araúxo. Ten a palabra. Gracias, alcalde, bo día. Ben, eu non vou reiterar o que acaba de decir a compañera da corporación, pero empezando polo final, eu creo que este é un informe, eu diría que é un informe negacionista de todo, do galego, por exemplo, non? Porque claro, ven a decir que tiene que ser en castellano porque é un informe técnico. E logo o galego que para falar coas vacas, como dicen os por aí en algún sitio. A mí eso, para min é unha condición que sería xa de anular ou de tirar ao lixo este informe. Porque, bueno, era o que faltaba, que non se poidera facer un informe técnico en galego. Eu teño algún amigo que é catedrático de bueno, unha tecnoloxía destas de física e que das clases en galego, non hai ningún problema. Eu creo que todos coñecemos personas deste tipo. Bueno, non sei canto custou este informe, pero, dende logo, se non lle pagaron, non lle paguen mentre non o traduzan. É un consello que lle dou. Despois, aquí hai un tema clave que vai traer consecuencias cando falemos da taxa do lixo, que nos apuntamos aquí, que é a seguir mantendo a xestión do punto limpo coa recollida ordinaria do lixo, porque son, insisto,
negocios antitéticos. Un vive de que se produza moito lixo e outro vive precisamente de eliminar, etcétera, etcétera, o lixo e de reciclar. Se queremos rebaixar no futuro a taxa do lixo, non nos queda máis remedio que sacar do circuito Sogama todas cantas toneladas poidamos. Desta maneira vai ser imposible. Vai ser imposible. E todo o que se acorde neste sentido vai ser papel mollado. Mire o que lle digo. Evidentemente, é un informe que está pensado para a privatización. Claro, como se a privatización non fose unha cuestión política. Evidentemente que é unha cuestión política. Non ten nada de técnico, que ou se privatiza ou non se privatiza. É unha decisión política. Por eso as nosas alegacións son políticas, obviamente, non? Claro. E despois, no tema que nos falamos tamén da estrutura de custes, nos seguimos insistindo en que hai, ou vai a ir, como sempre, claro, o negocio vai sempre das privatizacións. O negocio das privatizacións sempre acaba prexudicando ben os usuarios ou ben os traballadores. E aquí a estrutura de custe vai a afondar na precarización laboral dos traballadores da recollida do lixo. Moi ben, a ustedes válelle esa porcentaxe que eles poñen para atender ese apartado, veremos o que pasa, non? E evidentemente, claro, que nós tamén vemos esa contradición entre a proposta da alcaldía e o que dio o informe, pero bueno, eu entendo que a alcaldía pode coller aquelas partes do informe que lle interese, o mellor, non? Porque a fin de contas é un informe que non está obrigada a seguir. Entón, o meu voto, o noso voto vai ser en contra, obviamente. Gracias. Señora Bouzós, pida a palabra. Jacobo, parece ser que no va al micro, a ver. Ahora sí. Sí. Tal cual. Ten a palabra. Tal cual, boicot, tal cual. Nada, Boicot, que estuveron en obras, pues o que faltaría, facer boicot. Ya, bueno. Non somos do PP, Bueno, estábamos, que lo dijo ahí, non pasa nada, señor Ferreira. Vamos, aí xa pode falar, me alegro. Sí, ya. Mientras no pegue la gripe, perfecto. Pues nada, mire, espere que yo vuelva a buenos días a todos. Lo único que queríamos decir que el Partido Popular se sigue manteniendo en la argumentaria que tuvimos en el Pleno, que trajimos este punto, y el voto va a ser abstención. Gracias. Gracias. ¿Alguna intervención máis de réplica de 2 minutos? Pida a palabra a señora Rodríguez. Ten a palabra. Agora lo que se conteste por parte de Natalia Alcalde, por que a razón de ese cambio do que é a resposta, digamos, do equipo técnico e logo esta reinterpretación do que é a proposta de alcaldía. Joder, 2 pesos. Que pasa? Por que non? Espera. Agora? No. Ah, no, espera. Agora, vale. Decía que espero que se conteste por que esa reinterpretación dunha das respostas. E eu deixaba para esta segunda parte o que ten a ver coa redacción en galego, a petición de que se redacten en galego aqueles documentos, porque hai unha normativa máis alada al local, pero hai unha local que dice que o Concello halles demandar ás empresas as que lle pidan calquera tipo de documentación que a redacten en galego. Si non saben, teñen a contratación de servicios de traducción e interpretación xente moi válida neste país para facelo. Entón, non hai excusa, e dende logo decir que se fai en español porque é un documento técnico que tiene que ir a non sei onde, bueno, pues a ver, estamos na altura na que estamos, xa deberíamos ter superado isto. En todo caso, decir que dice o documento inclúe a información económica necesaria para a forma de xestión proposta de conformidade ao previsto tal, e sempre que ese medio de xestión é unha potestade discrecional da administración, dice sempre que respete os principios de eficacia, eficiencia e servicio ao interese xeral. Respectar estas tres
tanto eficacia, eficiencia como servicio de interés xeral, tamén se fai contribuindo a que o servicio sexa máis económico, por exemplo. A contratación externalizada, como adoita decir o alcalde, é dicir, privatizada, necesariamente fai que o servicio sexa máis caro, xa solo por o beneficio empresarial, por os custes xerais que as empresas cargan máis tamén polo IBE, e ademais suele ir a costa de sempre ou casi sempre dos traballadores e traballadoras dos servicios. Por tanto, entendemos que este goberno erra nesta política de manter e continuar na privatización. E, por certo, a respecto do que dice da mancomunidade, que dice que a xestión non se pode porque a mancomunidade non dispón dunha estrutura técnica nin operativa que permita asumir a forma de xestión directa, a forma directa de xestión integral do servicio. Pero non estamos falando de privatizar. Desde cando estamos falando da xestión de forma directa da xestión integral do servicio? Está claro que non hai interese, e do que se fa era de facer un documento que lle servira ao goberno para sustentar a súa proposta. Nada máis, o voto vai ser contrario. Gracias. Pida a palabra, señor Araúxo. Non quere. Vale. Bueno, pues nada. Queda claro a súa exposición. Isto como vai a pasar por o Consello Consultivo de Contratación Administrativa da Xunta de Galicia, que quen ten a última palabra con ese informe preceptivo e ademais valorativo, nos dirán si está ben ou está mal. E simplemente un pouco de coherencia, señora Rodríguez. Eu non entendo como se autogobernan ustedes como partido, porque onde gobernan externalizan, ou como vostede dice, privatizan en todos os concellos. Sin embargo, aquí hai un posicionamiento pois moi ao contrario. Debe ser a voz discordante vostede da súa formación. O mesmo podía decirlle cando tocamos a tasa da basura en Boeu, Cangas, en Moaña, Tomiño, en todos os concellos do país se sube e despois aquí, pois, por exemplo, se está en contra. Pero, bueno, eso falaremos en outra ocasión. Nos vamos a aprobar isto e vamos a mandalo a Xunta de Galicia para que fagan a evaluación preceptiva, que é como ten que ser, e veremos se hai que correxir ou non. Eu, de principio, vou facer caso aos técnicos do Concello, que son os que desestiman, os que informan e os que ao final dirixen o íter deste procedimento. Gracias. Votamos entonces. Votos a favor, abstencións, votos en contra. Queda aprobado este punto. Pasamos ao punto número 4. E o expediente 1260 do 25, aprobación definitiva da estrutura de custos do contrato de suministro e servicio das instalacións de alumeado público do Concello de Gondomar. Exactamente ou moi parecido da liña do punto anterior, o que traemos aquí é a proposta de desestimar tamén as alegacións de Antonio Araúxo e de María Manuela Rodríguez Pumar por os feitos que constan da propia proposta e así tamén consta do propio expediente elaborado por os técnicos da Casa, e en este sentido a proposta é desestimar íntegramente as alegacións presentadas por Araúxo e por Rodríguez Pumar en representación dos seus grupos políticos. Segundo, aprobar definitivamente esta estrutura de costes do contrato de suministro e servicio de instalacións e alumeado público do Concello de Gondomar. Acordar tamén a remisión á Xunta de Galicia, a Xunta Consultiva de Contratación Administrativa, pois para que emita o seu preceptivo e valorativo informe sobre a estrutura de costes, se está ben ou non, de acordo ao que decía antes tamén o artigo 9.7 do Real Decreto 55/17, e tamén notificar pois os interesados que presentaron alegacións de que estas son desestimadas e informarlle dos recursos que lle quedan expeditos para poder facer as súas alegacións ulteriores que consideren. Este é o punto que traemos. Intervencións en este sentido. Señora Araúxo, vamos a cambiar. Señora Rodríguez. Xa, pero como decidiu a presidencia, ben, pida a palabra.
Ten a palabra. Ben, eu tampouco vou sair do discurso que se deu no anterior pleno cando se tratou isto, non? Claro, ao final a miña pregunta é moi simple, é dicir, se nós como consumidores normales podemos negociar ou actuar coas diferentes empresas suministradoras de corriente e conseguir mellores condicións, nos entendemos que un grande consumidor como un concello terá máis capacidade de negociar os aforros, non? Porque eu creo que no fondo do que se trata é conseguir un aforro para as arcas municipais e obviamente sin deteriorar o servicio ou mellorando, non? Cousa que eso non se vai dar porque esta privatización da xestión, porque eu entendo que aquí que se está privatizando é alguén que nos leve as contas desto, e a cambio nos porá unhas luces e non sei que mantenimento, pero claro, esa empresa terá que ter un beneficio, que será o aforro. No mellor dos casos, quedaremos o comido polo servido e, eso sí, o Concello soltou un lastre de xestión. Claro, a seguinte pregunta que eu me fago con todo isto das privatizacións: privatizamos o lixo, privatizamos a auga, os sumidoiros, o servicio de axuda no fogar, agora isto. Eu creo que a este paso, señor alcalde, disolvamos o Concello, a vostede nomeámoslo xerente e non vimos aquí a perder o tempo, porque que competencias nos quedan? É que isto é un pouco lamentable, o mundo vai por aí, lamentablemente. Eu non entendo moi ben como un partido que se di de esquerdas entra neste xogo, non o entendo, sinceramente. Por lo tanto, o noso voto vai ser en contra, obviamente, pero xa digo, estaría ben que alguén explicara se nós os consumidores podemos conseguir melloras coas empresas que nos suministran a corriente, por que non o pode conseguir o Concello por esa vía, incluso sin necesidade de concursos? Non o sei. Nada máis, gracias. Gracias. Eu para o seu... Por suposto, está en castelán, alegacións técnicas que non proceden, políticas, perdón. Vale. A mí me dá un pouco así de pena, non? Que unha persoa que a súa trayectoria política e coa súa bagaxe política ainda a estas alturas non se dé conta o que estamos traendo aquí. Pode ser. Ilústreme usted. No, é que eu non teño que ilustralo. Se presume que usted... No, pero se presume... Atende, déxeme falar a mí. Ahora, se presume que vostede ten unha capacidade, se lle presume, para dirixir este Concello porque presenta unha candidatura para gobernalo. Bueno, espere, pero déixeme falar. Eu sei que o coste, déixeme falar. Non sea maleducado, déixeme falar. Xa sei que o que lle estou dicindo xa as mira vir e xa quere escapar do debate. Mira, déixeme falar, que me toca a min agora. Vostede, que se supón que é unha persona que gobernou este Concello 2 anos e que estuvo de concelleiro tamén outros tantos, debería saber do que estamos a falar. Eu non lle vou a ilustrar cando vostede non... Vostede ten que facer o seu traballo. Colle o expediente, lee todos os expedientes e entonces primeiro podrá saber se estamos falando dunha privatización, dunha externalización, do consumo eléctrico, da xestión, do precio da luz. É que non sabe do que está a falar. É que eu sinto moito dicirlo. Bueno, por lo menos me alegro moito que lle podo decir, porque a última vez que dixe non sabe de que está a falar a un corporativo deste plenario saliume mal. A vostede, espere que non tome por ese lado. Non sabe, me está demostrando que non sabe do que estamos a falar aquí. Entonces, eu digo, hombre, se vostede, se ainda fora un concelleiro que non aspirara a ser alcalde, casi podía entender, pero aspira a gobernar isto, mirio, porque calquera que este un pouco tante de todo isto se dá conta que vostede non mirou o expediente, non sabe do que está a falar. É que, eu que quere que lle diga? Entón non vou a ilustralo de nada porque non me daría tempo. Si quere, eu que se lle digo, si quere que o ilustre, eu non teño ningún inconveniente. Falamos a sair do pleno, pomos unha hora ou dúas, ven á alcaldía e ali falámoslo tranquilamente e lle explico como está isto, pero aquí non daría tempo. Pero, Mirio. Señora Rodríguez.
Ten a palabra. Voulle ler un cachiño do programa Marco para as eleccións municipais pasadas do BNG, que dice: a defensa da capacidade da administración pública para prestar servicios e mellorar a vida dos galegos e galegas. O BNG defende a xestión pública da administración e dos servicios como a fórmula que mellor garante o seu funcionamento con criterios de calidade e interese público. En consecuencia, traballarase na recuperación da xestión directa dos servicios públicos municipais privatizados, explorando a fórmula da mancomunidade para facilitar esta vía naquelas entidades que presenten dificultades para a xestión directa en solitario. Estou seguindo estrictamente o programa que utilicei como marco para presentarme ás eleccións municipais que me dan representación nesta casa. Vostede, o que fagan os demais, a vostede lle teria que dar igual, e a min incluso tamén. É dicir, nós o que estamos falando é do Concello de Gondomar, e o Concello de Gondomar está sesionado para a privatización, para o beneficio de empresas a custa do servicio e tamén dos traballadores e traballadoras das empresas que prestan esos servicios, que normalmente é de onde sacan a súa maior lucro. Bueno, esta contestación ás alegacións foi un pasiño máis alá, porque fala da alegación presentada por min, e dice: la alegación, formulada en lengua gallega, como si isto fora casi unha cuestión a poñer de relevo. Supoño que o señor Araújo, que está aquí ao lado, tamén a faría en galego. A él non lle poñen eso, a mí sí, claro, porque eu pido que os documentos se fagan en galego respetando as normativas municipais, esas que logo exiximos que os demais cumplan. Mire, esta tarde vamos a ir a unha manifestación a Vigo, polo menos eu vou ir, en defensa de sanidade pública, o sea, 7 da tarde, por certo, desde a Praza dos Cabalos de Vigo, para defender precisamente, defendernos de un goberno galego que privatiza a sanidade pública, e por esa razón temos un peor servicio. E ollo que estamos escoitando estes días do que está pasando en outros servicios de saúde, tamén con esta filosofía, neste caso serán do Partido Popular, pero ahora, quero dicir, aquí son do Partido Popular e aquí estamos falando dun goberno supostamente socialista. Bueno, verdad, quedalle un pouco grande seguramente ese término a vostedes, pero en todo caso estamos falando da mesma privatización. Que pasa? Sirve para a sanidade pública porque é o PP quien privatiza e non sirve para vostede porque é vostede do Partido Socialista. Pois lo siento, pero privatizar é exactamente o mesmo, nun término e noutro. E en todo caso, vostede conteste aqueles argumentos que lle damos nas nosas intervencións que teñen que ver co punto, que é o que vostede nos dice. Falen do término. E, bueno, logo nos gustaría saber que vai pasar con este contrato, que, por certo, non atopei o contido, atopei que está na plataforma estatal, pero non atopei o contido, non puden acceder, e por que esta empresa presenta renuncia ao contrato que ten para seguir co expediente, é dicir, a redacción dos pregos, e entón agora que vai pasar? Hai que contratar outra empresa pagando outros 15.000 máis IBE ou que corresponda de un contrato menor, porque dicen que renuncian porque non poden asumir tanto traballo. Me gustaría saber que vai pasar con isto, e en todo caso o voto está claro cal vai ser, non? Veña, grazas. Grazas. Bueno, está ben que aproveite a súa intervención para falar da sanidade pública e para desviarse, pero por favor, non me interrumpa. Eu falolle do morrazo do que sexa do meu turno de palabra. Non me interrumpa. Aproveito, me parece ben que usted dos seus tempos, dos 3 minutos, infaga do que queira. Si quere falar da sanidade pública, fale. Si quere falar de privatización ou externalización dos servicios municipales, falamos tamén. A min, desde logo, o seu cachiño de programa que pluxo me dá exactamente igual, nin penso leelo. Só faltaría que tuvera que porme agora a ler o programa que vostede trae. Debería mellor empezar a sopesar en cambiálo, porque o resultado como que non lle axuda moito. A mellor eso se debe a que o programa non acaba de culminar un pouco os intereses da veciñanza, non? Porque, desde logo, un 8, se comparamos os programas, algo pasa. Decía vostede que lle tiña que dar igual o que eu pensara de vostedes. Non, a mí non me dá igual, porque ao final formamos unha corporación e todos nos ten que importar o que facemos na nosa representación política. Faltaría máis. E desde logo, pois bueno, volvo a decir yo mismo que tamén lle dixen ao señor Araújo, deberían mirar o expediente, deberían leelo, eu entendo que moitas veces é un expediente tocho, pero deberían analizalo, non vir aquí sin os deberes. Claro, que me gustaría saber que vai pasar con este contrato, me gustaría sempre suspicacias e sembrando a dúbida. Mire, o que vai pasar está recollido das normas, das leis. Non vamos nunca por a senda que non sea a legalmente establecida.
E de feito, xa mira vostede cantas veces foi condenado este Concello por algo. Cantas veces, de todos os que levamos ao xulgado, pois creo que non salimos tan mal parados. De todas formas, bueno, vostedes sigan con ese discurso. Nos, desde logo, creemos, e ademais así o pensaban antes, porque había mocións aquí que traían outros partidos, entre eles Araúxo e tal, para o tema da luz. E agora que pomos isto en marcha e que se vai a cambiar os 6.000 puntos de alumbrado público do Concello de Gondomar, que vai a ser sustituído todas as iluminarias por puntos de luz LED con aforro de consumo bastante máis baixo, e todos os cadros eléctricos e toda a digitalización e modernización do servicio, obviamente o vai a facer unha empresa, evidentemente, e a empresa vai facer unha inversión millonaria do territorio que despois tendrá que rentabilizar unha vez que o aforro enerxético sexa tal. Se vostedes teñen 4 ou 5 millóns de euros para facelo, pois díganmo, entonces cambiamos todo o alumeado, cambiamos os báculos, cambiamos as farolas, cambiamos todo, pomos todo LED, facémolo nós, dispomos de 3, 4 millóns de euros ou do que resulte, e a ver de onde o sacan, non? E entonces sí que depois tendremos un aforro, claro que sí. Pero bueno, repito, non saben, repito yo outra vez, exactamente do que estamos falando. Nós vamos a seguir avanzando con isto, porque é o que temos que facer e o que viñemos, aprobar a estructura, mandala á Xunta de Galicia para que avale a mesma, e despois seguiremos traballando en este sentido. Si queren esgotar o segundo turno de réplica, pida a palabra, señor Araúxo. Ten a palabra. Gracias, alcalde. Bueno, eu non vou a ver, eu todo o que teño que debatir sobre o que teña que debatir sobre os asuntos do pleno, debatos e discutos aquí no pleno. Non vou a ningún despacho ni nada, non teño por qué. En todo caso, aquí podereime equivocar, poderei acertar como todo o mundo. Respecto do expediente, e por suposto non vou a entrar en sarcasmos ou nesos eufemismos de si privatización, si externalización, bueno, o papel aguanta todo e o dicionario da RAE neste caso tamén, non pasa nada. Fíxense se lín o expediente, que tamén lín a recomendación e o modelo que a propia FEM fai para ese tipo de casos. E recomendo que o lea. A propia federación, sí, léao, porque fai, incluso ten un modelo para este tipo de asuntos. É que o modelo é totalmente distinto ao que estamos falando. No, claro, é un modelo que non vai a demostrar que non sabe do que. No, que non vai por a vía da privatización, porque evidentemente, vostede acaba de dicilo, esta empresa non vai traballar gratis, ou vai poñer 4 millóns de euros así alegremente e non nos vai recaudar con beneficio. A electricidade sempre vai a estar privatizada, señor Araúxo. A ver, eu sei... Sempre, non hai modelo que non sea... É un monopolio, sabe o que significa en términos económicos? Lamentablemente, pero tamén hai... No, pero tamén hai experiencias que están saindo noutros concellos por o mundo adiante de cooperativas enerxéticas, etcétera, que van indo, incluso públicas, que van rebaixando as facturas, etcétera. Pero bueno, eso requiere moitísima xestión que vostede non está disposto a facer. Eu o que lle digo é que sí que hai outra maneira de facer este asunto. Xa sabemos que a corriente non se pode sacar Antes sí, o sea, hai 30 ou 40 anos podíase facer porque a oscilación da corriente, dos precios, estaba moi controlado. Agora non. Agora a corriente sabemos que baixa e sube por horas no mesmo día, non? Entón é moi difícil sacar un prego. Agora, vostedes o que fan é, mire, xestióneme vostede isto. Estas empresas deste tipo de xestións, estas sí que saben. Elas sí que van saber xestionar e sacar o beneficio desas baixas e subas, que van a estar pendientes deso, claro. Entón, ao final, bueno, non sei, é que despois botamos as mans á cabeza cando nos aparecen as corruptelas e este tipo de cousas, pero claro, as privatizacións e todo isto é o que conduce. Vaya rematando. Rematei, nada, vou votar en contra. Vale. Sigan privatizando todo o que queiran. Veña. Exactamente. O seguinte, cal vai ser a policía local? Pois veña, adiante tamén. A policía local, xa, se fora por ustedes, xa o verán privatizado de tempo. Pero bueno. Porque a lei non o permite. Bueno, non o verán privatizado, o verán quitado. Pero, sí.
De todas xeitos, sigolle dicindo, o meu consello é que se lea o expediente, porque usted vai por unha vía e nós vamos por outra. Totalmente. É que non estamos falando do mismo. Vostede vai pola vía da privatización e nos imos pola vía de que? Servicios ou xestión do Concello. Sí, facendo unha central eléctrica en Pego Negro. Por exemplo, un planazo. Sí, os terrenos son seus. Son seus. E a autorización de aguas tamén. E da comunidade autónoma tamén. E xestión de que? De que? De que? Por favor. Dios mío. Unha persona. Bueno, calquera outro pode. Siga privatizando. Sí. Privatizamos o mismo que estaba privatizado cando vostede era alcalde, exactamente igual. Os mesmos servicios, mire, hai os mesmos servicios que están hoxe, como vostede di, privatizados, eran os mesmos cando este gobernou. Os mesmos. Tuvo 2 anos, no, é que en 2 anos, en 2 anos, no, poder si pode facer. No, perdone, poder si pode facer, distinto é que lle haya salido, pero a acción de mire, a acción, bueno, a acción de goberno, claro, cando sigue interrumpindo e siguen e tal, nada, no, isto sigue, venga, vale, está ben, rematou, non? Pois entonces sometemos a votación este punto, non? Quedalle a usted aínda. Ela xa usou. Bueno, pois pregunto, se non hai ninguna máis, pero levanta a man, móvase, eu que sei, eu que pregunto, nadie dice nada. Pida a palabra, anda, isto, Dios mío. Ten a palabra. Vamos a ver, primeiro por asilo, señor alcalde, vostede que dice que non lemos expedientes e que non sabemos do que falamos. Lembrarlle que as eléctricas no Estado español non son un monopolio, sino un oligopolio. É dicir, o poder está concentrado en moi poucas mans, pero hai máis de unha, monopolizado non está. Ainda así, a liña por exemplo, cando falamos antes de exemplos para comparar o que vostede fai co que fan outros gobernos que vostede critica, outros van na liña tamén. Por exemplo, na Galiza está ese camiño de querer oligopolizar, non sei como se dice exactamente, ou monopolizar o transporte, por exemplo, e dámoslle todo á mesma empresa, cada vez máis grande, cada vez máis buitre en canto á súa prestación de servicios e en canto á súa xestión do que é o persoal máis o propio servicio, non? Entón, bueno, deixa bastante que desexar o seu argumentario e en todo caso sabe vostede que, bueno, que vostede aposta por eso, xa o dixo algunha vez claramente e non pasa nada porque o digan, recoñeza, non está moi na liña do que sería un goberno socialista, pero, bueno, en todo caso é a súa liña ou a liña do Partido Socialista Obrero Español que cada vez é menos socialista e menos obreiro, eso tamén o sabemos, non? E no mar é unha clara mostra. E logo teña cuidado co que di de avalar o que dicen ou non dicen os xuicios ou os xuices ou os resultados de algún tipo de causa contra, porque si decimos que está ben porque a vostede de momento non o inculparon de nada grave e damos validez aos resultados dos xuicios e aos valoracións dos xuices, debería valerlle para todo. E últimamente están vostedes, Partido Socialista, na liña de cuestionar, eu non digo que eu non estea, pero estou falando de vostedes, de cuestionar algúns dos resultados de algúns xuicios que teñen que ver coas súas filas. Entón, simplemente teña cuidado coas palabras, as palabras están ben encargadas de moitos problemas ás veces, nada máis, grazas, e o voto vai ser contrario. Gracias por os seus consellos, como se eu levara aquí 2 días. Cuidado cas palabras, cargas o demos, e cuidado cas palabras que as cargas o demos, sí. Eu sei exactamente, vostede non me veña a dar a min, eu agradezco yo que me dé consellos, pero a estas alturas queda así como un pouco, eu xa aquí levo un pouquiño de tempo, mellor tantos como a usted, máis ou menos.
e gobernando. Por lo tanto, e mire, a diferencia mellor entre usted e eu é que usted traballa para o partido partido que representa. Usted traballa para o partido que representa. Eu non traballo para o PSOE. Eu pertenezco a unha formación política que se chama Partido Socialista Obrero Español. Pero sobre min non manda nadie, nin opina nadie dentro do partido, porque eu non dependo do partido, nin traballo para o partido. Eu traballo para Gondomar. Esa é a diferencia entre usted e eu. Usted traballa para o partido. E, polo tanto, fai o que lle di o partido. Eu non. Eu enfrento-me ao partido. E, se quere, falamos moitas veces deso. O meu partido chámase Concello de Gondomar. Gracias. Que bonito acaba de quedar. Verdad que esa doeulle, Esa doeulle. Apunte un tanto. É o malo traballar por partido. Que hai que facer o que di o partido. Vamos a votar. Entonces, votos a favor. Abstencións. En contra. Queda aprobado este punto. Pasamos ao punto número 5. Expediente 2890/18, ampliación do prazo de execución das obras de urbanización da fase 1 do polígono industrial de A Pasaxe. Ben, resumindo así a proposta, que é bastante ampla, o que traemos aquí é a UTE, que está agora mesmo operando do polígono industrial de Pasaxe da fase 1, que é Prace SAC, que está legalmente constituída como tal e xa hai un contrato de cesión de Copasa a esta última. Tiñan un prazo de execución material das obras de 15 meses. Como saben, esas obras van con certa demora, entre outras cousas, porque hubo que esperar por informes sectoriais da Xunta de Galicia, como pode ser o de Estradas, que tardou 8 meses, etc. Eu con isto non estou criticando a outras administracións, estou simplemente dicindo que a administración, do sentido máis amplio da palabra, está burocratizada e moitas veces as sectoriales, os permisos e demais van chegando cando chegan, e moitas veces obriga a que as empresas teñan que adaptar o seu cronograma de traballo a esa axenda administrativa. Isto implica que ese prazo de 15 meses que tiña a UTE para finalizar as obras, pois en esos 15 meses non lle vai a dar tempo a acabalas. Como pasa moitas veces en cantidad de obras públicas, por non decir en casi todas. A lei permite, ademais, cando haya causas xustificadas que non sean imputables á propia empresa por a súa demora, neglixencia, lex artis ou o que sea, de que a administración lle conceda unha prórroga para que poidan acabar as obras en prazo. E o que propón a empresa agora, o que nos pide, é que as obras que tiñan que acabar pois prácticamente en pouco tempo, non lle dá tempo, e pide unha prórroga de un ano máis, de maneira que deste xeito podrían acabar antes, pero se lle daría unha prórroga hasta o 31 de decembro do 26, todo o que é o 26 por diante, para que poidan traballar e desarrollar. E, bueno, isto, de principio, en cualquier tipo de obra que a cuantía sea inferior a ese 10% dos orzamentos, a potestade para resolver o ten o alcalde, en este caso, añadido a esa cuantía, pois a competencia recai sobre o pleno da corporación, e este é o motivo de que veña aquí. Entón, a proposta que traemos é, visto todo o anterior, propónse ao pleno do Concello de Gondomar a adopción do seguinte acordo. Un punto único: autorizar a ampliación do prazo de execución da obra da urbanización da fase 1 do polígono industrial de A Pasaxe, polígono 1 Gondomar, contratada por a UTE A Pasaxe Prace SAP, con o número de CIP ata o 31 de decembro do 26. E isto é o que se propón ao pleno da corporación. Gracias. Alguna intervención en este sentido? Alguna máis? Pida a palabra a señora Araúxo. Ten a palabra. Gracias, alcalde. Ben, eu non vou poñer en dúbida os informes do secretario. Eu, ata onde eu entendo, e despois de ler as bases do concurso e a propia lei de contratos, bueno,
podía entrar algunha dúbida se esta prórroga se podría dar, pero, bueno, o informe da Secretaría parece que o ten claro. Ben, en todo caso, a miña intervención sería para preguntar que no suposto de que este prazo non chegara, poderíase pedir outro prazo máis? Porque teño esa dúbida. Nada máis, gracias. Gracias. Máis intervencións, perdón. Señor Fernández, mismo, vostede ten a palabra. Gracias, señor alcalde, bo día a todos. Bueno, primeiro, o primeiro que quería facer sería facerlle un agradecemento porque puxera a foto do rei xa en pé no sitio que corresponde. Grazas por iso. Dice, despois, a lei dice que o cadro deste que ten que estar nun lugar preferentemente visible. A última vez estuvo aí. Sí, por iso agradece. Aí se mira perfectamente, Agradece que puxera de pé. Aí se mira ben. Bueno, dito isto, hai unha dúbida que temos nós, de dicir, a empresa solicitou en novembro unha prórroga de máis de un ano, non? Porque hasta decembro do ano 2026. Isto quer dicir que casi tanto como o período inicial que había para facer as obras, non? Como se casi non se fixera nada das obras, non? Temos a mesma dúbida que tiña o señor Araújo, tamén a temos nós, e despois se podría ofrecer un plazo. E outra dúbida tamén que temos é que se isto tamén afecta as cotas de urbanización que teñen que pagar os empresarios, e tamén se vai prorrogar o prazo para pagar esas cotas ata que finalice a obra, que en decembro de 2026, ou se os empresarios teñen que seguir pagando as mesmas cotas ata, me parece que eran 18 meses, hasta marzo, abril do ano 26. Entonces, quixera saber tamén se os empresarios se lle dá tamén esa prórroga para facer o abonamento das cotas. Nos, en principio, non temos ninguna obxección a esta ampliación do prazo de execución. É dicir, o que nos queremos é que a obra se faga, se podrá ser o máis exenio posible, pero se podrá ser acabar antes mellor, pero o que queremos é que a obra se faga. Entonces, o noso voto vai ser a prol desta ampliación de prazo, pero sí que nos gustaría que nos aclarara esas dúas cousas, tres, mellor dito. Moitas gracias. Gracias. Pide a palabra, señora Rodríguez. Ten a palabra. Ben, eu, por parte do BNG, vamos a decir un pouco que xa falamos nun pleno anterior, no que había un punto relativo a pasarse, e é que, bueno, ten tantos episodios esta serie que bueno, fai non ter claro moi ben ás veces en que capítulo estamos, cales son os protagonistas e cal é a trama exactamente, non da serie, pero entendemos que esta prórroga solicitada é necesaria para incluso además ten moito que ver co punto seguinte, claro, que veñen por separado, mas o mellor terían que debaterse conxuntamente, porque mesmo outro día, a ver, deixeme que isto é na miña opinión, eu opino, quero dicir, outro día se facía, non a facía eu, pero na comisión informativa se facía unha pregunta que tiña certa relación entre un punto e outro, non? Entón, supoño que logo se plantexará. E en todo caso, entendemos que, bueno, que isto é necesario para que o desenvolvemento do proxecto vai adiante, que a organización da pasarse se culmine e iso pois poida beneficiar ás empresas e tamén a moitos e moitas veciños e veciñas de Gondomar que poidan acadar logo postos de traballo que xa os teñan agora nese espazo, non? En todo caso, non vamos a ter ninguna obxección en que isto se faga. Bueno, pois coincido con preguntas que se fixeron antes e agardamos que isto pois lle dea o tempo suficiente para que se culmine esta primeira fase e non haxa máis atrancos neste expediente, nada máis, gracias. A ver, non debería mellor contestarlle porque por unha razón, porque agora estamos dun período de debate, non nun momento de pregunta e respuesta. Pero bueno, mismo así, yo vou a contestar. Isto había que facelo ao final, non? Agora había que facer un alegato para justificar o voto. Non estamos de acordo por isto, non estamos de acordo por lo outro, non tal. Entonces, vamos a votar e posicionarse según os argumentos que temos e o conocimiento do caso.
pero bueno, fan preguntas como necesitaba saber, non entendo, tal, e eu agora teño que facerllas cando eso é un traballo que teñen que facer ustedes, porque, mire, si verdadeiramente o plazo remata dentro dun ano e hai posibilidade de outra prórroga, eso non o vai a decidir o alcalde, eso o vai a decidir o dereito positivo, a normativa vixente en materia de contratación, porque está da propia lei de contratos do sector público. Si poñen en Google, se puede prorrogar por segunda vez un contrato de obra tal y cual, Google xa lle vai a contestar. O sea, pero bueno, vou facer de Google, vale, porque é así, parece que estamos aquí, mire, es que me di... No, señor, vaya usted a la ley de contratos del sector público, que se presumen que ustedes van a gobernar este concello, porque si ahora non saben contestar a pregunta que me fan, imagínense si están gobernando. Me farían exactamente igual a mí, chamarían a Paco, estamos gobernando o concello, pero mira, si da pasase pasa isto, como facemos? Bueno, eu ainda que non este aquí, si me chaman voulle dar a miña opinión. Quero decir que estas cousas teñen que facelas ustedes, non facelas eu, porque eso está da lei, non é un tema que entra dentro do arbitrio da potestad jurídica, porque o alcalde de Gondomar non vai a dar unha prórroga se a lei non o recolle. Entonces, podía contestarlo, pero non lle vou a contestar, voulle por deberes, busquen en Google. Traballen un pouco, que estando a oposición e aquí estamos todos ganando pasta, 325 euros por estar aquí, ustedes. Así que entren en Google. Eso por un lado. Despois voulle decir outra cousa. Moitas veces, e eu non quería entrar en eso, as empresas claro que sufren demoras da execución material das obras, porque cando empezas a levantar e cando empezas a abrir zanjas, e cando traballas en zonas donde son sensibles, donde está Aguas de Galicia, donde hai petroglifos, donde hai estradas, donde hai moitas infraestructuras, pois se encontra moitas veces inconvenientes, hai que parar, hai que pedir autorización a aguas, hai que pedir tal, hai que facer unha cousa, hai que facer outra, e dependemos deles. Entonces, mire, por porlle un exemplo, nós para cruzar da carretera donde está a entrada do campo de fútbol e subir para a carretera xeral, porque vai por o medio do polígono, que é municipal tamén, ese pequeniño tramo de 10 metros, estuvemos esperando 8 meses para que a Xunta de Galicia nos autorizara a abrir unha zanxa. 8 meses. Que xa me dirá usted, despois de haber un proxecto sectorial aprobado con todos os informes, despois de haber un proxecto de urbanización aprobado con todos os informes sectoriais, despois de haber unha evaluación de impacto ambiental aprobada, pois a Xunta de Galicia nos para as obras porque nos fai pedir un permiso a maiores para cruzar aí, simplemente por ese arcén. Estuvemos esperando 8 meses. 8 meses de demora, e eu non dixen nada, porque hasta teño as miñas dudas que esa demora este debidamente xustificada, pero vamos a deixalo aí, porque non se pode estar esperando 8 meses con unha obra parada dun polígono industrial donde traballan 3.500 puestos de traballo, donde hai 3.500 puestos de traballo e 100 empresas para cruzar 10 metros, abrir unha zanja, meter un tubo e hormigonar. 8 meses, e chegou hai 15 días. E podía falarlle de máis cousas, pero non quero aquí traer ese debate do lodazal de el Tomás e malo malísimo e nada. Nos, o que sí está claro é que en isto da pasaxe empezamos con as ideas moi claras do ano 15, a aprobación dun proxecto sectorial, un proxecto de urbanización, un informe de evaluación ambiental, informes sectoriales, licitación das obras, problemas cas obras que se licitaron, paralización das mismas, UTE, cesión de contrato, falar cos empresarios, buscar os cartos necesarios, convencelos de que teñen que pagar, falar con Fenosa. O sea, estamos facendo o traballo que estamos facendo, que é laborioso. A señora Araúxo decía de tramas, de episodios, de non sei que. A vida son episodios. E a política, igual. É unha loita constante. O importante é a acción de goberno que siga avanzando e siga traballando. En términos de legalidade, porque aquí do tema da pasaxe nadie pode decir que haya informes en contra do que estamos facendo. Nadie. Vai asesorado todo por o secretario do Concello, por o arquitecto técnico, por a interventora municipal, por o director de obra, baixa supervisión da Xunta de Galicia, de Aguas de Galicia, de Patrimonio, de Estradas.
En ese sentido, busquen ustedes o expediente, que sí que está cheo de episodios, deben ser alá por non sei cantos miles de folios, e verán, ainda quedan outros tantos para reescribir. Pero, bueno, os episodios hai que ir saltándos, e iso se trata de facer política e traballar, e nós témolo moi claro. Dicían vostedes no seu momento, dudamos da contratación, non hai lugar a duda. Dudamos desa cesión, se fixo. Dudamos que paguen, se están pagando, as empresas están pagando as cuotas. Dudamos de non sei que. A fase 1 está en execución e se está executando. Con algo de demora? Sí, evidentemente. 15 meses dunha obra pública non é nada. E agora o que vamos a facer é darlle un plazo. Esperemos que acaben do ano 26, que estou seguro que van a acabar do ano 26. E non pasa nada, porque ademais xa estabas traballando da fase 2. Polo tanto, é o que temos que seguir facendo todos. E eu a isto sí que lles digo que teñan altura de miras e que arrimen o ombro, porque nos xogamos moito co tema da pasaxe. Nos xogamos moito porque é o motor económico do sur de Pontevedra e que non podemos seguir tendo un polígono como temos. E é un polígono que non o vou a disfrutar eu como alcalde, o vai a disfrutar quen viña detrás, é os nosos fillos e os nosos netos, porque eso vai a ser un revulsivo económico e laboral, desde logo para os que veñan detrás. O das cuotas, acabo por decir, mire, nós temos reunións, porque isto tamén hai que decilo, nós todos os martes de todos os meses, temos unha reunión de traballo ás 12 da mañán, donde están invitados sempre a vir, aparte de que están as dúas empresas, a UTE, donde está o director de obra, donde está a técnica de prevención de riesgos laborales, donde está o arquitecto municipal, donde está a técnica tamén urbanística, a arquitecta técnica, tamén está aí, donde está o concelleiro José Manuel Chamorro, donde está a presidenta da Asociación de Propietarios, que está convidada a estar cando queira, e donde está, ademais, o presidente da Asociación de Empresarios, que non é o mismo Asociación de Empresarios que a Asociación de Propietarios. Vayan collendo estes datos que depois mezclamos todo. A Asociación de Propietarios da fase 1 é unha cousa e a Asociación do Polígono e outra. Están en esa mesa todos os martes. E o presidente da Comunidade de Montes, que é o vicepresidente da Asociación de Propietarios, pero que a petición miña e en reunión con el o convidei a estar en todas as mesas e en todas as reunións, aparte de vice, como presidente da Comunidade de Montes. En todas. Está invitado a vir todos os martes. E o primeiro martes de cada mes a reunión se fai exactamente igual, pero sempre vai o alcalde. As outras igual sí, igual non, pero a esa sempre estou eu. E ademais está o secretario do Concello tamén, está a interventora, está a tesorera, e están todos os técnicos cantos hai do Concello, e hai unha mesa de traballo mensual para analizar todos os pasos da pasaxe. E todo isto sale ali. E hai a representación dos socios, dos propietarios e da Comunidade de Montes. Cantas veces viu o presidente da Comunidade de Montes? 0. Digo para que despois aí quede, que despois se diga que non hai comunicación ou que non se informa. Están invitados todos. Polo tanto, o dedillo. E é unha reunión técnica, pero ao mesmo tempo tamén política. E hai dúas intervencións. A técnica, calquera deles pode facer preguntas aos técnicos, secretario, interventora, tesorero, non sei que, e a parte política tamén contesta. Co tema dos... Decían vostedes o tema dos plazos. Xa yo explicamos a semana pasada, ademais, en esta última reunión. O plan de... Tamén yo digo para que... A mellor me estou enrollando moito, pero que eu sei que isto se grava e depois o miran. E está ben porque despois dice, a ver o que dixo o alcalde sobre o tema da pasaxe. Entonces,
a xente tamén o pode mirar, os empresarios e demais. E ademais tamén queda claro que os digo aquí. máis que nada para que eu non teño problema ningún de falar, así que permítanme que fale un pouco para ustedes e tamén para quen queira escoitar. O plan de pagos, como saben, foi aprobado. O plan de pagos era en unhas cuotas de 15 meses. Os 15 meses, anoten, era o tempo de ejecución material das obras. O normal é que, por a lei de contratos do sector público, anoten tamén eso, cada mes o director de obra ten que emitir unha certificación e factura correspondiente. E la intervención la evalúa e la paga, según la obra ejecutada. Entonces, o normal é que se a obra ten 15 meses de ejecución material, que haya 15 plazos. Vale? Evidentemente, se a obra non se fai en 15 meses e hai que facela en 27, como, digamos, as cuotas que se van a pasar son as que están establecidas do plan de pagos, poden facer o que queiran os empresarios. Os empresarios poden coller e incluso pagar toda a cuota de un golpe. Nós o que estamos facendo é estamos pasando todos os meses, non cada mes, porque iso tamén depende de tesorería, e tesorería é unha persoa soa, estuvo ademais agora ausente do Concello, e se levan pasado 5 cuotas, ou 4 ou 5 cuotas. Conforme se pasan, las pagan. Conforme se pagan, las pagan. Se a empresa vai cobrando máis, é dicir, se a empresa vai cobrando máis do que se vai recaudando, quen ten que pôr esos cartos por adiante é o Concello, como é o caso, que vamos adiantando nós. E entón os empresarios van pagando. Ahora van pagando moi poucas cuotas, pero, bueno, mellor para eles, porque desta maneira, o feito de facer unha prórroga da execución material quere decir que as obras que se van ejecutando se van a distanciar máis do tempo. E como vamos a ir pasando esas facturas, pois digamos que van pagando máis holgadamente. Entonces, non teñen ningún problema. É dicir, se vai xirando esas facturas e as van pagando. E despois, ademais, os empresarios, atendendo a lei de facendas, incluso poden solicitar a súa forma de pago aplazada, etc. Iso está recollido da lei. Pero non se preocupen, porque isto está tratado con eles e ca súa representación, ca presidenta, con non sei que, non teñen ningún problema. O problema é o 80 ou 90% dos empresarios están pagando. Despois hai algún que non, pero bueno, eso pasa en todas as empresas, pero a administración ten mecanismos para ese caso. Isto pasa exactamente como o recibo da basura, da agua ou vado permanente. Hai os que pagan e os que non. Pois eso tamén é igual. E aí hai un plan de pagos. E ese plan de pagos é o que teñen que eles abonar. Pero despois vou enlazar e vou deixalo para outro punto, que seguro que ten máis chicha, porque o problema non é que os empresarios vayan a pagar en 10 meses ou en 20. Ese non é o problema. O problema é que os empresarios teñen que pagar as obras de ejecución, de urbanización, e aí sempre se pediu axuda das administracións ulteriores, a parte do Concello, que xa pon unha parte importante, non só a de recursos humanos, co soporte de estrutura funcionarial, senón económico, pero que están solos, nin a Diputación, nin a Xunta, nin o Goberno de España, nin nada. E aí é onde logo vamos a falar das excusas esas de non queda claro o incremento de precios, non se sabe moi bien cuánto es, mándeme la documentación, hago outro requerimiento, viene la conselleira a anunciar que vai a tumbar o plan sectorial, viene la conselleira a Cantorcha aí a intentar justamente eso, la consellería de Emprego e la Consellería de Industria. Moi bien. Tamén recordo, non pasa nada. En el siguiente punto vamos a hacer un modificado que sempre se dijo que íbamos a facelo. E ese modificado falaremos del ahora, non me vou a meter en el. Ben, hai que darlle unha prórroga dun ano porque non acabaron as obras e é normal. Pero que pasou en a Pedra, en Morgadán, hubo que darlle unha prórroga. En el CDL hubo que darlle unha prórroga. En el otro, non sé qué. Y la ley estipula que se puede hacer siempre que las causas de la paralización o lentitud de las obras non sean imputables á propia empresa. Si a empresa estuvo a mirar po aire
e non fixo o que tiña que facer e despois resulta que ven a pedir unha prórroga, a administración pode dicirlle que non. Pero se desde logo a empresa non pudo levar a cabo materialmente as obras por causas que non son imputables a ela, porque non teñen autorización de carreteras ou porque non teñen nada, e se ralentizan, evidentemente a empresa que vai facer? Pois tendrá que decir, mire, eu como si paro porque non teño por onde seguir traballando, que é un pouco que nos pasaba a nós, o ámbito da actuación, por onde tiramos agora? Se queremos irnos para allí e a Xunta non nos dá firmado a autorización, e levamos 8 meses esperando por ela. Vale, non sei se hai máis intervencións, se non, se votamos este punto e pasamos al siguiente, que tamén tiene chicha e ten moito que ver con este. Votamos a favor? Ou, quero decir, votamos nós a favor? Nós a favor? Nós non sei quen somos, pero a favor? Todos, unanimidade. Vale, unanimidade. Me parece ben, porque isto, ao final, é lei. Vale, punto número 6 é o expediente o 2890, que é o mismo do 18, que é unha proposta de alcaldía ao pleno sobre a iniciación dun expediente de modificación do proxecto de contratación de urbanización do polígono industrial da Pasaxe. Isto ven en relación co anterior. Ben, cando nós empezamos a facer estas obras, se adjudicaron as obras, se non lembro mal, e tiñan que empezar o 15 no, en abril del 23. Sí, en abril del 23 creo que era, cando se lle adjudicou a Copasa. Copasa tiña que empezar as obras e xa falamos aquí moito eso, nos pediu unha prórroga de 6 meses porque el material, el verano, non sei que, despois outra de non sei de canto, porque non podían empezar, e despois por unha cousa e por outra que Copasa as obras non as empezaba nin de broma, e nos tirou así un ano e pico, hasta que logramos que ao final lograron que se puxeran de acordo e que lle fixera un contrato de cesión a unha segunda e ellos desaparecieron, vale? Ese proxecto de urbanización, evidentemente debido ao incremento dos precios e a fluctuación dos mesmos, que non vou a falar de todo eso de Ucrania e todo o demais, pois hai un incremento dos mesmos e agora o que piden é facer un modificado do proxecto original, o proxecto primario, que xa se sabía que iba a ser necesario a mellor facer un modificado, e despois incluso hai cousas que sobre a marcha aparecen e hai que ir modificando porque non están do proxecto, pois a mellor calquer circunstancia que aparece do subsuelo, o que sea. Bueno, todo eso está regulado da lei de contratos do sector público, de que se pode facer un modificado do proxecto aprobado. E cal é o seguinte paso? Facer un modificado implica ter que iniciar un expediente de modificación, e ese expediente, se fora un expediente dunha cuantía pequena, un contrato pequeno, faríamos nós da Xunta de Goberno, o propio alcalde. Este, por a cuantía, a competencia ten o pleno. Entonces, que se trae aquí? Bueno, aquí se trae algo tan sencillo como autorizar o inicio do expediente de modificación do proxecto e do contrato de urbanización do polígono industrial de A Pasaxe, polígono 1, consorte o artículo disposto do 242 da Lei de Contrato do Sector Público, que é o que regula a posibilidade de facer unha modificación contractual. Punto. Entonces, a competencia para autorizar e iniciar o expediente do pleno. E eu que traio aquí é eso, autorizar e iniciar ese expediente. Despois iso ten todo un proceso, vale? Que non o vamos a discutir aquí nin a tratar. Isto pode acabar en unha modificación X ou pode acabar en non modificación. A potestad sempre vai a ter o pleno, porque todo o que fagan agora os técnicos vai a ter que volver por aquí. Entón, o que sí está claro é que é necesario facer unha modificación dese proxecto por as circunstancias que van a aparecer reflectidas, razonadas, xustificadas, constatadas por os técnicos municipales e por o director de obra en ese expediente. Entón, aquí o que se trae solo é abrir
dar paso a que se empece a traballar en eso independientemente do resultado que dé. E, desde logo, un modificado fai falta. E, ademais, eu creo que vou facer ese modificado, porque cando se feixa aquela tabla Excel de aproximación que se decía que para acabar as obras iba a facer falta, pois posiblemente a mellor un par de millón de euros máis, según os cálculos que nos pedía a Xunta que lle fixéramos así, a grandes rasgos, de maneira alzada, eles decían, no, es que isto non queda debidamente justificado por los técnicos e tal. Hombre, claro, era unha tabla Excel que nos decías, máis ou menos, oye, mira, dinos máis ou menos de cantos cartos estamos falando. E, bueno, ahora en ese modificado sí que va a quedar todo recogido, vai a quedar todo recollidiño de en que consiste, cuáles son los precios, por qué sube, que hai que hacer a mayores e demás. E despois con eso, pues iremos a las administraciones ulteriores a decirle, mire, aquí hai un incremento de precios que dun principio había unha promesa ou un acuerdo político de que la Xunta iba a dar 1 millón de euros para la pasaxe, para os empresarios. Ese público. Hai recorte de prensa onde o di a conselleira, onde o di Rueda e onde o dixo aos empresarios en pre-campaña. Entonces, por lo menos, partimos da base de que unha vez que lle levemos o modificado, 1 millón de euros xa non lo van a dar desde a consellería, porque é o compromiso que hai. Vamos a pedir a poder ser 2, porque non estamos pedindo para nós, estamos pedindo para os empresarios, porque todo o que se lle quite da conta de resultado, pois é menos que teñen que pagar eles. Pero, bueno, se nós pomos unha parte importante, eu creo que a consellería tamén. E, ademais, como lle había dito eu a conselleira, era si firmamos un convenio de colaboración e a consellería por unha parte, o Concello tamén faría o posible por aportar algo, aportar tamén, pero da xusta medida. O que non pode ser é un convenio de que ao final poñamos nos máis que eles. Pero bueno, todo eso xo miraremos. O que se trae aquí, para que quede claro, creo que é importante que o teñan claro, autorizar de abrir ese expediente de inicio dun modificado. O primeiro paso, como pon o punto 2, é requerir a dirección facultativa das obras para que redacte a modificación do proxecto. E a modificación do proxecto consiste en decirnos por que hai que facer un modificado, para que, cuánto vale e todo o demás. E este dirección facultativa, este modificado do proxecto, ten que informarlo favorablemente, despois é supervisalo o arquitecto técnico municipal para contrastar, e despois lo ten que informar a interventora e o ten que informar o secretario, ou non, secretario? Informamos luego al final. Al final, sí. Tiene que estar ya elaborado. Claro. Al final, no, me refiero al final. E ahora inician o expediente, lo hacen, lo presentan, antes de vir aquí a pleno vai a informar o arquitecto, vai a informar o secretario, vai a informar o secretario, se informan desfavorables ahora non traemos, se todos os informes son favorables obviamente vendrán aquí e abriremos o debate político, se procede, e estudiarémoslo. Ben, isto é o que se trae. Con isto que quería decir, que non debería ter máis debate, é o que hai que traelo e porse a traballar en el. E, mentres tanto, siguen traballando das obras e que vayan ejecutando para adiante e que tiren. Vale, non sei se queren algunha intervención, se isto máis ou menos está cerrado, se non, se sí. Araúxo. Bueno, a ver, pida a palabra. Ten a palabra. Gracias, alcalde. Bueno, eu entendo que evidentemente esta modificación ten por objetivo cubrir, bueno, creo, se non entendín mal o que vostede dixo, cubrir efectivamente ese déficit orzamentario para completar as obras. Sí, máis ou menos é eso. E que, en teoría, e de acordo coa xestión que se está levando desa fase, en teoría tocaríalle asumir esos gastos polo proceso de execución do proxecto de cooperación. Tocaríalle poñer os empresarios que están ali e os propietarios, porque efectivamente hai unha asociación de propietarios, pero tamén hai propietarios que son empresarios. Hai as dúas, non? O sea, están as dúas, digamos, asociacións. Sí, pero da fase 1
digamos que hai algún propietario que da fase 1 hai unha asociación de propietarios que Sí. algúns teñen naves, Claro. outros teñen campo, por así decir. Pois eu sei, por eso hai empresarios propietarios. Sí. Hai outros que non. Ben, entón, claro, eu creo que quien ten que facerse cargo, en realidad quen tiña que facerse cargo de todo eso, eu dixeno sempre, defendino sempre aquí, era a Xunta de Galicia, tal como quedou reflectido naquel convenio coa conselleira Teresa Tauas no ano 2008, onde nese convenio a Xunta asumía a redacción do proxecto que lle deu tempo a facer, máis 12 millóns de euros do ano 2008. Fíxese se estou indo para atrás, non? Ben, non pudo ser polas cousas da política, non? E o único que digo é que se faga o que fagamos ou que o faga quen teña que facer o esforzo todo e máis para que esta parte sea asumida pola administración autonómica, non? Que é quien que debería de mollarse en este tema por unha razón política evidente, e é que aí hai miles de postos de traballo e máis que pode haber. Que razón política se precisa para meterlle o dente a eso, non? Bueno, eso é a nosa idea. Agora veremos como deriva todo isto, veremos tamén que dá éxito desa modificación e todo eso que se vai a facer. En fin, vamos a ser positivos en esa historia. Gracias. Gracias. Justamente, a miña loita sempre é o meu compromiso é que a conta de resultado, que é unha tabla Excel onde teñen que pagar os empresarios a urbanización por cuotas de X, que eran 15, según o gasto da obra, que agora casi seguro se vai a ver incrementada, eu calculo que entre en 2 millóns de euros, calculo, o que apareceu, despois, ademais, hai que apor unha parte da obra que estamos facendo da extensión e reforzamento da rede eléctrica, que se conseguiu 1 millón de euros da Xunta de Galicia para facela, pero a obra son 1,7 millón. Entonces, aí hai un desfase, eles dan 1 millón, pero hai 1,7 millón de gasto, eso tamén se vai a ter que incluir en moitas cousas. A Xunta de Galicia, as peleas que eu teño do bo sentido da palabra, todo o mundo as conoce. Eu creo que non lle pasaría absolutamente nada que puxera 2 millóns de euros para acabar a fase 1, donde hai un polígono industrial con un montón de traballo, donde hai unha actividade, donde ademais aposta por todos os polígonos. Industria, por exemplo, aprobou do presuposto, e non sei se falaba de 1.300 millóns de euros en todo Galicia, e 2 millóns, pois, non lle iba a supor nada. Eu lembro cando, en 2 ocasións, cando estaba Feijóo do goberno galego, e hai notas de prensa e demais, en unha ocasión prometeu 30 millóns de euros para o polígono da Pasaxe. Aí tiren de hemeroteca, senón eu non me gusta traerlas aquí, pero hai. Iso foi un pre-campaña, e despois da seguinte falaba de 28 millóns. Nós non llevamos a pedir nin 28 nin 30, pero si dera 2 millóns, pois por lo menos os empresarios non verían alteradas para nada as súas cuotas do plan de pagos, senón, pois son conscientes que van a ter que pagalo eles, e sempre se deixou claro. Pero bueno, aí queda a loita, e pelexarémolo e falaremos con quen proceda para que a conta de resultado do plan de pagos, si pode ser 0, mellor. E se pagaron e entran cartos por outro lado, pois se devolverían. Pero o problema non vai a ser ese, o problema é que ahora mismo a Pasaxe, quitando os recursos do Concello, non está recibindo ni un duro de ninguna administración pública. E é lamentable porque, pois xa digo, alberga moitos puestos de traballo e é un polígono ademais crucial para o sur de Pontevedra. Votamos ou hai intervencións? Votamos. Intervencións. Sí. Alguna máis? No, de principio non. Bueno, pois ben, pida a palabra. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Decía vostede antes, ao comenzo da súa intervención, da intervención do punto anterior, perdón, que dudábamos das obras, non? Nós non pomos en dúbida as obras, o único que pomos en dúbida é a súa xestión coas obras, non? Porque nós
se non recordo, en marzo ou abril deste ano, fixemos unhas preguntas do pleno onde lle preguntábamos se Copasa comunicou ao Concello a subcontratación das obras da primeira fase de urbanización do polígono industrial da Pasase, e vostede nos dixo que non existía subcontratación, que estaba todo no expediente. Sin embargo, vemos aquí o informe do director de obra de cada certificación de obra, e xa na primeira certificación de obra, que era de 0 euros, porque era en outubro e non había nada ainda feito, o propio director de obra decía que la empresa contratista Copasa subcontrata la totalidad de los trabajos a la Unión Temporal de Empresas UTE, formada por las empresas Prace, Servicios y Obras y SAC Gestión Ambiental. La empresa subcontratista, para poder realizar los trabajos, precisa disponer de recurso preventivo e estar inscrita en el registro de empresas autorizadas. No expediente non hai ninguna comunicación de Copasa en que subcontrataba a obra a Prace, ni a Gestión Ambiental. Non entendemos por que vostede nega esa subcontratación, porque nos mentiu na resposta que nos deu. Iso non nos sabemos. Entón, iso son dúbidas que nos crea a nós. É dicir, por que motivo está vostede ocultando unha subcontratación que todos miramos quen estaba facendo a obra, non? Estaba a vista de todos. Sin embargo, no expediente que consta no Concello non hai ninguna comunicación de Copasa de que a obra estaba subcontratada a Prace. Tamén dicía tamén di o director de obra de que os precios contraditorios que se están executando, as obras que están executando, xa se necesitaba unha modificación do proxecto. Agora mesmo, entre precios contraditorios e partidas novas, partidas en alzada, partidas novas de execución na obra, de 724.000 euros de execución material que se leva no Concello, 540.000 son de obras de partidas novas e de partidas con prezos contraditorios. É dicir, que se hai un 75% da obra que está agora mesmo executada xa son partidas novas que non contaban no proxecto original. É dicir, esa modificación xa fai tempo que era necesaria facela. Entón, esperamos a última hora a facer a modificación de todo o proxecto. Entón, por esos motivos, cousas que nós dubidamos, non? É dicir, non dubidamos de que as empresas están facendo o seu traballo, de que o director de obra está facendo o seu traballo, de que o arquitecto municipal está facendo o seu traballo. Non, dubidamos da súa xestión con respecto a estas obras, porque nos lo pon aí en bandexa para que teñamos esas dúbidas que nunca nos foron aclaradas. Nada máis. Non, home, non lle poño en bandexa nada nin dúbidas. Vamos a ver. O tema, cando falamos do desarrollo dun polígono industrial con un proxecto sectorial destas características, cando os axentes que interactúan aí son arquitectos, son ingenieros, son jurídicos, son empresas, son tal, eu entendo que o nivel de comprensión é alto. Hai que estar posto aí. Eu podo dicirlle que levo moito tempo en eso e sei como se coce todo isto. Cando se fai política dos ratos libres e miras as cousas así por encima, é normal que non nos enteramos das cousas. É normal. Xa como cando teis un examen e estudias o último día, botalle unha visual, pode caerche unha pregunta e facelo ben, pero ao final non vas a aprobar. E ustedes aquí é que suspenden, non chegan ao 5, porque miran as cousas por encima. E todo levan a acción da política e tal. Entón, claro, vamos a ver. Estamos falando dun polígono industrial, estamos falando dun proxecto sectorial, estamos falando dunha contratación pública, estamos falando da administración, estamos falando dunha cousa que hai que saber co que se traballa. E hai que ter un pouco de coñecimentos da materia e dedicarlle un pouco de tempo a isto, antes de vir a un pleno público e falar. Mire, vostede dice que critica a miña xestión e non critica as obras. Vostede criticou as obras, a xestión, e criticaron todo, a legalidade, os carteles, criticaron todo, porque o que querían é que isto fora todo unha debacle. Espere, no, espere. No, espere, pero vamos a ver. Pero vamos
vai a falar vostede ou vou a falar eu. Vamos a ver, o que non pode ser é que cando usted fala e usted calado, e cando me toca a min falar, usted ao final volva a abrir un debate. O do cartel non lle den máis voltas, o cartel está aí, exactamente hai varios carteles, o que pasa que vostedes, mire, vostedes, a ver, pero vostedes, a verdade que son, van cas cortas, e andan co cartel, e andan con non sei que, mire, isto vai de outra cousa. Isto é un tema serio. Aquí hai en xogo moitos postos de traballo, aquí hai en xogo un desarrollo de un polígono industrial para Gondomar que es la leche, que es la confrontación de Porto de Molle, de PTL, de Zona Franca. Pero de que estamos falando? Estamos falando dun cartel que si está ben a foto ou non está ben a foto do Facebook. Pero vamos a ver, mire, usted o primeiro que ten que facer, pero déixeme falar, mira, o primeiro que teñen que facer, fáganme caso, de verdad, fáganme caso, collan a lei de contratos do sector público e para estar en política hai que leela e subrayala e facer unha chuletilla. Non se pode vir a falar a un pleno de contratación pública do polígono industrial da Pasaxe, de todo isto sin ter uns mínimos conhecimentos da materia legislativa. Vamos a ver, o vostede que está dicindo da subcontratación de non que, vamos a ver se yo meto da cabeza, porque é que volvemos ao de sempre. Nós temos un contrato con unha empresa que se chama Copasa, vale? Copasa contrata os servicios con Prace, con SAC, a tala dos árboles as contratou a outro, etcétera, etcétera. Pero a empresa é Copasa é a quen se lle paga, que Copasa dentro da súa política. Pero que contrato? Pero que... Está falando de oídas agora. O que? Bueno, ai, Dios mío. Pero que non hai unha Pero vamos a ver, mire, que iso non é un debate. Iba un cazador... prego tamén está posto. Bueno, vale, eu non vou entrar en banalidades. Despois de todo... Pero espere, cale un momentiño, hombre. Vale, o alcalde non ten nin idea de nada, vostede é un catedrático en Dereito, sabe de todo, e remato con isto, non vou entrar en esa discusión. Vou dicir aquilo, iba un cazador polo monte a cazar e viu un páxaro e tirouse a escopeta. Iso é o que está pasando aquí. Que agora os páxaros tiranse as escopetas. E en vez das escopetas tirarlle os páxaros. Pero bueno, alá vostede, siga con ese discurso a falar cos empresarios, a falar con quen queira, pero, por favor, faga as cousas un poquinho ben porque vai a quedar mal. Vai a quedar mal, fágame caso, porque o polígono vai en marcha, e eu non vou entrar agora aquí en estes detalles, tamén lle digo o mesmo que lle digo a Araúxo, si quere un día falar do tema da Pasaxe, me avisa, pomos unha mañán, quedamos, pode vir cos seus compañeiros, eu si quere invito yo ao arquitecto, o director de obra, todas aquelas dudas que teñan, todas, traenas anotadas e dedicamos unha mañán a isto. Eu prefiero dedicarlle unha mañán á oposición para que lle quede claro co que estamos facendo, prefiero iso a que vostedes queden mal públicamente, porque ao final quen queda mal é o Concello de Gondomar. Pídame un día e eu lle convoco a todos os técnicos para que miren o tema político e tráiame todas as anotacións que queira, veñan os 5 e aclaramos todo ese tema. Estou a esperar que me chame cando queira. Sí, mais non lle podo decir. Traen todas as notas, apunten, tal, e dice, a ver, vamos a ver, e unha mañán, voulle dedicar unha mañán a ustedes, porque prefiero eso a que fagan, me van a perdonar, o ridículo con isto da Pasaxe. É ridículo, a Pasaxe é un ridículo, señores do PP, ustedes o que teñen que facer, señores do PP, é dicirlle a un conselleiro que cando veña a falar a Gondomar do polígono industrial de A Pasaxe, que os promotores das obras é o Concello de Gondomar e el ejecutor e el que está currando aí é el Concello de Gondomar e los funcionarios e los políticos. Cuando un conselleiro veña a Pasaxe ou veña a Gondomar a falar de algo que nós estamos facendo, antes de decir trolas e engañar a xente, o que ten que facer é avisar ao alcalde para que este ali presente, si quere.
La conselleira non me avisou. Me avisou. No me avisou. No me avisou. No me avisou. Es mentira. Es mentira. Es mentira. No me avisó, enseñe, me avisó, enseña notificación, me avisó, enseñe la notificación, me avisó la Comunidad de Montes, pero me avisó la Comunidad de Montes, me avisó, esperen, tranquilos, esperen un momentito, me avisó la Comunidad de Montes el día anterior por si quería estar como cualquier partido político. Como cualquier partido político, un alcalde que gestiona el polígono de la Pasaxe, que es el promotor de las obras, que las licita y demás, si ven a conselleira, se invita a la máxima autoridad municipal, sea Paco, sea Paula, sea Araújo, sea Manola. Y no viene a encontrar trolas. De trolas. Bueno, ya no vamos a... Mire, que se olviden. Esto es política. Es política, señora Bouzón, no de explicación. La señora conselleira vino a parar el polígono de la Pasaxe y no fue capaz. Y lo dijo públicamente y se lo digo yo a ella. Viniste a parar el polígono a mis espaldas si no fuiste capaz y no vas a ser capaz. Y lo que tienes que hacer es soltar el 1.000.000 de euros que le prometiste a los empresarios en precampaña. En precampaña le prometiste 1.000.000 de euros si se portaban bien. Y ahora no se lo quiere dar el señor Rueda. E así, e siga usted facendo visitas a espaldas do alcalde, como fixo aí do CDL, que é unha vergüenza que venga un diputado provincial a unas dependencias municipales, sin avisar al alcalde. A unas dependencias municipales, sin avisar al alcalde. Un diputado provincial traído por usted, con nocturnidad e alevosía, do último momento. A las mulleres rurais, vale? Que debía dar vergonza a vostede. Porque usted, para vir con diputado provincial a unhas dependencias municipales en unha visita institucional, lo normal es que avise al regidor de ese concello. Tiña que darse vergonza, porque é unha intromisión, é unha falta de lealtad política e institucional, porque é unha deslealtad, vale? De deslealtad, que é o que está desfacendo da Diputación. É o que está desfacendo. Eso. Pero bueno, valle do sueldo. Debían darlle vergonza. Muy bien, pues dito esto, vamos a votar. Votos a... Quero unha segunda ronda. Eu creo que xa interviu 2 veces, non? Sí. Sí? Eu creo que sí. Interviche 2 veces. Non? ¿Estás seguro? Eu creo que sí. ¿No? Non. Bueno, veña, pois anta dúda, siga metendo o barco das pedras, veña. Que así tamén nos coidan os empresarios. Estou convencido que interviu 2 veces, pero bueno. Pero bueno. Non, que non vai a ser que igual me tachan de despois de dictador, os do PP, de dictador. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. O que dixo vostede antes de que falaba do oído e demais, todo, de que es que decía cousas que non estaban, bueno, vostede é moi hábil desviando a atención cando hai respostas que non pode contestar, non? Que non sabe como contestar. Como cal? Como a que lle dixen eu de que non había... Es que non é preceptivo. Que non é preceptivo. Sobre a subcontratación. Depois de acusarme de facer política de ratos libres, pois sí que a fago, claro, evidentemente, porque eu teño outro traballo que é o que teño que atender e a política fago cando non teño que estar no meu traballo traballando. Pois dígalle a súa compañía que lle pase algo de pasta. Vostede díxomo a min, non dixo a min, que facía política nos ratos libres, non? E acusarme tamén, non me gusta, vostede ten moito ese costume de acusar a xente de que non sabe do que fala cando non lle convén o que falamos, non?
por en dúbida tamén as nosas palabras, e vostede niso é moi hábil. Pero os feitos están aí, e os papeles están aí, e faltan eses papeles. Iso é de todo certo. Entonces, como nós temos esas dúbidas, igual que agora vostede mencionou o tema do cartel que non existía, que se fixo aí un collage dun cartel que non existía na pasaxe, que estaba Morgadán, se fixeron que tal, bueno, pois tamén é outra dúbida máis tamén. Entonces, nós neste caso, pois vamos a absternos, nada máis. Moi ben, gracias. Pois veña, votamos votos a favor deste punto. Abstencións. Queda aprobado. Todos abstención, ¿no? A favor. Punto número 7, expediente 3147/25, creación da área territorial de representación conxunta do Servizo de Taxi do Valmiñor. Bueno, como saben, e xa explicamos tamén da Xunta Informativa de Asuntos de Pleno, a Mancomunidade do Valmiñor, non tanto como mancomunidade, pero sí como área territorial de representación conxunta dos tres concellos, Baiona, Gondomar e Nigrán, queren pôr en marcha un autotaxi, un servicio de taxi conxunto, con tasas únicas e un servicio integral dentro do que é o territorio do Valmiñor. E para iso, primeiro que temos que facer, isto xa foi aprobado do Concello de Nigrán, xa foi aprobado do Concello de Gondomar, está consensuado prácticamente con todas as forzas políticas, non sei, digo prácticamente porque non sei se o BNG ao final o presidente chegou a falar con eles ou non, pero co PP sí. E o que traemos o primeiro é aprobar a proposta da creación da área territorial de representación conxunta do Servicio de Taxi do Valmiñor, integrado por os concellos de Nigrán, Baiona e Gondomar, e solicitar esa creación da área territorial, solicitar a Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes como órgano competente en materia de transportes a autorización para a constitución da área territorial de representación conxunta do Servicio do Taxi do Valmiñor. Terceiro, aprobar a memoria xustificativa e ademais documentación que obra no expediente de conformidade co artigo 48 do Decreto 103 do 2018. E cuarto, en este caso, facultar ao alcalde para realizar actos que sexan necesarios en execución do acordo. Este primeiro paso é facelo nós en cada concello, mandalo á Consellería de Presidencia, Xusticia e Transportes, que é o órgano competente da materia de transportes, e se nos autoriza a creación territorial da prestación conxunta deste servicio de taxi do Valmiñor, pois empezará a traballar dunha ordenanza que regule as tasas, que regule o autotaxi, etc. Pero, antes de nada, o primeiro que traemos é solicitar os tres concellos á Consellería pois a autorización para crearnos como tal. E estes son os puntos. E se lles parece a mellor un pouco discordante o punto 4 é facultar ao alcalde para os actos de trámite, porque senón ao final tendríamos que facer plenos constantemente. Os actos de trámite que, como ben saben, despois, cando veña a ordenanza da tasa, ten que vir aquí, cando veña o que sexa, aquí son a competencias a plenaria, pero se hai algún acto de trámite pois que teña potestade os alcaldes para non ter que depender do pleno, que sigan facendo o seu traballo indistintamente de quen este ao fronte da alcaldía. Gracias. Algúna intervención neste sentido? Ben, pois veña, vamos a ver. Ten a palabra, me da igual, señora Rodríguez, pida. Ten a palabra. Ben, vamos a ver, eu xo que dixo de si puxera en común co BNG, a ver, non se distingue ningunha das presidencias sucesivas da mancomunidade por poñerse en contacto que sería a oposición neste caso, porque claro, resulta que como o PP tamén é parte dentro de que teñen a alcaldía de Baiona, pois entón aí ahora sí que entre eles se consensúan. De feito, eu preguntei outro día se estaba, por exemplo, falado entre os tres alcaldes, entre as tres localidades, a proposta esta de modificación dos estatutos da mancomunidade, por exemplo, e me dixeron que sí. Non nos preguntan nada, ni nos teñen en conta, e iso non significa que non teñamos boas ideas para isto, para a propia modificación dos estatutos.
A nos parece que esta nova proposta de posta en común de os tres concellos é seguramente positiva. De feito, estábamos na liña de propoñelo na propia mancomunidade, porque sabemos que máis alá de as razóns que se poñen no expediente para crear esta área que é unificar ou tarifas ou poñer en común a posibilidade de que aproveiten mellor o servizo a propio colectivo de taxis, que por certo felicito, parabenizo que por fin haxa unha asociación do colectivo de taxistas en Gondomar, que non existía porque parecía que non había así como interés en estar colectivamente representados, e me parece que eso lle dá moita máis forza que a representación de cada un deles por separado. É tamén unha virtualidade para eles esta posibilidade para o colectivo de taxistas que poder, pois, de algún xeito competir, aínda que non sempre en igualdade de condicións, coa, digamos, competencia desleal que fan as VTCs. Neste caso, por exemplo, aquí opera bastante Uber, que é unha plataforma a que se pode solicitar servicio de transporte con conductor e que hasta agora solo teñen eles a potestade de facelo entre dos concillos diferentes, mentras que os taxistas solo podían facer, ou solo poden facer de momento hasta que esta área de transporte se materialice, servicios no propio concello. Desta forma van a poder tamén, polo menos, ter unha posibilidade maiores. En todo caso, entendo que aquí solo se está a aprobar exactamente empezar os trámites para poder declarar esa área común, mais non se está establecendo nin tarifas, nin ordenanza, nin nada parecido. Digo que quede claro, no imaginario non se está aprobando nada do que hai neste expediente a modo de ir dando documentación, porque hai unha ordenanza e cosas así, pero eso agora entendo que queda claro que non se vota. Nos parece que é positivo, e nos parece moi positivo que o noso alcalde este polo labor de darlle máis competencias á mancomunidade e non de marchar dela, como amenazou nun dos últimos plenos, dicindo que se non se cumplía non sei que antes de final de ano iba a propoñer a este pleno que abandonáramos. Entendo que eso xa está desbotado, que tamén estaría non estaría de máis que o aclarara. Grazas. Pois empezo por aclaralo. Se a mancomunidade non se pon as pilas e traballa de maneira mancomunada a prol dos tres concellos, a miña proposta vai ser abandonar a mancomunidade. Xa lle fixen saber aos alcaldes e lle fago saber a vostedes e a ciudadanía, inda que sei que non vai a prosperar, porque todos ustedes manifestaron que están encantados ca mancomunidade, e como teñen a maioría, somos 9, 8 non vai a salir adiante. Por lo tanto, eu aquí, se o traio, ustedes manteñen a mancomunidade. Pero eu se lle trasladei aos alcaldes e lle fixen saber moi claro, e tamén lle trasladei ao alcalde de Vigo, ou mudan as políticas dos órganos colexiados supramunicipales como a mancomunidade e o de Vigo tamén xa está en marcha unhas políticas, ademais, en ese sentido, para potenciar os municipios co remanente de tesorería, senón do contrario nos abandona, nos vamos. E en la mancomunidade exactamente igual. A miña imposición é que hai que abocar dunha vez por todas o problema do GES, que hai que dotalo de infraestructuras, que hai que facer o posible para generar un parque comarcal de bombeiros, que hai que reactivar protección civil para que sea unha protección civil forte dentro da mancomunidade, senón do contrario nos crearemos o noso propio corpo de voluntarios, e que hai que potenciar a mancomunidade desde o punto de vista turístico e desde o punto de vista gastronómico, e hai que facer unha inversión cos fondos SEDIL, como se van a facer a través da mancomunidade, para xenerar corredores, paseos fluviales, carriles bici, facela máis transversal, etcétera, etcétera. E se non traballamos en ese eido para, ao final, ter aí un funcionario, etcétera, para eso un psicólogo non, porque ademais a mancomunidade a nos supón moitos cartos, evidentemente, e ao final tampouco repercute en nada. Máis agora, cando se vai a contratar un secretario interventor que vai a estar en torno a 65.000 euros de sueldo e demais, porque eso está en previsión. Non está en previsión en contratar un secretario interventor, verdad? Non, pero por que o di? Porque o sabe ou porque digo eu porque o sei?
Entonces, como ao final suma e sigue, como hai que meter 6 persoas máis ou 5 polo menos do GES, e iso vai a ser un incremento de casi 200.000 euros e tal, pois eu creo que quien ten que pagar o servicio de extinción de incendios é a Xunta de Galicia, porque como somos concellos de menos de 20.000 habitantes e non temos esa competencia, porque o Concello de Gondomar ten que pôr 200.000 euros para o GES e ainda por encima ter como ten, pois hai que coller que a Xunta invirta onde ten que invertir, pois dun parque comarcal de bombeiros que traballen en economía de escalas e unha agrupación de protección civil e un sume sigue a volver a abrir a oficina de turismo do Valmiñor e moitas máis cousas. E iso que lle trasladei, bueno, o que me trasladan os alcaldes tamén é que tranquilidade e que van a seguir activados en eso e punto. Temos pendiente reunión ca Diputación e ca Xunta de Galicia para falar o tema do GES, gestionado polo alcalde de Bayona, e, por lo tanto, ahora mismo nada apunta que o mes que ven veña aquí a este plenario pois o de abandonar a mancomunidade, porque se miran xestos. Con isto dos taxis levamos anos, xa anos. Eu xa empecé con isto hai moitos anos e como isto moitas cousas, por lo tanto, ou estamos ou non estamos. Pero repito, a mancomunidade non ten ningún problema porque como ustedes van a sustentala, pero creo que non vai haber ese debate, por lo menos este ano. Cabe decir que, bueno, por lo menos arreglaron as instalacións mínimamente de protección do GES, algo xa avanzamos. Non sei se Arauxo quería falar sobre este tema, non? Volva a pedirme a palabra, perdón, que me... Sí, ten a palabra. A ver, nós non estamos encantados como funciona a Mancomunidade do Valmiñor, vamos, é que simplemente non funciona. Entón, nós o que sí creemos que unha ferramenta que pode ser moi útil para a comarca si facemos que funcione. E iso é responsabilidade, basicamente, dos alcaldes, porque é certo que é unha institución como moi presidencialista, é dicir, eu dixen algunha vez que aí faltan que a quen goberna a mancomunidade asuma responsabilidades. Por exemplo, ten que haber responsabilidades políticas como áreas, etc. Como se artelles, non? Bueno, dende logo na de Vigo, vostede estaba presente, eu propuxenlle ali ao alcalde de Vigo que tiña o meu voto, ahora xa non, claro, daquela, para disolvela, porque é un armatroste que non sirve absolutamente para nada. Así de simple. Ben. No tema que, bueno, e o tema do GES, volvendo ao tema do GES, eu creo e defendo, mentras non haxa outra alternativa, o GES debe ser asumido polo Consorcio Provincial, punto. Non hai máis. Si queremos que funcione e que sea operativo e que teña, en fin, todo eso que ten que ter un corpo de bombeiros con tal nome, non? No tema dos taxis, non estamos a favor, é dicir, cantas máis cousas se mancomunen, mellor. E imos votar que sí, pero eu voulle poñer algúns deberes, se me permite, é dicir, cando se elaboren os estatutos e todo eso que hai que facer, hai que decirlle aos taxistas, ou hai que ofrecerlle, mellor dito, por parte da mancomunidade, ou mellor, algún sistema de formación para que se poñan as pilas e poidan competir en igualdade de condicións con estas plataformas que todos sabemos como funcionan, non? Entón, hai que botarlles unha man tamén niso, de que se poidan, ainda que, bueno, os que son os taxistas máis novos, pois, igual non teñen problema, pero os que son algo máis maiores sí que o teñen. E logo tamén, eu creo que nas paradas de taxis ten que haber algún taxi. É dicir, non pode perderse a idea de servicio público mesmo físicamente, non? Porque mellor non todo o mundo sabemos manexar ese tipo de aplicacións informáticas ou telemáticas se que se poñen. Entón eu podo ir á parada de taxis e saber que ali vai haber un taxi de tal hora a tal hora, que sempre vai haber un taxi que vai a vir e volver. Bueno, en fin, esos son deberes que eu creo que deben vostedes traballar cando cheguen aí. Nada máis, gracias. Grazas, estou totalmente de acordo. Xa os dixen outro día da comisión informativa que eu iba a estar moi atento do tema da ordenanza e todo eso, porque creemos que é unha oportunidade para dignificar e facer un servicio mellor. Eu creo que ten que haber unhas gardas presenciais, creo que ten que haber unha formación tamén, ainda que eu sei que a teñen a través das súas asociacións e demais,
E, mire, para que despois non se diga, porque claro, cando se dicen as cousas cando primeiro salen en prensa ou tal, e despois sale un dicindo no, es que yo le dije ya lo propuse, tal, a xente dice, bueno, claro, dío ahora e a saber se foi verdad ou que tal, no. Quero decir, voulle dar un dato que é importante. Eu outro día lle propuxen aos 2 alcaldes do Valmiñor, bueno, aparte da modificación dos estatutos, que aproveitar para facer máis cousas. Eu creo que os órganos colegiados teñen que cambiar, incluso a estrutura, pero eu lle decía que a Mancomunidade do Valmiñor ten que recaer, hai que darlle unha volta a todo eso, pero que non pode estar un ano en cada alcalde. Iso primeiro. Habrá que buscar un alcalde ou un presidente que asuma a presidencia e tal, porque un ano cada un é imposible traballar, porque os últimos... Sí, claro, ten que ser durante o mandato. Habrá que discutirlo políticamente, chegar a acuerdos ou que se, pero non pode ser ahora se va al denigrán, como xa estamos en diciembre, xa en enero xo deixa, entra o de enero, mentes pon as pilas, empeza a mirar o que fixo o outro e a remendar o del, cando se dá cuenta, bueno, en outubro xa ven o de Gondomar, eso non funciona. E eu lle trasladei outro día aos 2 alcaldes que eu si querían asumía a presidencia da Mancomunidade e o día 1 de enero xa. E collía o día o 26 e o 27, porque eu entro do 27, sin problema ningún. Ahora, con o que colla a presidencia con autoridade e que dé conta do recado. E eu creo que despois incluso dentro desa estrutura podía haber incluso algunha área repartida e cousas así, porque ao final o presidente leva de todo e tamén o normal é que dunha estrutura onde hai un montón de concelleiros, pois en Gondomar 8, en Bayona 12 ou en Nigrán 13, que ao final teña que, pois a mellor hai que coller un de cada concello, a dividir a Mancomunidade en 3 áreas e que sea o responsable e tal, pero eso de un ano cada un non funciona, porque deixas as cousas preparadas todas en diciembre para que cando veña o siguiente o saque e al final nada, e cando volves tú al cabo de 2 anos encontras tú mismo que deixache. Eso sí non funciona, pero por si depois sale, eu ademais non minto porque saben que yo dixe, a mí si queren asumo ya a Mancomunidade agora en enero, a do 26 e a do 27, as dúas, e despois do próximo mandato que decidan os gobernantes, as corporacións ou tal, quen ten que ser o presidente, como fan do Salnés e como fan en moitos sitios. Sí, pero se cambia, está, por eso temos todo 26 e todo 27 e xa está, e que o colla, que non colla, e que o gestione, e entonces se lle pide explicacións e continuidade, porque un ano cada un é imposible, cambia o secretario, cambia o interventor, cambia o presidente, e despois, a ver, cando te das conta non xa dá tempo a facer nada. E despois, claro, mellor o que fago eu non coincide o que entra co que eu digo, entonces non leva adiante, e así vamos. Iso así non funciona. E para ter unha mancomunidade así, é mellor coller e dicir, mira, nos quedamos solos, e fuera. Ten que haber áreas delegadas, 2, 3, 1, me da igual. Claro, totalmente. É responsabilidade política de alguén das cousas. Que acabe un área de turismo, un responsable político. Se fai un área de turismo, turismo-cultura, por exemplo, servicios e non sei que, e seguridade interior. E ya está. E hai un concejal responsable e un, bueno, cousas así. Vaya por diante, pero creo que non vou a ser o presidente o día 1 de enero, que tampouco me preocupa, porque, pero bueno, vaya por diante que quedou dito e quedou grabado. Venga, votamos. Entonces esta pediu usted a palabra. Bueno, non a pedí, pero non a pedí. Non sei se a primeira ronda, pero esta vez despois non pasa nada. non digo, porque esta sería a miña segunda intervención. Vale, pues a ver, é que claro, venga, pues a ver. Dios, vale, venga. Gracias, alcalde.
Efectivamente, sobre esto del servicio de los taxis es algo muy positivo ante todo para el Valmiñor y para Gondomar, ¿no? El unificar los servicios del taxi, algo tan necesario para la ciudadanía. Y ante todo, cómo va a repercutir, como bien habíamos hablado en la comisión, que hasta ahora iban y hacían el servicio y tenían que venir en vacío, y sin embargo esto les va a garantizar que cuando hagan la vuelta pues pueden traer un pasajero, y eso es una parte económica mayores para ellos. El Partido Popular desde luego está a favor con esta propuesta. Se estuvo trabajando, como bien dice el alcalde, se lleva años dándole vueltas y los tres concellos intentando llegar a una unificación con el sector, y creo que esto es un paso hacia adelante para que la mancomunidad vaya teniendo un poquito más de fuerza y ante todo de servicios en conjunto que beneficia lo que es al Valmiñor, que es de lo que se trata, darle servicio a los ciudadanos de Gondomar, Bayona y Nigrán. El voto del Partido Popular va a ser a favor. Gracias. Gracias, señora Rodríguez. E a segunda intervención, ¿no? Ben, ten a palabra. Ben, bueno, vamos a ver. Encantada de como funciona a mancomunidade, claro que non, e eu levo dito en todas as reunións as que vou. Vostede non dixo que se non pasaba non sei que, vostede dixo que se a final de ano o GES non era asumido, pagado directamente por a Deputación ou por quien fora, non iba a abandonar a mancomunidade. Está claro que ahora non o vai facer, por tanto se desdice do disto. E outra cousa, está en proceso de modificación os estatutos da mancomunidade. Rematou o prazo para presentar alegacións este luns, remataba o 29, pero como era sábado, pasou a este luns. Espero que vostedes, según o que acaba de decir, presentaran vostedes alegacións a esa proposta, porque aí está que a presidencia siga por un ano, que incluso se elimine unha das vicepresidencias e moitas outras cousas máis. E se non hai esa modificación, non sei por que non se aproba. O sea, quero decir isto agora no pleno queda moi bonito, pero terá que estar presentado a través dunhas alegacións para a modificación que está agora mesmo sobre a mesa. Rematou o prazo este luns. E vostedes deixaron, vostede mesmo está falando de darlle máis competencias e deixa pasar a oportunidade de, por exemplo, contratar o servicio do lixo, que está tamén en Nigrán agora en proceso de licitación, e poder facelo conxuntamente. Ou, por exemplo, separar o punto limpo do contrato de servicio do lixo, vamos chamarlle así para abreviar, e meter e facer unha mancomunación do punto limpo para o Valmiñor, por exemplo, situado no Porto de Molle, onde xa está o de Nigrán, por exemplo, que tería moitas posibilidades de medrar e de dar un servicio mellor e seguramente máis económico con esa economía de escala da que vostede fala. Dende logo, eu creo que es falar, e para o micro, porque logo se oye e queda bonito, me parece perfecto, máis o camiño faise andando, e até agora a súa trayectoria como presidente da mancomunidade tampouco foi moi diferente a dos demais, e por tanto a mancomunidade está validada de contido porque vostede, entre outros, así a mantivo. Nada máis e moitas gracias. Ten que revisar a documentación da mancomunidade. Eu non vou abrir aquí un debate de a ver quen é el máis guapo e máis listo de los presidentes, pero eu podo deixarlle, entre outras cousas, que cando eu estuve deixei a estabilización para facer, negociou o convenio, deixei os pliegos da piscina listos para sacar, a comisión de acoso laboral deixou unha resolución feita deixeise todo eso e quedou todo aí encimita, aí está todo encima da mesa. Tienen de hemeroteca, porque o que digo ademais é demostrable, é constatable, é dicir, vas e miras cando eu tal, o que quedou aí, colledes a de atrás, mirades as últimas e xa mirades como está o tema. O tema do GES, sí que o digo, claro, o que pasa que evidentemente o que se empezou a facer co GES é facer as consultas e pedir as reunións ca xente necesaria para acabar facendo un parque de bomberos. O que non pode ser é que o GES en 2 meses sea un parque de bomberos, non, pero o compromiso tanto da Diputación como da Xunta é de estudiar o tema, e en ese sentido pois xa tuvemos algún encontro e hai que darlle tempo. Tampouco pido de que en 2 meses o parque de bomberos pase a ser o GES pase a ser do parque. Agora, se hai un compromiso os alcaldes de traballar en ese sentido, de falar co conselleiro de Interior,
de falar ca Diputación e de empezar a traballar, a buscar unhas dependencias que eu, por a miña parte, xa puxen que deberían facerse en Porto de Molle, incluso en ese terreno que ten o Concello e tal, e meter protección civil e meter o GES incluso en unhas dependencias aí e tal, pero bueno, son ideas miñas. Respecto aos estatutos, mire, pois é moi sencillo. Nós o que queremos é por rapidamente o servicio de autotaxi e fixemos unha modificación puntual dos estatutos e o que acordamos os tres alcaldes é non abrir ese debate de modelo novo da mancomunidade en este estatuto para acabar rápido e poder solucionar o autotaxi. Por lo tanto, se eu son leal co que acordamos os tres, de decir, bueno, pois vamos a falar sobre o modelo da mancomunidade con calma, pois o que non vou a facer é decir que sí e agora unha cousa puntual que aprobamos os estatutos e o levamos pa diante, empezar a meterlle todo aí. No, o procedimento non é o mismo. No, porque non é o mismo aprobar os estatutos con un punto concreto para poder encaixar o do taxi sin perjuicio de que pois traballemos os tres, hai moitas vamos a ver equivotouse e tal o modelo de non sei que os estatutos está cerrado. Mire, no, claro que no. É que hai que facer un cambio de un modelo da mancomunidade con tranquilidade e somos tres e a mancomunidade sempre tuvo unha máxima. Espere, da miña proposta de futurible. Da de vostedes, os tres, esa é consensuada. Bueno, vale. Bueno, mire, si o que queira. Bueno, usted faga as alegacións que considere. Pois xa está. Bueno, nós estamos traballando en ese sentido. E os alcaldes en ese sentido, eu sempre digo unha cousa, eu podo plantexar aos alcaldes o que considere, como eles me plantexan a min, pero que si temos unha cousa é que sempre tomamos, digamos, acuerdos en conxunto. E non queremos que haya debate político independentemente de que semos de distintos colores. Entonces, nós discutimos. Porque é moi pobre decir que non queren que hase debate político. No, entre nós. Porque a política é a solución aos problemas dos veciños, Vale. Eso é a solución. Venga, vale. Vamos a. Bueno, votamos. Votos a favor desta proposta, entonces. Venga, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Ben, quédanos a última moción. Eu que quería pedir era a ver se podíamos facer un receso de 5 ou 10 minutos. Ademais, eu teño aí unha urgencia, o secretario outra, entón, por o que parece o Caña tamén outra. Entonces paramos 10 minutos e empezamos, vale? Sí, máis ou menos. Sí, bueno, sí. Vou a ver si Ferán. Dígame. ¿Ok?
Que se puso fatal. ¿Qué? A miña muller pasou un mensaje que se encontraba moi mal, moi mal. Para que la pase eso, sí que... No, pero bueno, a cousa queda mellor. Vamos empezando, que estamos todos por ahí. ¿Sí? Para ir acabando, ¿sí? 10 minutillos, no sé quién falta. No, pero igual están aí, digo, pero igual non miro así a moitos. Bueno, damos... ¿Quién falta? Vale. Esto... Damos comenzo entonces a... reanudamos a sesión plenaria. Temos o... Están quórum constatado. E o punto, seguimos co punto número 8. O punto número 8 é a revisión de oficio da licencia urbanística expediente 2012 de 18. Bueno, a ver se a resumo así rápido. Non sei se se dan conta vostedes que da zona de Borreiros, en un sitio determinado, que non ven ao caso, deronse 2 licencias urbanísticas
con todos os informes favorables dos técnicos municipales. E hai un camiño que bordea esas dúas parcelas onde se deron as licencias que se consideraba un camiño tradicional a conservar, e así o decía e así o reflicte o arquitecto municipal do seu informe. Un grupo de veciños non estaban de acordo con esa interpretación urbanística, como tampouco estaban de acordo algúns partidos políticos aquí representados, e presentaron pois toda unha serie de queixas, etc., e unha revisión do oficio da licencia. Ben, do seu momento había un movimento asociativo bastante, bueno, daqueles veciños así que querían e que non estaban de acordo, e os informes eran claros e ademais decían o que decían, que estaba ben todo, a licencia concedida. En aquel momento, para evitar calquer tipo de suspicacia ou calquer tipo de ilegalidade, ou sendo máis garantistas que o Papa, por así decir, a administración, inda que non podía ir sobre os seus propios actos, en este pleno decidiu mandar ese expediente a revisión ao Consello Consultivo da Xunta de Galicia. Ese Consello podía resolver de dúas maneiras, dándonos a razón ou quitándonosla. Nos deu a razón, nos ven a decir que todo está perfecto, que os expedientes, as licencias foron otorgadas cos informes técnicos favorables e que todo está ben. Bueno, pois eso é o que despois de tanto tempo, isto foi un expediente do 18, estamos prácticamente do 26, foron unhas licencias que se deron tamén do seu momento, e de acordo aos informes. Entonces, bueno, o que traemos aquí é eso, simplemente a modo de, porque eu aprobar, non sei se ven como un punto, pero imaginemos que aquí aprobamos outra cousa do que di o Consello Consultivo, non tendría moita razón de ser. Nós vamos a aceptalo, vamos a traer este punto pleno, apoialo e nada máis. Algúnha cuestión a este tema, se queren abrir. Xustamente quen pensei que non iba a decir nada. Bueno, pois vamos alá. Pida a palabra, Alonso. Aí, ten a palabra. Gracias, alcalde. Bueno, o problema non é a licencia, a licencia foi dada correctamente cos informes preceptivos correctos e un acto reglado, e nin vostede, nin eu, nin ningún alcalde do mundo podría receitar esa licencia. O problema non é ese, o problema é o que algúns entendemos que non se corresponde o feito co licenciado, nada máis. Entón, ese foi o meu debate até agora, e vou non manter. Entón, vou manter a miña posición de voto sin máis historias, nada máis. Gracias. Gracias. Bueno, isto chamas unha salida así por a tanxente. Eu non quería entrar en este debate, porque eu tuve que padecelo aquí en este pleno, os veciños aí sentados protestando por isto, tuve que padecelo, ademais dos centros culturales, tuve que padecelo chamándome de todo, e incluso que vostede me levará á Fiscalía por este tema. Sí, vostede levou unha Fiscalía que foi quen lle preparou a documentación toda a eles. E un deles acabou da súa lista en manifesto ca promesa de solucionar o problema. E isto, pero usted non entre, pero entro eu, porque a mí usted, no, pero espere que estou falando, pero estou falando eu, non? Estou falando eu. Despois falo usted o que queira, póñame de volta e media se considera. Eu digo verdades como pans. Vostede foi o que moveu todo isto, e quero dicir unha cousa aquí diante. Do ano 18, cando se deron estas licencias, o concejal de urbanismo era el. É dicir, das licencias do ano 18, despois protestan 4 veciños, aproveita a ocasión para dicirlle o que queren oír. Vimos aquí dicindo que esas licencias estaban mal dadas, mal otorgadas, non como se di agora que diz vostede, empeza dicindo a licencia estaban ben dadas, non ningún alcalde podía non dalas en base aos informes, pero eu non estaba de acordo. É dicir,
Vostede era o concelleiro de urbanismo e é o que ten que velar por a instrucción dese expediente. Vostede tiña os informes dos técnicos favorables para esas licencias. Tiña que haber falado con eles, tiña que haberlle dito en todo caso que había. E se eles non acceden ás súas vontades e non é capaz de convencelos, ten que acatar o que hai. Non despois ir a decir aos demais, tedes toda a razón, isto está mal dado, ir á Fiscalía contra o alcalde por unha posible prevaricación, porque se chegou a decir que incluso ese camiño non se tocou para que os metros deran e se pudera edificar, e despois todo o movimento tal. Daquel momento viñan e sentábanse todos aí. A mí me gustaría que os estuveran aquí. Seguramente vostede lle dixo, non lle dixo, mira, o voso vai ao pleno, era bo que viñerades para ver que vos dice ali o Consello Consultivo e o alcalde. Mira, o tempo pon e quita razóns. E cando se fan as cousas ben, isto decía eu unha vez máis, aquí temos pasado moitas historias. Eu levo 10 anos. Hai moitas veces que dixen, isto non vai acabar así. Avisei co tema dos sueldos, avisei co tema da APLU, avisei co tema da pasaxe, avisei co tema desta finca. Eu levo dito sempre, avisei co tema de Aguas de Galicia cando nos querían cobrar €500.000 por esa obra que paramos. E díxenos sempre. E hoxe podemos decir, depois de 10 anos, que o tempo vai quitando razóns. E isto mirábase vir. Nós o que fixemos aquí, aparte que foi unha coacción en toda regla a este goberno, porque tuvemos que ir sobre os propios actos da administración, cando a administración non pode ir contra os seus propios actos, que se hoxe o Consello Consultivo lle dera razón a estas dúas licencias, había que indemnizar aos propietarios e tirar as casas. E había que indemnizalos cos cartos de todos os veciños. Por unha licencia ou dúas mal dadas baixo a responsabilidade súa, que era o concelleiro de urbanismo, e a miña, que era o alcalde que o mantiña a vostede do puesto. Ao final non estuve tan desacertado cando mandei o corte aquele mellor solo que mal acompañado. Non estuve tan mal. Pois mire, hoxe é un día triste para vostede, señor Araúxo, porque todo o que promoveu, tamén veme a cabeza outra cousa tamén que me meten na Fiscalía, con delito contra o patrimonio, por asfaltar o torreiro de Mañufe, que estaba asfaltado de toda a vida, cheo de fochancas, botouse unha capiña para regularizar e levoume vostede a Fiscalía por un delito contra o patrimonio cultural, mentindo, dicindo que aquel torreiro era de terra e que o había asfaltado eu. É caña, é de terra. Cando levaba asfaltado. Eso é a política deste Concello. É ganar as eleccións do xulgado. Pero bueno, o tempo volvemos ao de sempre. E isto foi unha cafrada, señor Araúxo. Isto foi unha artistada para conseguir 4 votos. Así yo digo, teño que decirlo. Cando vostede, que un aquel pleno, fixarvos, que non me din conta que había sido el o que había dado as licencias. Hasta pensei que fora Iria. E pidieron nuestra comparecencia. E pediron a nosa comparecencia, é verdad, en pleno. Unhas licencias que deu el. E que deu ele, despois resulta que estaba mal e dosáballe o morto aquí a concelleira e o alcalde e fixo reunións con todos, preparou os escritos para levar a finca ali, a Fiscalía, tú ven comigo, que isto le vamos a dar unha vuelta, e toda a historia vai ao Consello Consultivo, claro, a ver se o alcalde tal, a brincalleira, a legalidade, o rollo de sempre, aquí todo vale, pintamos marquesinas, pintamos portales, é o de sempre, señor Araúxo. Mire, o de sempre, a ver con que nos sale dentro de nada. Pero por lo menos sea un pouco máis cuidadoso e non veña a denunciar 2 licencias que deu vostede. Vendadas así, mire, vendadas así, que a venda diante dos ollos. Sí, e ejecutadas, vendadas. Estaban vendadas. El deu as ben, despois a culpa dos... Xo conocemos. Eu algún día, por exemplo, algunhas veces teño así esos momentos de debilidade, hasta reconozo que me equivoquei en algunha ocasión. Pero é que vostede non se equivoca nunca. Nunca. Non se equivoca nunca. As licencias estaban vendadas, estaba todo maravilloso. Démolas da Xunta de Goberno, co informe, co paripé todo feito do concellal de urbanismo, que era vostede, e de repente, pois resulta que xa estaba mal. Que curioso. Ai, chegaron agora. Que pasa que tarde para escoitalo a vostede. Mire ti, que ben, hombre, pois joder. Pois sí,
Pois sí. Pois vamos a ver agora, a ver que lle di. Veña, máis intervencións. Isto xa me gustando a min. Pida a palabra. Ten a palabra. Ben, gracias, alcalde. A ver, eu, esa actitude súa que ten de tratar os veciños como se foran menores de edad, que sempre necesitan de alguén que os axite, que os manipule, eso, créanme, que eso non funciona. Eso é unha teoría súa que non conduce a ningún lado. Mire, esa licencia estaba correctamente dada, pero xa lle dixen antes, agora, e repetirei sempre que queira, que o problema non é a licencia, o problema é o que se fixo despois da licencia. Ese é o problema. Que se fixo? O camiño. Como? O camiño. Pero o camiño vostede sí, sabe perfectamente. No, espere. Vostede sabe perfectamente porque están os informes dos técnicos da inspección de obras. No, que se fixo do camiño? Un camiño, un valado a conservar, que logo se fixo un muro. No. Claro, ese é o problema. No. Sí, alcalde, no. Sí, vai ali, mire. Bueno, da igual. Que no. Vostede vai a seguir. Que no. Vostede vai a seguir unha obra que se fixo que evidentemente invalidaría a licencia. Vostede dixo antes, menos mal, dixo antes vostede, menos mal que nos deu a razón o Consello Consultivo, porque senón implícitamente recoñeceu que aí pasou algo. No. Claro. Bueno, da igual, eu, mire, por que? Este tema a miña obriga, e creo que vostede fixo mesmo cando era oposición e faino todo o mundo, cando se detecta un problema se fala coa xente e se trae aquí. No, esa non é a súa obriga. E se trae a súa aquí. obriga era decirlle a xente se trae aquí. No. A súa obriga era decirlle a esta xente usted foi o que deu as licencias. Non eu, usted. Por suposto que yo dixe. Usted deu as licencias. Por suposto que yo dixe no minuto cero. Usted. Por suposto, porque foi un irresponsable. Pero o problema non é a licencia, o problema é o que se fixo. Eso non é verdad, non é verdad. Bueno, moi ben. Bueno, pues, non é verdad. Pois compróbeo vostede. Vostede engañou a xente. Primeiro deulle as licencias e despois engañou dicindo que iso estaba mal. Claro. Eu non sei, meteu da Fiscalía. Eu non sei que interés o move a vostede a manter esa posición. Esa é a súa moral. Algún día saberei, non? Esa é a súa moral. Algún día saberei por que vostede defende eso. Da igual. Eso que defendo? Eu defendo a legalidade. Defendo os informes técnicos dos funcionarios e defendo a administración pública unha vez que dá licencias cos informes favorables, que non podemos dar outro tipo de licencias que non sea cos informes favorables. Os informes urbanísticos se dan desde que estou eu de alcalde cos informes favorables dos técnicos. E nadie contesta usted non pode falar. Nadie contesta iso. Usted non pode falar. Usted non pode falar. Usted non pode falar, non ten a palabra. Non ten a palabra. Non ten a palabra. Vale, así que declaro. Aquí se acabou a discusión, falou o Consello Consultivo da Xunta e falou a Fiscalía. As cousas son como son. As cousas son como son. Pois vayan ustedes ao xulgado, porque nós demos as licencias con todos os informes favorables. E fomos dados licencias cos informes favorables e deu as vostede. Por suposto que sí, pero o problema non é a licencia, o problema é que se fixo despois contradicindo a licencia. Os muros a conservar se volven a colocar do mismo sitio. Sí, claro, un muro que non ten nada que ver. Un muro que non ten nada que ver. Non ten nada que ver. Pois colla usted e meta do xulgado, en todo caso, os técnicos municipales que foi os que informaron. Non sei o que farei. Informe, pois colle e se cree que esa licencia se deu mal. A licencia deuse ben. Por que se deu ben? Porque se deu de acordo cos informes. Entonces o que usted está dicindo é que se fixo unha cousa que non se cumpriu. Pois vaya usted ali. Non se cumpriu a licencia. Vaya vostede ali. E ese incumprimento invalida a licencia. Iso é mentira. Está deixando quedar vostede o arquitecto municipal non meto aos funcionarios. É verdad, porque é que non é meto aos funcionarios, é que son os que informan. Quen vai ali a facer a recepción da obra. Vostede crea a súa propia mentira. No, señor Araúxo. Eu vou votar en contra deste punto. Vostede voto que queira. Hombre, vostede voto que queira porque se nos ten acostumbrados. Vostede está dicindo que os técnicos do Concello foron ali
a facer Eu non dixen a acta nada diso. de recepción e de primeira ocupación e que están falseando o seu documento Non porque se hai fixeron primeira ocupación porque hasta se onde fixeron eu as sei. licencias. Non hai primeira ocupación Está hasta onde eu acusando sei. a administración de que se fixeron Vale. obras fora do Hai primeira- otorgamento da Pregunto licencia. agora, hai primeira ocupación? De memoria non o sei. Non o sei. non hai, xa Non o lle digo sei, eu. que máis dá? Pero que máis dá É que moi hai ou non? Ese documento é moi importante. Pero que máis dá dá? igual. Vostede está acusando aos funcionarios de haber dado unha licencia, de haber dado boa por unha licencia. Sigamos co pleno, por favor. Sigamos co pleno. Debía caírlle a cara de vergoña Sí, sí. de utilizar a veciñanza Xa falaré. contra uns actos da administración Claro. que executou usted, que foi o que deu a licencia, Pobriña, foron que eles. non Sí, a cara non a teño eu, a cara ten a quen deu as licencias. Xa sabemos. As licencias deu a él, non as din eu. As Menos licencias. cando lle aplauden a vostede. Acaban de decirme aquí, ten primeira ocupación. Bueno, moi ben. Muy bien, ten primeira ocupación. Mirarei. Tiene todas las licencias. Mirarei Vayan primeira ustedes ao ocupación. xulgado a denunciar en todo caso os arquitectos e a técnica de urbanismo e a todos os que emiten os informes. É o que teñen que facer. O que teñen que facer. Ese é o tema, que quen está pillado é o arquitecto. Xa o sei. Pero bueno. Conta con los informes. Ai, Dios Pois que vos lo pague manifesto miñor. Para iso vos meteu en isto. Que vos lo pague manifesto miñor, que foi que vos meteu en isto. Que foi o que deu as dúas licencias deu a él. Sí, sí, ao final, sí. Sí. Dúas. Ten a palabra a señora Rodríguez. Ten a palabra. Perdón, non ten a palabra. No, usted non ten o uso. Non, mire, vou chamalo. Mire, atenda, voulle chamar a orden a primeira vez. Ás 3 expulso do pleno. Vale, ás 3 expulso do pleno. Aviso é a primeiro aviso que lle fago. O primeiro. Vale, gracias. Ten a palabra, señora Rodríguez. No, Ten que poñerse aí vermello. A ver, vamos a ver. Eu primeiro diríalle que se xa paciente, señor alcalde, e que non me parece que poucas veces hai público, poucas veces o público se enfada ou di cousas a respecto do que se está a falar no pleno. Non debería ser a primeira intención decir que lle vai a molestar e que o vai a expulsar da sala. Hombre, se alguén non garda o decoro da sala, advirto ás veces que tiña que dicilo e se hai que adoptar medidas se adopta. O público non está dicindo nada vale, que non sexa... o público non pode falar do pleno, señora Rodríguez. Xa o sei, pero bueno, vale, pois xa está, non hai discusión. É mellor que, bueno, mostrar unha certa... Xa mostrei que o deixei falar bastante. Unha certa, bueno, comprensión, non? A ver, é unha pena porque teríamos que rebobinar e ver o debate que houve aquí en plenos anteriores a respecto desta mesma licencia. E eu creo recordar, o que pasa que non o podo aseverar, pero que daquela, cando se falou, unha das veces que se falou de abrir de oficio esta investigación, mas chamalle así, eu creo que non había esta seguridade extrema por parte do goberno a respecto do alcalde, a respecto de si aquelo era ou non era asustado a norma e tal. Agora, claro, está avalado por un informe hai dous informes do arquitecto. Bueno, vale, digo, pero que naquel momento todos tivemos ou pudemos ter dúbidas e vostede mesmo dixo, bueno, certamente, creo que incluso chegou a verbalizalo que o verbalizou de algún xeito e sería cuestión simplemente de ir á hemeroteca, a audioteca e ver a videoteca e ver o vídeo daquela. En todo caso, eu tamén quero que quede claro, porque logo se deturpa moito que sale públicamente nos medios de comunicación ou a través de outras persoas ou nas redes, que unha cousa é o que se vota a respecto dun punto determinado e outra cousa é o que se opina sobre a causa determinada. Eu creo que si hai certa razón no que os veciños manifestan, máis alá de si a licencia era ou non adecuada á lei e si os informes hoxe veñen a acreditar que, bueno, pois que non hai nada que dicir e, por tanto, porque o que se revisa é a licencia e non o que se fixo efectivamente e seguramente, ás veces, o que se fai efectivamente pois pode non salirse en algún momento da norma ou non. En todo caso,
O que hoxe, digo, o que hoxe se vota é o que se trae ao pleno. E en función do que se trae ao pleno e ante esa dúbida de poder ou de estar entre o que é lo lícito e o que sería desesable, por exemplo, nun camiño que haxa unha posibilidade de entrar unha ambulancia, un coche sin problemas, ese tipo de cousas que ás veces debería velar a propia administración porque se cumplan, pois, e que non se fai, que ás veces debería facerse, pois o noso voto, o meu voto vai a ser abstención e ollo, non ten nada que ver o voto, e quero dicilo claro porque logo as cousas salen por aí na prensa de outras cousas. Unha cousa é o que se vota a respecto do que está no papel e outra cousa é o que se opine a respecto do tema en cuestión. O voto da BNG vai a ser abstención por estas razóns que acabo de decir. Me parece moi ben que vostede vote abstención porque é o máis lóxico neste caso. Os vou a decir unha cousa. Isto non debería ter ni un motivo nin para vir a pleno nin de debate. Vale? Hai unha lei autonómica da Xunta de Galicia de Urbanismo que dice que os muros tradicionales son considerados a conservar, nos guste ou non, lei autonómica. E por aí se rigen os concellos. Hai unha lei, eso está da lei. E que máis dá que sea lei que sea directiva. A Xunta de Galicia, a que ten a competencia, a Xunta de Galicia que ten a competencia urbanística, dice que os camiños tradicionales son a conservar. Vale? Queda claro. Cando chegamos aos concellos, quien determina se un camiño é a conservar ou non, non é nin Paco Ferreira, nin é Araúxo, nin é nada. Son os técnicos municipales. E os técnicos municipales van ao lugar e dicen se ese camiño é a conservar ou non. Podemos estar de acordo ou non podemos estar de acordo con esos informes. Vale? Non podes unificar. Se os informes son claros e che dicen que é un camiño a conservar, e a conservar, que faz? Colles o arquitecto e oblígalo a que sea a non conservar. O arquitecto é un funcionario imparcial e decide, e as decisións dos arquitectos podrán ser recurridas en última instancia pois a través dos xulgados ou do que sexa. Vale, aquí hai un informe do arquitecto, nos guste ou non, que dice que ese camiño é a conservar. E como hai tantos outros, eu conozo centos de camiños en Gondomar que son a conservar, a pesar de que o propietario quere facer o retranqueo, non lle deixa. Vale? Entonces se conserva. Entonces o arquitecto dice que ese camiño, ese camiño é a conservar. Nos pode gustar ou non nos pode gustar. Mire, se non nos gusta o que di o arquitecto, e se eu fora o concelleiro de urbanismo en aquel momento, chamaría ao arquitecto que depende funcionarialmente de min e diríalle, oye, isto que estás facendo aquí non me encaixa. Non, mío, espere, pero déixeme falar a min, tendrás que explicar, mire, eso non entendo, me lo explicas, vamos a verlo, non sei que, non sei cuánto. Iso que tiña que haber feito usted porque era o concejal de urbanismo, non era José nin Julio, era vostede. Entonces, vostede deu por válido o que decía o arquitecto. E se lle marcou a delineación das fincas por a inspección urbanística e se levantou acta e se foi ao notario e se fixo a cesión correspondiente que marcaban os técnicos. E vostede, en base a eso, deulle a licencia do ano 18. Hasta aí, todo el o fixo ben. Todo fixo ben, porque Araúxo todo fai ben. Hasta aí todo ben. Entonces, agora, cal é o problema? O problema é o muro que está... Pues, ben, te calado que... Espere, te calado que usted non pode... Usted non pode falar. Non pode falar. Que non pode falar. No, que vamos a ver, vou avisalo con moita educación. Por favor. Eu non teño aviso por segunda vez. Usted non primeiro, dun pleno usted ven aquí e ten que estar calado. Se quere falar, ten que pedilo, pero vamos a ver, señor, que aquí está un pleno, isto é un órgano colegiado, isto é unha sesión plenaria, non estamos dun furancho. Ten que estar usted calado.
É que non pode estar falando, usted non ten a potestad para estar interlocutando con nós. Entón, pídolle, por favor, que se cale. E se quere, depois fala comigo o que queira. Todo eso... Non, é que aquí non pode falar. É que aquí... Mire, non me faga ter que adoptar as obrigas que me dá o cargo dunha sesión plenaria. Vale, non, é que non, porque isto non vai así. Aquí estamos, para estar aquí hai que ir dunha lista. E ten que elegirnos a xente de Gondomar, vale? E os veciños poden participar dos plenos cos asuntos a tratar se presentan un escrito e o presidente do plenario lle dá a palabra. Vale? É iso que ten que facer. Ahora, non pode ser isto que empecemos a falar todos. Se usted quere falar comigo, a salir, falamos. E cando queira, veña ao despacho que eu estou para escoitalo como tantas veces o fixen sobre este tema. Vale? Eu só volvo a dicirlle, vostede, latino, non ten a palabra. Non ten a palabra. Eu ás asambleas de Montes non vou a falar. Vale? Pois xa está. Vamos a ter a festa en paz. O que si lle digo... No. O que si lle digo unha cousa, eu estou falando dos feitos que se están debatindo en este punto. Non estou falando, eu non personalizo nadie. O que digo é, aquí está unha administración pública. Aquí hai un expediente donde se resolven dar 2 licencias, cos informes técnicos do arquitecto, da directora de obra, da jurídica, con todo o mundo. E esas licencias as dá unha persona que está ostentando o cargo de urbanismo, que é o señor Araúxo, baixo o meu mandato. E se fan esas obras, e se as obras non se axustan á licencia, o que hai que facer é facer unha inspección e paralas, ou en todo caso non legalizalas, hasta que restituya a legalidade. Vale? Iso primeiro, estes ten que sabelo de sobra que leva aquí moito tempo. Vostede o que discutía e o que decían é que ese muro non era a conservar porque era un muro de terra con 4 pedras. Vale? Moi ben, está que non, decían que non era a conservar, que era un muro que tiña que facer o retranqueo, que había que facer o retranqueo. Bueno, non, vale. Os arquitectos o dixeron, de segunda instancia volvo a pedir, entre no expediente, un segundo informe do arquitecto municipal que volva a ser igual ao anterior que fai a primeira vez, unha segunda visita. Volvo a pedir unha segunda delineación que volva a facer a inspectora e tal, e volve a ser coincidente. Vale? E despois de todo eso, que debería quedar aí o asunto, en todo caso, ir ao xulgado, traise este pleno a revisión do oficio que non debería nin procedía porque ir sobre os actos propios da administración. E mandouse ao Consello Consultivo. E o Consello Consultivo o que ven a decir claramente é que están ben otorgadas as licencias de acordo aos informes técnicos. Se ustedes creen que esa obra, esas 2 obras para as cuales había licencia e un proxecto que as avalan non están ejecutadas de acordo á licencia e ao proxecto, teñen que denuncialo. E teñen que meter un escrito e constatar e facer ver que ese proxecto non está ejecutado como tiña que estar esa obra e que se fixo ao marxen da licencia que se otorgou. Pero cando é o que teñen que facer e a min preséntenme ese escrito, e eu son o primeiro en facer o cumprimento da vigilancia urbanística, pero non das licencias, e o fagan. Pero, ollo, esas obras, que eu non digo, non vou entrar aí, esas obras están supervisadas por técnicos municipales, non políticos, e esa licencia, aparte de que foron dadas do ano 18, esas 2 licencias teñen licencia de primeira ocupación otorgadas en agosto do 2024. Para que ustedes den conta, a licencia de primeira ocupación a informan os técnicos municipales. Eu non vou a mirar a casa se está ben feita, de acordo ao proxecto. Eu non, vai o técnico municipal. E cando o técnico municipal do seu informe dice está todo perfecto, eso vai á Xunta de Goberno. E a Xunta de Goberno, ou o alcalde, concede a licencia de primeira ocupación. Eu non superviso as obras. Ahora, se ustedes creen que esas obras de primeira ocupación e esas licencias están otorgadas mal, porque as obras non se axustan, denúncieno. Denúncieno, pode ser. Denúncieno, pero o que lles digo é que os informes dos técnicos aí están. E eu, de entrada, non creo que os técnicos vayan informando cousas que non son. Ahora,
se o fixeron así, e se calquer cousa, eu vou cumprir co meu traballo, que é dirimir responsabilidades. Agora, isto non é un debate político, que é o que quero chegar eu. Este é un debate xurídico, este é un debate de legalidade. Aquí, se se hubiera dado unha licencia con informes en contra, ou amiguismos, ou cousas raras, podía ser un debate político. Aquí se deu a licencia de acordo a todos os informes, un e cada un, dos técnicos municipales, que do contrario, se non se dera esa licencia, cos informes favorables, a autoridade houbera cometido un delito de prevaricación por omisión. Vale? Porque nós tendo, se están os informes todos para dar licencia, temos que dala. Non é dou así quero, non. Hai que dala. E iso, se non se dá, e se demora esa licencia, ese é un delito de prevaricación administrativa por omisión. Vale? E nós cumplimos co que temos que cumplir. E agora o Consello Consultivo, que era a última duda que quedaba por despexar, pois dice que está ben. Se ustedes creen que esa licencia ou que as obras que se fixeron non se axustan ao proxecto, denúncieno. Denuncio. Vaya ali, faga un informe fotográfico, usted delineante, cotexe unha cousa a outra e poña encima da mesa. E eu son o primeiro en supervisar eso. Denúncieno, e a mí eu teño razón, e se teño razón, pois oye, se é verdad que alguén fixe un informe falseando a realidad, pois cada un que atenda do seu. Agora, isto non é un debate político. Es que este punto xa tiña que ser dar conta. Non tiña nin que ser aprobado en contra, porque é dar conta de un resultado do Consello Consultivo que é vinculante, Por lo tanto, eu creo que isto non dá para máis. Fagan ustedes o que consideren. Eu non podo facer nada. Eu dou os informes, eu dou as licencias, bueno, neste caso deu o señor Araúxo da Xunta de Goberno, bueno, pero el supervisas, porque a Xunta de Goberno non ve ninguna licencia que o concejal de urbanismo entre no perfile. Porque se veñen cos informes favorables, a mí se o concejal de urbanismo me mete da Xunta de Goberno unha licencia co informe favorable e non me diz nada, o día seguinte ceso. Evidentemente. Por ter un informe desfavorable. No, perdón. Dixen co informe desfavorable. Home, claro, e non me di nada, o día seguinte perdo a confianza total en él. Só lo jodería. Pero bueno, isto non dá para máis. Señor Araúxo, é o que hai. Ahora, usted colle o expediente, se cree que se fixo algo mal, pero eu podo dicir, e acabo con isto, muros tradicionales a conservar do Concello de Gondomar hai centos. Nos pode gustar ou non. Eu sei de xente que non é capaz de meter o seu coche porque ten un muro tradicional e o arquitecto e os técnicos non o deixan tirar. E a mí me gustaría, e pasou en Borreiros en moitos sitios, do Castro, e non sei que, non sei canto. Que fago? Empezamos a tirar muros cos informes en contra dos técnicos. O paso seguinte é que calquera de vostedes, con toda a razón do mundo, iría á Fiscalía dicindo que o alcalde deu unha licencia cos informes dos técnicos en contra. Entonces, non sei, habría que ver que é un muro tradicional, que se entende por tal, moitas cousas, pero esas interpretacións, sí, pero esas interpretacións están máis que faladas. E todo o demás, eu acórdome. Usted non se acorda da casa da Coca, en Borreiros? Que eu quería tirar para facer aquí un cruce grande e a vostede non a quería tirar porque era a conservar? Non se acorda diso? Aquí están os veciños de Borreiros. Eu teño un proxecto para tirar a casa da Coca, ampliar aquilo e toda a historia, sendo Araúxo o meu concelleiro de urbanismo, negouse. Porque dice que aquela casa ten que ser a conservar. Unha casa que non está recollida en patrimonio, nin ten valor ningún. É verdad. Pero aí está o informe do técnico municipal. Claro. Claro. Hai informe do técnico municipal, como dice que a conservar, el a conservar. Sin embargo, en outro sitio, cando o informe do técnico municipal, a ver, Araúxo, Paco, podes chamarme, que non. Esa, mira, a casa a casa da Coca, por chamarlle así, que non sei se era un apodo, se era, eu creo, non sei, pero non digo con falta de respeto, vaya por diante, Bueno, pero non sei como chamaban ali pero non sei como se chamaba a señora. Era a señora que vivía ali. Bueno, pero non teño por que chamarlle por un apodo se non procede, menos públicamente. Eu non sei como se chama. Aquela casa non está recollida por patrimonio ni ten ningún valor patrimonial. Solo ten o valor do que lle dá a lei de urbanismo, que dice que os barrios tradicionales
deberán ser preferentemente a conservar. Claro, e como aquilo é un barrio según o arquitecto e según vostede a conservar o barrio do Telleiro que non se pode tocar, pois do seu momento aquela casa se reformou e ali está para os paxariños, cando o normal é que se houbera tirado e se houbera feito un cruce máis amplo, todo aquilo tal, adoquinado, unha cousa tal, pero bueno, e eu por que non me metín en eso? Por non ir en contra súa, que era o meu socio de goberno, e do arquitecto, no, é do arquitecto municipal, porque non quería, digo, se me meto en isto, acabo do xulgado, ou tirar a casa e tal. Bueno, pois daquela usted, a casa era a conservar, aquí non se podía tocar e tal, e sin embargo, pois chegamos a un muro, pois oye, pois pasa o mismo, eu poño un exemplo aquí, a min viu uns propietarios dali de Borreiros da carretera que fixeron un muro que querían deixar o retranqueo, que querían deixar eles. E o arquitecto dixolle que non, que el muro se tiraba e se construía na mesma línea. E fixo un muro diferente do que había, radicalmente. Da mesma pedra, da mesma construcción, de cachotería do país. Pero o muro non ten nada que ver. Bueno, fíxose dunha construcción. Hai outro debate, pero pois non, é un debate moi triste, que uns veciños, queiran dun momento dado pois facer un muro e deixar o retranqueo de 1 metro ou 2 para que pase a xente e que desde a administración se lle diga que non, que ten que facelo do mesmo sitio e punto. Pois claro que fixeron un muro de cachotería da mesma pedra. Non. O que se lle pediu. Caro porque claro, lle obrigan. Non, se lle obrigou a facer un muro en condicións da mesma tipo de pedra do país, non sei que, non sei canto, peor para eles, pero como eso moitos. Eu sei dun caso aquí do Pazo do Conde, sin ir máis lexos, onde non entra unha persona con ambulancia nin con nada para casa e hai un muro tradicional e non pode tocarlo. E o home está desesperado. E que lle fai vostede? Se os arquitectos non lle deixan. E é unha licencia tamén que otorgou usted. Unha casa aí que en vez de deixar o retranqueo é un balado, un balado de terra con 4 pedras. Eu guíome do que di o técnico. Claro. Usted? Sí. Que pasa? Non se fixo o técnico. Vale, pois espero que presentes a denuncia de incumplimento de que a obra está mal ejecutada, porque a obra se fixo, según o que di Araúxo, non se fixo acordo ao proxecto. O muro está mal colocado, o muro está feito de outra maneira, vostedes manteñen o mismo, está mal ejecutado. Aí hai que pedir responsabilidades e hai que mirar. Presenten ustedes un escrito do Concello e eu automáticamente vou a porme con ese expediente, vou a pedir que se me aclare de los informes técnicos ou periciales o que sea, a ver como se deu esa primeira licencia de primeira ocupación sin axustarse a obra o proxecto e nada máis. Bueno, votamos. Votos a prol desto, abstencións. Veña, queda en contra. Vale, en contra do Consello Consultivo. Pasa nada. No, espero que algún día cando veña en contra do Concello, vale. Hai moitas. Ben, pasamos ao punto número 9, que é a actividade de control. Damos conta dos decretos do mes de outubro. O punto número 10, damos conta dos decretos do mes de novembro. O punto número 11, información a remitir ao Pleno da Corporación por parte do Departamento de Intervención do mes de decembro do 25. Do apartado de mocións, o punto número 12 é unha moción de Manifesto Miñor, a quen lle dou a palabra. Perdón, señor Araúxo, vou ausentarme do pleno 5 minutos, me sustituye a teniente alcalde. Bos días, cando queira, compañeiro.
en funcións. Bueno, a moción é... Pero un minuto... Alégrome moito de que estea a alcaldesa. A ver. Antón, volve a dar. No, fun eu, Antón. No, pero ali non podo falar. Ahora sí. Bueno, esta moción tampouco ten... non ten dificultade de entender porque é unha situación que todos coñecemos, que non é a primeira vez que pasa, pero que irá a maiores, non? E é que na subida ao Chano Piñeiro aquel valado ali inmenso que hai non ten un taluz, non ten unha pendiente suficiente, as chuvias moven as terras, esbarrulla e crea situacións de perigo para as familias e para os nenos, incluso para os autobuses que suben, non? Isto ten pasado outras veces e eu creo que desta volta alarmou bastante e eu creo que chegou o momento de que algo hai que facer ali para resolver esa cuestión, non? Se revisan a documentación no plan xeral do 97, que ese colexio é fruito dunha cesión por un convenio que hai ali, que deu lugar a ese cole, pois xa se contemplaba paralelamente ao colexio un vial paralelo que sairía a carretera da Ramallosa, non? Que sería unha boa situación, unha boa maneira de evitar que os autobuses deran volta ali, que eran situación de perigo, que subiran e baixaran polo outro lado, collendo os nenos e descargándos, digamos, non? E permitiría tamén a algúns pais subir cos coches, sobre todo nos días de chuvia e demais. Ben, agora pasan os buses, prohibiuse pasar aos coches das familias, que algúns siguen pasando, e entón a situación de perigo sigue estando máis agravada aínda. Ben, o que propón a moción é moi simple. Primeiro, que se inicien as xestións pertinentes e a elaboración dos proxectos técnicos necesarios para proceder coa máxima urxencia a construción dun sistema de contención de terras que garanta a seguridade da comunidade escolar que pasa por ali toda, non? En segundo lugar, tamén volver a facer as mesmas xestións e elaborar os proxectos que sean necesarios tamén para ensanchar o vial. Eu creo que ese vial da parte de abaixo é fácil ensanchar, quítase a curva, daríase incluso a mellor unha beira rúa máis ancha para que suban os nenos por ali, é dicir que iniciar esa tramitación. E logo, por último, tamén elaborar un proxecto máis ambicioso que sería esa saída a estrada Ramallosa-Gondomar, que, por certo, estaba contemplado, non sei se lembran, naquel famoso proxecto do ano 2008 ou 2009 que se chamaba MOVE e que logo quedou en nada porque no caso de Gondomar contiña algunhas burradas, non? Pero esa precisamente non o era, non? É dicir, que hai antecedentes abondo para mirar, proceder a estudiar esa solución. Ben, eso é o que se pide. Agora veñen as vacacións de Nadal, podría ser un bon momento mellor para actuar ali, non sei se daría tempo ou non, pero un muro de pedra eu creo que non se tarda moito en construir e salvar esa situación que, xa digo, pode ser perigosa. Nada máis, gracias. Alguén quere a palabra? Non? Pois vamos a votar, sin máis. Votos a prol desta moción? Votos en contra? Abstencións, entendo que nada, verdad, secretario? Volvemos a segunda. Sí, somos 8-8. Pero espera que está o secretario. Volvemos a votación. Volvemos por segunda vez a... Sí que hai.
Claro, porque sois, efectivamente, 8 votos en esta parte. Perfecto. ¿Sí? Volvemos, secretario. ¿Votos en contra? ¿Votos en contra? ¿Votos a favor da moción? 8. Abstencións non hai. E agora, voto de calidade. Voto de calidade en contra. Seguimos. Moción do PP, moción Camiño e lavadoiro da estrada en Donas. Paula. Espera, que isto vai despacio. No, pero antes que quería presentar el nuevo mapa, porque metí el equivocado y el que puse está saltado. Entonces, esta es una copia, no metí por registro también, esta es una copia para presentar el que es, para que lo tengan. Votamos. Entiendo que. En este caso no, porque ¿No? es Perfecto. el cambio que es. ¿Me pides? No es, digamos, una enmienda, es el camino que es. Secretario, presentamos el camino que está. No es una enmienda, es el camino que es. Ese es el camino, es que el plano metí. No corresponde al camino que soy. Claro, lo tenía para otra moción, pues me equivoqué. Pero lo metí también por registro. Es que le salto. No, le salto a ella. Sí, perdón. ¿Le doy otra vez? Sí, no, cuando Ya quieras. está. Gracias. Esta moción es para solicitar el arreglo del camino y sobre todo el lavadero de la estrada en Donas. El artículo 18.1 de la Ley de Bases de Régimen Local establece que los vecinos tienen derecho a exigir la prestación y en su caso el establecimiento del correspondiente a servicios públicos, en el supuesto de constituir una competencia municipal propia de carácter obligatoria. Así en la Ley de la Administración Local de Galicia como en la Ley Reguladora de las Bases del Régimen Local establecen que, entre otras, son competencia de los ayuntamientos los servicios de alumbrado público, de pavimentación de las vías públicas urbanas, la conservación de caminos y vías rurales y alcantarillado. Vecinos de la parroquia de Donas se pusieron en contacto con nosotros para denunciar el mal estado de conservación del camino marcado en el plano adjunto y el pésimo estado en el que se encuentra el lavadero de la zona. En una visita hecha a la zona pudimos comprobar la verdadera necesidad de una actuación de mantenimiento tanto en el camino como en el lavadero en total estado de abandono, tal y como se pueden comprobar en las fotografías adjuntas. Es por ello que el Grupo Municipal del Partido Popular en el Ayuntamiento de Gondomar somete a la aprobación el siguiente punto al Pleno. Insta al Gobierno Municipal a comenzar las gestiones necesarias, permisos, proyectos y financiación para el arreglo del camino de Astrada marcada en el plano adjunto, así como en el lavadero que se encuentra en un estado ruinoso. Puse en la moción, que eso sí lo puse bien, metí las fotos del estado que está este lavadero y creemos que sería bueno retomar y recuperar un lavadero tan emblemático como tiene ahí la zona de Donas. Es para que quede constancia y por eso siento lo del fallo del plano, pero me di cuenta cuando estaba revisando la documentación que había metido el plano que no era. Entonces, para la votación. Gracias. Gracias. Cando queiras. No. Cuidado, isto... Ahora sí. Bueno, bos días a todos e a todas. Gracias, alcaldesa. Vamos a ver, señora Bouzós, en relación ao camiño, menudo susto nos meteu, ¿no? Cando miro a
a moción e o plano, digo eu, pero se este camiño está impoluto, leva menos dun ano feito, non? Pois nada, como ben saben e todos sabemos, entre outros, entre moitos camiños que se prepararon, o da barrio Estrada da Estrada se preparou tamén, dándolle servicio, e bueno, como se merece os veciños dali e outros en outros lados. Vamos facendo como se poden, pero bueno, penso que neste momento un montón deles. Entonces o que aquel barrio ali se lle deu un bo servicio co camiño co que se equivocaron e meteron no plano, dicen eu. En un principio había pensado, non? Digo eu, isto fixeron unha moción e ni siquiera foron a zona, hai un ano e non se enteraron que o camiño está asfaltado. Pois non, está ese e moitísimos máis. Nada, pois aclarado ese tema, como dicía, no barrio se deu o servicio que teñen as casas. O camiño que solicitan o lavadeiro, bueno, pois o lavadeiro sí que está feito nunha parcela municipal, de todas formas non está inventariado na relación de bens do Concello, pero iso é un tema que bueno, hai que solucionalo. É un lavadeiro que ten un montón de anos, e bueno, no seu día, como pasou nos anos 60, 70, se estropearon un montón deles, non? Pois querendo naquel momento darlle un servicio para poder estar lavando cando chovera, co seu parte de arriba, que está feito en ladrillo, cemento. Isto, pois, o día que sabemos, non? Que sempre se dá a conservar o que é a parte antigua, por dicirlo así, do lavadeiro, como todos. O lavadeiro referido, pois sí que está dentro dos plans deste goberno, como se está facendo moito en Vilaza, en Borreiros, en Randufe, todo eso. Este lle tocará tamén, vámonos facendo como se pode, cos medios co que temos, aproveitándonos a veces de subvencións, a veces de obradoiros. Ese é un dos que está pois tamén na lista deste goberno, como todos, este e todos. Con tiempo os iremos facendo. Restaurante a parte que toca, a parte o que é antiga, non? Referido ao camiño, eu creo que na zona lle demos un bo servicio a todos os veciños como se merecen, contra as estradas que asfaltamos, pintamos e todo. Este é un camiño sin quitarlle mérito, pero un camiño estreito destos de antes, que entraba o carro, que ten 1,20 m, 1,50 m, 1,70 m en algún sitio como máximo, e bueno, que agora entra algún chimpín destos ou algún tractor destos pequeninos hasta unha zona, pero que casi non ten servicio, senón non estaría xa con esa maleza, porque ao andar por eles poden coller maleza os bordes, pero non tanto. Que sí que vamos a limpialo, arreglalos. A nosa idea deste goberno é facelos todos que queremos. Llevamos dando un pouquiño de prioridade pois onde hai casas, onde hai, bueno, según o servicio que fagan. Ali fai un servicio para fincas, todas elas son fincas rústicas, non hai nin casas, nin hai a posibilidade de que as vais a ver porque bueno, son fincas rústicas. Eso, que de todas formas o temos no plan, na lista de desbrozar. Pensei que podía estar o día de hoxe desbrozado, pero no, calquer momento estará limpio e todo eso. E despois, nada, o lavadeiro o lavadeiro temos na lista de todos, cando lle toque todo eso, pois eso habrá que inventarialo e facer un estudio pois cando lle toca para preparalo. O camiño o seguiremos mantendo e bueno, tampouco llevou agora aquí o llevamos a ofrecer que vamos a asfaltalo mañán. Hai outros camiños que dan a vivendas e todo que teñen prioridade. Temos que darlle servicio antes aos veciños donde hai grandes necesidades, que ainda hai, cada vez se van preparando máis, como dicía antes, pero bueno, non é de máxima prioridade. Entonces, nada, que estamos no tema, que eso tiñamos, ainda que non trouera unha moción como todos, non ese todos os temos na lista, cousa que nunca se fixo, que se están arreglando todos pouco a pouco. E o camiño pois o iremos mantendo e limpando. E bueno, en un principio, pois, creo que nada máis. Se algunha aclaración máis queren, algunha dúbida que teñan, pois aquí estamos, que para eso estamos, para contestarlle e aclarar dentro do posible. Moitas gracias. Gracias, Manolo. Alguén máis pida a palabra? Sí, pero no va. Ahora. Cuidado, é a tablet, non son eu, Gracias. Ya está. Gracias, presidenta. Nada, pois agradezolle ao Partido Popular e á señora Bouzós que presenten esta moción, sobre todo porque fai referencia á miña parroquia, a Donas. Tamén quero aclarar e deixar público que o alcalde non está aquí presente para confirmalo, pero nos, dentro da Asociación de Veciños, fixemos unha reunión fai, non sei, un ano, en marzo, máis ou menos,
e trouxemos unha batería de propostas de arreglos de fontes e lavadoiros nas que se incluía este lavadoiro, que porque fixemos un traballo de campo e sí que fomos por ali e sí que fai falta un arreglo, pero sí que é certo que o millor, e non é por despreciar o millor este lavadoiro, hai algún máis antigo, como pode ser a Fonte da Virtú, etc., que xa teñan acceso a xente, ao mellor o mantemento e o arreglo deses outros lavadoiros, igual é máis interesante se xa o camiño está adecuado, non o acceso ao lavadoiro como tal, pero o que lle dá servizo ás casas xa está arranxado, pois o mellor darlle prioridade a outros que xa teñen un servizo e que teñen máis antigüedade e son máis coñecidos na parroquia e son máis importantes. Tamén, bueno, o meu voto vai ser a prol desta moción, por suposto, pero quería tamén solicitarlle a señora Bouzós que cando se trouxera tamén algunha inversión para a parroquia, como foi o da a inversión no mosteiro e demais, pois que non se puxeran de lado, que votaran a favor e non só se colocaran na foto para a presentación desa donación. Moitas gracias. Gracias, Ángel. Algún máis quera a palabra ou pecha a moción Paula Bouzós? Quere pechala ou... Sí, quere? Perdoa, Paula. Ahora sí, no, casi nos dá máis traballo a conectar, casi non merece a pena. No, simplemente aclarar e comentarlle aquí ao compañeiro Ángel, que só dixen antes, que o temos en lista, como temos moitos, e se iba dando prioridade por antigüedade, por disponibilidade, por accesibilidade, por todo, ese é un tema que o temos aquí, bueno, que ten aquí temos nos no goberno, e temos todos, se foron preparando, como dixen, o de Randulfo, de Borreiros, o de Vilaza, todo eso, isto ya tocará, non lle vou a dicir que vai ser antes, nin despois, pero eso é un tema que o tiñamos xa desde fai tempo, e todos se foron preparando uns e outros irán facéndose cando lle toquen a solicitude que vostede fixo no seu día, claro, que consta aquí esa e de outras cousas máis. Unhas se van facendo e as outras as iremos facendo tamén. E, bueno, que é un tema que só tiñamos, inda que non entraran a moción, e igual, tanto é que o noso voto, creo que a alcaldesa creo que vai ser en contra, porque é un tema que temos xa en camiño feito. Limpio, con accesibilidade e tal, o mirarán dentro duns días case seguro. E o outro, pois, como lle vai a tocando, é un tema que nos só tiñamos, polo cal non procede que nos, pois, que votemos a prol desta moción cando é un tema que o goberno só ten na súa lista e na súa línea de traballo. Simplemente aclarar iso, nada máis. Moitas gracias. Gracias. Cando queira. Gracias. Gracias por la información y, ante todo, por la claridad de estas obras, pero sí es cierto que, ante todo, que aunque no lo tengan como prioridad lo de hacer la inversión para la reforma, porque, como bien acaban de comentar, hay otras que tienen prioridades, sí les pido que por lo menos limpien, desbrocen, que eso pueden verlo en las fotografías, no es ni de un año ni de dos, la gente no puede ni ir ni estar, es por lo menos facilitar eso. Yo creo que se puede hacer y después ya le tocará la prioridad, como acaban de decir, que tienen otras prioridades, de que son más antiguos y todo lo demás, para poder invertir en la zona y en la parroquia de Donas. Y sí quería aclararle al señor Ángel, al compañero, que el Partido Popular y Paula Bouzós no se pone de lado para las inversiones de la parroquia de Donas. Hay una inversión, efectivamente, de 1 millón de euros, 1 millón y algo, que va a venir para Donas. Lo único que ha hecho el Partido Popular, aquí consensuado con todos los compañeros, ha plasmado que las inversiones para ellos pues deberían de estar en otras necesidades. Siempre hemos dicho para la parroquia, que nos parece bien, y no a lo mejor en esa plaza es tan lícito como el proyecto que ha presentado el alcalde y que usted ha ido a cara descubierta
abierta y es lícito y sin ningún problema. Creo que no le hemos puesto para nada, solamente que tenemos un punto de vista y un criterio que consideramos de esa manera, de lo cual aún así vamos a seguir apoyando, que creo que lo hemos hecho, lo que es la inversión para la parroquia de Donas. Quiero que quede claro, en ningún momento nos hemos puesto de lado, solamente hemos dado otra perspectiva donde invertiríamos el dinero, que sigo diciendo es tan lícito como cualquier otra. Gracias. Sometemos a votación esta moción. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Hai empate, hai que volver a repetir a votación. Volvemos á segunda ronda. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? 8. Voto calidade da alcalde. En contra. Seguinte punto, moción do BNG, moción contra a violencia machista. Bo día de novo. Esta moción non se pudo traer no mes do 25N, o día pola erradicación da violencia contra as mulleres, porque non se convocou pleno, como suele ocurrir últimamente, e é unha moción de denuncia do negacionismo da violencia machista e a prol do incremento dos recursos públicos para lle facer frente. Porque a violencia machista é unha realidade incuestionable, constitúe un problema de dereitos humanos e o principal problema da vida das mulleres. E dado que o dereito a ser libres e vivir sen medo e sen violencia ten que estar vixente todos os días, é necesario que as institucións dediquen máis recursos contra a violencia machista estructural deste sistema patriarcal no que nos estamos insertos tanto no ámbito doméstico como no social e institucional. Ano tras ano, cada vez as cifras son máis arrepiantes. Neste exercicio Galiza xa padecimos feminicidios de Josefa en Obolo, de Maricha na Coruña e tamén o de Marisol Costa en Campo Lameiro, aínda que de momento non consta como víctima oficialmente da violencia machista. E non só iso, na nosa provincia os datos do Ministerio do Interior revelan que hai 1920 mulleres, 14 delas menores de idade, no sistema Bioxen, o que supón un incremento do casi o 13% máis con respecto ao mesmo período do ano pasado, e estas cifras resultan alentadoras, mas tamén o é saber que a Fiscalía Xeral suliña que na provincia de Pontevedra, concretamente onde nos vivimos, é a máis lenta de todo o Estado en avaliar as víctimas, con atrasos de ata 14 meses para emitir informes imprescindibles para fundamentar sentenzas. A pesar de que a legislación que en Galiza é pioneira en todo o que ten que ver coa violencia machista, coa lei galega que se aprobou xa no 2007, a pesar de que houbo avances grazas á presión da movilización das mulleres, houbo diversas melloras, sí, pero non é suficiente. O sistema de loita contra a violencia machista sofre a desidia do Partido Popular no desenvolvemento do marco legal con recortes aplicados nos servicios públicos durante as crises económicas. Este verán puidemos saber o informe demoledor do Consello de Contas da propia Xunta, da propia Galiza, no que se avalían as políticas públicas da Xunta en materia de violencia machista no período 2018-22, que sinala que só se destina a prevención o 3% dos recursos e ademais sinala un recorte de persoal e falta de construción dun sistema público e directo de atención ás vítimas, descansando funcións que lle son propias á Xunta nos concellos ou sobrecargando a prestación tamén e a privatización dos servizos. Os centros de acollida de vítimas de violencia son entidades municipais ou propiedade de entidades privadas. A Xunta privatizou no ano pasado os centros de crise 24 horas para atención á violencia sexual. Tamén nos queremos facer mención a que privatizar ou dar a empresas multiservizo servicios tan sensibles non é bo, e así tamén se pode comprobar, por exemplo, o que pasou co tema das pulseiras de control telemático no Estado, que tiveron eses problemas precisamente por estar externalizadas, como decíamos antes, privatizadas. Nun contexto de avance e normalización de posicións negacionistas, especialmente na mocidade, que incluso chega a amosar posturas contra o feminismo que coinciden coa defensa ultraliberal de valeirar os servicios públicos
Urxe neste momento, por tanto, unha resposta que aposte por máis recursos e máis servizos públicos e denunciar de forma clara e directa que cuestionar a violencia machista é violencia machista e que privatizar e desmantelar os servizos públicos resta capacidade na loita pola igualdade contra a violencia machista e é unha forma máis de negacionismo. E aí hai que sinalar aqueles gobernos ou aqueles grupos políticos que apoian ou se apoian en forzas políticas que son plenamente negacionistas. E hai que ser relevante o propio Núñez Feijóo, voceiro principal do Partido Popular a nivel do Estado, xa anunciou que se chega a ser presidente do Estado español vai derrogar a lei do sí e sí, do solo sí e sí, perdón, porque non a considera aceitada e hai que dicir que é unha lei que preserva dereitos das mulleres e que, dende logo, non debe ser derrogada e me parece moi, moi grave que se diga. Como non me dá tempo agora a decir as medidas que quere a moción pedir, deixo para a seguinte intervención. Gracias. Gracias. ¿Alguien toma palabra? Gracias. Sinceramente, señor Rodríguez, que usted, que su grupo además nos venga a hablar de igualdad, no deja de sorprender. Sin ir más lejos, me gustaría saber qué piensa usted de Rogelio Santos Queiruga, realmente un componente de las listas europeas del BNG, que dijo lo que dijo de nuestra secretaria general Paula Prado. Hay que porlle unha bomba na, ¿verdad, señora? Y eso no es machismo. Un cursillo le deberían de dar. Sin ir más lejos, el boicot, el acoso que tuvo y que tiene la consellera Fabiola, eso tampoco le parece ni machismo ni nada por el estilo. Sin ir más lejos, las represalias también que ha tenido la consellera Ángeles de Medio Ambiente, eso tampoco le parece machismo. Por eso le digo que me sorprende que ustedes nos vengan a dar clases al Partido Popular, al Gobierno de Galicia y a la Diputación de Pontevedra en educación de machismo, cuando ustedes en sus propias filas con cargos, y sin ir más lejos, europeos, están teniendo una conducta hacia las mujeres, no nos olvidemos, hacia las mujeres bastante reprochable y a tener en consideración. Desde aquí además se pide varias justificaciones, ¿no? Que se siga trabajando y otra más. Creo que la Xunta de Galicia año tras año está invirtiendo y está trabajando para corregir y para mejorar, ante todo, las ayudas y convenios con lo que es la igualdad. Está intentando y mejorando, sin ir más lejos, esperemos que para este nuevo año salga que están trabajando para mejorar lo que son las ayudas con los TIN. Y eso todo nosotros desde luego lo vamos a seguir apoyando. Y desde Diputación, que también dicen ustedes que se bajan las cuantías y todo lo demás, ahora mismo que he cogido esa área de igualdad y bienestar, le puedo asegurar que vamos a seguir trabajando en la línea de mejorar. Es más, estamos yendo en consenso con un departamento de igualdad donde apoya la línea que está siguiendo este nuevo grupo del Partido Popular y nueva Diputación, y vamos a seguir defendiendo esas líneas. Sin ir más lejos, le puedo decir con datos, seguimos manteniendo y haciendo los programas no solamente en igualdad, sino que, como bien sabe, cogemos otras áreas como es deporte, cogemos otras áreas como es cultura, cogemos otras áreas como es el Museo de Pontevedra, y seguiré en la réplica. Gracias. Manola. No, digo, se quiere seguir ca... Sí, pero no sé si había otra intervención. Vale, pues sí. Como luego tenga un turno de fecha, ¿no? Sí, correcto. Bueno, vamos a seguir directo. Pero un minuto. Que se me... Perdón.
Cando queira. Digo que vamos a seguir co que propón a moción, porque non deu tempo antes. Primeiro dice que un acordo da corporación denunciando o negacionismo da violencia machista como unha nova forma tamén de violencia machista. Instar o goberno do Estado a creación do xulgado específico de violencia sobre a muller para a provincia de Pontevedra, que está pendente, tal como foi recollido no acordo de investidura. Ao goberno da Xunta atender as recomendacións e deficiencias sinaladas polo propio Consello das Contas, non o di o bloque, o di o Consello de Contas, e o informe de a Fiscalía e todas estas entidades tan realmente competentes para facelo, non? Incremento de persoal para os fins, incremento de horario das persoas traballadoras, incluso fixación de ratios mínimos para o persoal para que non haxa CIMs que estean infradotados, e tamén financiamento, e devolver ao sistema público os centros de crise 24 horas. Bueno, a atención, por exemplo, na atención primaria e tamén para os casos de violencia de a psicoloxía clínica tan necesaria para detectar ademais eses casos, non? Instar o goberno da Deputación a reforzar e potenciar a área de igualdade, que este ano, aparte de que está por debaixo o orzamento... Manola, disculpa. Perdón. Por favor, un pouco de silencio na sala, que este tema tamén é importante, non só os camiños. Gracias. Exacto. Grazas, Presidenta. Aparte de reducir sensiblemente o orzamento desde o que tiña o goberno anterior ao Partido Popular na propia Deputación, este ano eliminan a partida para facer actuacións en concreto contra a violencia machista e privan, por tanto, por exemplo, a concellos como Gondomar a que poidan traer actividades dese tipo que son necesarias, porque a formación e sobre todo a nosa mocidade está moi necesitada deste tipo de actividades. E logo, por último, instar ao goberno a dotar dun orzamento suficiente e específico a área de igualdade para desenvolver todas as políticas do plan de igualdade aprobado, que nomeadamente as da área 3, que son as de accións de prevención de violencias machistas, e que como o CIM vive de poucos recursos e normalmente de subvencións de outras entidades, si se recortan por parte da Xunta e da Deputación, dificilmente van a ser implementadas no Concello de Gondomar, e elaborar un protocolo contra a discriminación e o acoso laboral ou sexual para o Concello de Gondomar, o que ten obriga polo número de traballadores e traballadoras cos que conta esta institución. E como non vou ter tempo agora para rematar todo aquilo o que a señora Buzós me dixo, pois vou deixar para o turno de peche desta moción. Grazas. Alguén toma a palabra e xamoslle a señora Rodríguez que continúe. ¿Sí? Usted está diciendo, sigo diciendo, no me contestó, pero bueno, me contestará después, como bien dice. Le digo que la Diputación de Pontevedra sí subió el apoyo a los concellos y a las entidades sociales, ha pasado de 380.000 euros a 460.000. Ha creado programas y sigue con programas como programas en materia de igualdad como Mais Xuntas, nuevos premios para conciliar a la sociedad e ti que pensas de igualdades, as boas prácticas de igualdades, nuevas propuestas culturales como Mulleres de Palabras y nuevas entidades como Ateneo Provincial de la Igualdad. Sin embargo, sí es cierto que se sigue trabajando en programas donde el antiguo gobierno las tenía en valor y seguimos diciendo que las cosas cuando funcionan hay que seguir manteniéndolas y no por ello quiere decir que no se crean nuevas líneas nuevas para que se siga funcionando. Premios a las mujeres no foco pasamos, son 10.000 más de los presupuestos del 2023. Mujeres que opinan también hemos subido las cuantías. Aquí faltan páginas, también se ha subido la cuantía y aquí están seguimientos, actuaciones y fechas señaladas que se están haciendo, lo que es el 25N y el 8M. Sí, creo que realmente se está trabajando y se está mejorando para poder, como bien dice usted, para poder transmitir y favorecer lo que es la igualdad,
pero siempre de la mano de un departamento que hay en Diputación de Igualdad que avala lo que se está haciendo y lo ve apropiado. También es cierto, si en algún momento, y creo que eso se dijo también en el Pleno de Diputación, si en algún momento el propio departamento se necesita para ampliar alguna partida de igualdad a lo largo del año, ese problema no lo vamos a tener y se ampliará. Sí es cierto, a la parte que vamos de la Xunta, sigo manteniendo lo mismo. La Xunta desde el minuto 1 ha ampliado y ha apostado por la igualdad, ha apostado por no tener la violencia de género y si Dios quiere esperemos que este año, como sí es cierto que es una demanda y una necesidad de todos los concellos, en la ampliación y en la mejora de lo que es las inversiones en los CIN. Y entonces por la parte que corresponde a la Xunta y Diputación, nosotros le vamos a votar en contra. Sí, también es cierto que lo que es el protocolo que usted propone aquí, a lo mejor es tirar ya una lanza hacia el concello que propone para el concello Dios. No, sí, que lo estábamos debatiendo, que por encima siempre lo dijimos, hacerlo en la mancomunidad, si antes tenerlo en los concellos no procede, pero sin embargo, si por eso hay que hacer que solucionar algún expediente sobre el acoso laboral, hay un protocolo ya de Diputación que es un arma para que las administraciones puedan funcionar. Que debería de tenerlo y que como sugerencia me parece estupendo, perfecto, pero sigo diciendo, si para trabajar y para tener armas el concello lo puede coger de Diputación, que hay un modelo y hay uno que está funcionando. Gracias. Sí. ¿Alguien máis quere intervir en este punto? Eu non vou intervir porque non estaba e por respeto, senón tiña moito que decir tamén. Si, para a moción 2 minutos. Sí. Ten a palabra. Vamos a ver, señora Paula Uzos, é mellor que non se meta en sardins. Rosario Santos Bocazas dixo o que non debía o día 26 de outubro. O 27 o Bloque Nacionalista Galego saiu públicamente desautorizando as súas declaracións, públicamente está na hemeroteca, busque o vostede, e dende logo non é unha persona do BNG, iba nunha candidaturas europeas como independente, igual que levamos outras moitas persoas, e unha persoa é un Bocazas, pois un Bocazas, hai que decilo, pero ollo, o día seguinte de saber esa declaración. Cronoloxía dunha denuncia, dice aquí o diario non sei cuánto, non importa, por agresión sexual no goberno da Xunta de Galicia. Os feitos denunciados contra o ex conselleiro do Mar, quero recordar, non? Que era do Mar, do goberno da Xunta de Galicia, do Partido Popular, do que vostede defende normalmente, porque vostede podría ser portavoz só do Partido Popular de Gondomar, pero exerce de portavoz do goberno, por tanto, ten que escoitar as cousas que teñen que ver co seu goberno. Os feitos denunciados producíronse con respecto a este home por agresión sexual a finales de decembro do ano pasado. O presidente galego soubo en febreiro e a dimisión do conselleiro investigado chegou entre aplausos dos compañeiros e compañeiras do goberno do Partido Popular 4 meses despois. Vostede quere decirme a min, vostedes se creen con autoridade para decirles o BNG o que significa condenar as agresións e calquera tipo de babosada, unas cuantas que hai polas súas filas, e que non lle cortan as alas a ninguén. Bueno, a verdade, es que me parece demencial. Entón, lo siento, pero aí perde absolutamente toda a credibilidade. E esos programas, moitos dos que falas, estaban implementados antes, vostedes lle dan un remozado, incluso en algunhas veces sacan do medio algunhas persoas que non les gusta a línea política, entón casi mellor quitalas, sí? Pero o que é certo é que desde o orzamento último que hubo antes de entrar o goberno do Partido Popular na Deputación, a baixada de orzamento foi tan grande que ese
porcentaxe que subiron este ano non chegan nin a metade do que lle baixaron. Por tanto, nada que decir. En todo caso, eu o que quero falar hoxe aquí é de que hai un problema serio na sociedade e é o negacionismo da violencia machista, e é moi grave porque realmente é un problema estructural que sufrimos as mulleres e últimamente moito as mozas, camuflado de amor, camuflado de que te quiero mucho, quédate en casa, no trabajes, que total pa qué. Bueno, ese tipo de cousas que son moi perigosas, e unha desfachatez en chamarnos zorras e calquera cousa. Non falo do Partido Popular, falo en xeral do machismo. Ahora non estou falando de vostedes, estou falando do que está pasando na sociedade e que de verdad é realmente grave e require moita atención. Nada máis, pido o voto a favor e disculpade polo exceso. Nada máis. Grazas. Bueno, perdón por a ausencia de ter que ausentarme do pleno un momento, por problema personal. Isto, entre outras cousas, vamos a ver, nós non sabemos moi ben que facer con esta moción, se absternos ou votar a favor, porque votar a favor de dotar de suficiente orzamento á área de igualdade, só temos falado 20 veces de que ten un orzamento, que contamos con fondos a parte do Goberno de España, que contamos con fondos da Diputación, con fondos de todas partes, e a parte que xa ten un orzamento específico. E, pois, votará por o texto é como de non recoñecer que temos eso en marcha. E despois hai outra cousa, falando do punto este B, que do número 5, a elaboración dun protocolo de discriminación do acoso laboral e sexual para o Concello de Gondomar. Aquí eu teño que decir, que eu sei que saliu tamén isto outro día do Consello e demais, nós aquí temos un protocolo que se aprobou da Mancomunidade do Valmiñor. Hai un protocolo que se aprobou da Mancomunidade do Valmiñor para os 3 concellos e está aprobado do Valmiñor, sí. É un protocolo que se aprobou para o Valmiñor, que se fixo, ademais o fixera acórdome desto Carlos de la Peña, cando ainda era concelleiro, que eu me acordo en aquel pleno que non que se dixera que podía ser moi mellorable, e aprobouse da Mancomunidade. E iso, os concellos o que tiñan que facer é adherirse a el, sin máis. En aquel momento, o Concello de Gondomar, a verdade é que estuve mirando onte co secretario e ca xefa de secretaría, e non sei que pasou, que hai unha proposta que viña ao pleno para nós unirnos a ese convenio, pero estuvemoslo vendo, por a razón que sea, parece ser que non viu ao pleno. Entonces, do seu momento eu recordo o secretario que dixera que non facía falta, que simplemente xa se podíamos adherir a él, e a mí me sona eso, e a verdad, eu aí teño que reconocer que eu daba por feito de que había pasado por o pleno aquel convenio do ano 2021, unha cousa así, o 22, e eu xuraría, sí, del Pero lo que decía Manuela, que Gondomar tiene armas, tanto que además se cogió el modelo de Diputación. Sí, e eu, a mí, si me hubieran preguntado, xuraría que nós habíamos aprobado eso en pleno, e porque onte, ademais, buscando, está a proposta miña para vir ao pleno, feita. E entonces quedou de buscar con máis detenimiento clara, porque eu xuraría de que pasou por o pleno, e se non pasou, pois non sei por qué, porque a proposta estaba feita, ou non sei se do seu momento o secretario me dixo que non facía falta e que se daba por entendido que esa era a aplicación, porque eu desto me acordo de falar, que era da aplicación xa directa para os concellos do Valmiñor. Bueno, por unha cousa ou por outra, eu pido as miñas disculpas, porque eu xuraría que, se me hubieran preguntado que Gondomar ten un protocolo, eu diría que sí, o da Mancomunidade. O que non sabía ahora mesmo é se pasou por aquí ou non facía falta ou tal, como está ese proceso que o que quedaron de mirar, e se non pasou, do seguinte pleno vai a vir. De feito, mirámoslo onte e non nos deu tempo hasta metelo de urxencia, senón o meteríamos, non? Entonces, para o próximo vamos a miralo, se hai que traelo a pleno. O secretario de principio, por o que me decía onte, que sí que hai que traelo a pleno, que non é de aplicación de tal, que hai que pasalo,
adherirse a él e ya está. E nos aquí, de aparte, cando houve un problema dese tipo, aplicamos tamén o protocolo que ten a Xunta e a Diputación e todo o demais. Pero bueno, por eso que tamén, en este sentido... Un comentario. Sí. A ver, o que dio, nos daquela eu non estaba representada, pero sí que traballei na proposta de alegacións, o plan que se fixo na comunidade, que, por certo, protestaron os CIMs, as traballadoras, perdón, dos CIMs dos 3 concellos por non ser tidas en conta para a relación, e nos fixemos alegacións. E o que di é que os concellos da comunidade poden adaptar ese regulamento, pero claro, ali fala, por exemplo, cando se fala dunha comisión instructora de un expediente, fala de a composición en relación ao que hai na mancomunidade. Se ao trasladas ao concello non hai unha comisión de goberno, hai unha serie de cosas que hai que adaptar á forma municipal. E, por tanto, outra cosa é que, non sei, eu creo que hai que traer unha proposta ao pleno con unha serie de modificacións, pero en todo caso que se faga, porque as traballadores, pero fundamentalmente, vamos a falar das mulleres, as traballadoras están desamparadas neste momento porque non teñen esa aval de ter un protocolo. Desamparadas, non, porque hai un protocolo a nivel autonómico, hai protocolos para aplicar que tenga a legislación vixente, Que pasa? Que mellor as potestades que teñen os concellos dentro da... Sí, están obrigadas agora. E nós, sí, xa sei. E nós tamén, e quero dicir, desamparadas non, porque hai ferramentas xurídicas para aplicar. En este caso, ese protocolo, eu xuraría que estaba aplicado. É verdad que eu critiquei ese protocolo, ademais está grabado, está en acta. Dixen que non me parecía ben, e máis hasta me lembro de que puxen en dúbida a súa legalidade por a forma de publicidade que se lle daba, porque non saliu publicado en ningún boletín oficial, simplemente se daba por publicado do tabuleiro ou algo así, e eu creo que un protocolo hai que publicalo e tal. Pero bueno, mirarémolo, non sei. Agora é verdad que nós tamén desde a FEGAN estamos traballando en eso, de aplicar estes protocolos para todos os concellos, e que se xa a FEGAN, de feito xa está prácticamente elaborado o protocolo do SAF entre todas as forzas políticas, e estamos traballando en eso para que todos os concellos desde a FEGAN teñan a posibilidad de ter un protocolo deste tipo de igual maneira. Entonces, unha de dúas, ou traemos, non sei que será mellor, ou traemos o que temos e nos adherimos a él do seguinte pleno e empezamos a traballar en outro que a mellor elabore a FEGAN, ou podemos esperar a que ao final non facer nada e que sexa a FEGAN a que nos presente un protocolo. A mí me dá exactamente igual. Eu creo que mellor, se me parece ben, non é momento de falar aquí, era polo menos ese que temos e que está todo feito, traelo o da mancomunidade, formalizar esa adhesión ao protocolo, mirar ben a ver se non está, iba a revisar isto a funcionaria todas as actas desos plenos, a ver se vivo ou non, porque a mí hasta me sona que sí, pero bueno. Eu non, eu xuraría. Sí, pois entonces se mo decides. Eu sei que onte, mirando, eu dixenlle, sí que se fixo, sí que está aprobado, sí que tal, estuvo buscando, encontrou, non, hai unha proposta que iba a ir a pleno, pero non chegou a elevarse. Entonces, ostra, que cousa rara, non? A verdad que, bueno, eu creo que vai ser mellor traelo para ter algo do seguinte pleno que haya, que será en nada, traémolo, formalizámolo e traballaremos ben, se desde a FEGAN se fai un conxunto, se non faremos o noso, se vos parece. Por eso que, non sei, a mí non sei, votar en contra disto non, evidentemente a abstención tamén me parece un pouco porme de perfil dun tema tan serio como isto, non queda moi ben. Eu, se vos parece, votamos a favor, inda que non estamos de acordo co punto ese noso, porque o temos, pero non quero tampouco andar a xogar con estas cousas políticamente, hai que ter un rumbo moi ben marcado e non dudar. Vale, pois nada, sometemos a votación entonces, votos a prol da moción e abstencións. Vale. 5 abstencións. 5, sí.
A seguinte moción tamén é do BNG. Quen lle dou a palabra? Ten a palabra. Ben, a ver, esta moción chamase moción pola instalación de paneis municipais de libre expresión en todas as parroquias do Concello. Ten a ver con que o Concello non conta con espazos habilitados para a colocación de elementos cos que a veciñanza e entidades poidan facer publicidade de comunicacións e eventos. Claro, decimos aquí, nós non tiñamos coñecemento de ningún caso até agora, pero moi recentemente o goberno local abriu un expediente sancionador contra o BNG por a infracción en materia de medioambiental contra nós pola colocación de cartelería dunha campaña a prol da seguranza viaria e da mellora da mobilidade. Bueno, porque hai un artigo que di que non se poden colocar ou pegar calquera tipo de cartel, pancarta ou similar en elementos do mobiliario urbano. E unha infracción que podría acarrear hasta 750 euros. Ben, a nos parece que isto é o suficientemente preocupante como para poñer en alerta a todas as entidades varias do Concello de Gondomar, porque evidentemente non é só o BNG quen utiliza soportes de mobiliario urbano para colocar cartelería, para facerse oír, ver, e para chamar a atención, neste caso, unha campaña que nos parecía dar suficiente calado, que ten a ver coa seguridade diaria das persoas, fundamentalmente das que camiñan a pé, máis non só, porque hai algunhas que, sendo conductoras, se hai inseguridade para os peóns, podemos acabar atropellando a alguén e ao final tamén socorren cargan a nosa conciencia, non? Entón creemos que é necesario darlle un espacio a todos os colectivos políticos tamén, sociais e demais, e sobre todo, deportivos moitos, porque é certo que tamén colocan a súa cartelería para anunciar os partidos e demais. Sei que estamos no tempo das redes sociais, mas hai cousas que non chegan se non as ves directamente, e é certo que esta campaña tuvo o seu efecto. De feito, nos poñen unha ou intentan, ou cando menos nos avisan de que nos poden multar para que a quitemos, non? Quitámola pola conta que nos ten, pero en todo caso creemos que esos espazos que hai en moitos concellos, no Concello de Vigo están, hai outros concellos, nos que si aparecen, serían un elemento que proporcionaría un espacio inclusivo e democrático onde se poida dar voz a toda a diversidade de Gondomar, representaría un punto de encontro para expresar ideas, difundir eventos e promover causas que se sean importantes para o conxunto da poboación do Concello. Isto non é ni siquiera unha redacción propia miña, está copiado de lugares nos que puseron en marcha este tipo de paneis. Entón, creemos que deben estar en todas as parroquias e, claro, situados en puntos estratégicos. Non vale colocarlos ali detrás de un muro, non? O sea, que se vexan e que permitan que a xente coñeza. Incluso tamén valdría, obviamente, para colocar os propios anuncios do Concello. Si se quiser, non? Entón, eso, para eventos culturais, deportivos, sociais, reivindicacións de grupos ciudadanos e políticos, espazos que deben converterse en plataformas abertas para a comunicación e a participación veciñal, cidadá, e servir tamén como espazo para compartir información relevante e promover, por que non, a cohesión comunitaria, porque tamén todo chega a todos, non? Por esa razón, propomos instar ao goberno municipal a dotar no noso Concello de paneis de libre expresión distribuídos por todas as parroquias e situados en puntos estratégicos de cada unha delas, co fin de proporcionar un espacio inclusivo e democrático onde se poida dar voz a toda a diversidade do noso Concello. E até aí non creo que dilatalo máis. Gracias. Algúna intervención en este sentido? Nada. Señor Araúxo, pida a palabra. Ten a palabra. Eu simplemente era para... Estou de acordo coa moción, obviamente, pero incluso diría máis que todas estas cuestións que os grupos municipais, mellor, está clarísimo, deberían incluso formar parte ou estar colgadas na web municipal, porque é unha web dun concello do que nós formamos parte e que somos representantes da cidadanía, non? Por lo tanto, non só eso que acaba de decir Manuela, sino que ademais estas cuestións deberían estar colgadas na propia web municipal. Gracias. Gracias. Empezando un pouco por o último, eu creo que a páxina
do Concello, a página web, ten que representar a todos por igual, dunha maneira imparcial, non? Entonces, vale, da que sabemos moitas veces, pero ustedes teñen a posibilidade da páxina, o normal é que se informe sobre o Concello, non sobre o PSOE, sobre o PP, sobre o BNG, sobre non sei canto. Teñen o apartado, por exemplo, aproveitando da páxina, levame a cabeza a ver se me mandan o currículum para poder subilo, que é obligatorio por lei de transparencia, e se había formalizado, sí, habíase requerido a todos os grupos e a todos os concelleiros que o mandaran para subir, e se entran en cada concelleiro, pois están así, sí, se mandou, sí. Volveremos a mandalo agora, sí, mandarémoslo, sí. E agora que estamos prácticamente todos da Diputación, e ali o temos e tal, pois non hai ningún problema. Eso tamén o vamos e mandalo. Vamos a ver, nos non estamos en contra de que haya paneles. De feito, nos estamos en contra hasta tal punto de que se puxeron paneles en moitos sitios. De feito, hai sitios que hai paneles. Veme a cabeza, por exemplo, non hai moito, hai bastante, puxemos un da Iglesia de Santa Lucía que nos pediu cura, por exemplo, a entrada ao Centro Culturales, en moitos sitios hai paneles, e se nos los pide alguén dos cementerios, e incluso hai cantidad de sitios por aí que están postos nos paneles estos que abren e os guardamos dentro e tal. É unha cousa que todo o mundo o ten. Nós o que non estamos de acordo é que, claro, aparte de que hai unha ordenanza de que o regula, eu particularmente non estou de acordo en que se empapelen marquesiñas, que se empapelen as árbores con celo arredor, e que se empapelen as sinais de tráfico. Por certo, está prohibido por nada das señales de tráfico. A Dirección General de Tráfico e a Guardia Civil de Tráfico ou os agentes encargados de velar por o tráfico poden denunciar a todos aqueles que poñan algo dunha señal de tráfico. Vostedes empapelaron as señales de tráfico todas. Cantan. Sí, bueno, hombre, en cantidad de sitios. Teño eu fotos por Borreiros. Sí, hai, que non vamos agora. Hai fotos da policía. Sí, pois mándoches. Aí o que se fixo foi, o que non se pode é coller é facer unha campaña, porque vostede imagínate, van por aí, fan unha campaña contra a Xunta, contra a Diputación, contra o goberno municipal, o goberno de España, todo Dios. Empaquetan, empezan a empapelar e a poner barandillas, paus da luz, señales de tráfico, cousas así. Si o BNG fai eso, e mañán ven detrás, e o PSOE tamén colle e dice, pois eu tamén vou facer unha campaña agora, depois ven o BNG, depois ven o PP, depois ven a plataforma, porque nós aquí non será outra cousa, pero as plataformas crecen como os champiñóns aquí en outubro. Entonces empezan a vir, é verdad que despois nunca chegan a madurar, non? Pero entonces chegamos no momento que temos paneles por todas as esquinas e publicidade por todas partes. Se queremos ser un concello pois medianamente limpio, ordenado e demais, temos que evitar todo ese feísmo e andar a colocar todo isto. Sobre todo dun tempo onde hai o TikTok, onde está o Twitter, onde está o Facebook, onde está el non sei que temos 20.000 maneiras de promocionarnos, pois non sei que significado ten eso, non? Eu non o comparto. Non o comparto, como que eu en campaña, por exemplo, non nunca pomos carteles ou pósters destos de e se o pon é alguén que mo fastidia da sede que non me entero, porque eu sempre o teño prohibido. Eu creo que os tempos cambian, porque ao final esos carteles, por moito que se diga, ven a chuvia, se despegan, caen, manchan as aceras, marchan as cunetas, se estropean, e quedan aí aos 2 días por medio colgado, que dá a tabla posta, o cartel non se lee, e iso é algo que é unha situación que é paupérrima totalmente. É máis, eu teño algunha desos carteles que puxeron vostedes, donde son unhas beiras rúas moi estreitas, e poño o cartel do Pau da Luz, non están colocados a 2,20, por exemplo, que é a normativa vixente exixe unha altura, e máis, invaden un pouco o paso dos peóns por esas beirarrúas porque son estreitas, e ao final xa son estreitas, e ainda lle metes do Pau da Luz
o cartel ese con no a la Diputación, no a la Xunta, no al Concello, y queremos las carreteras todas de repente, que claro, de repente queremos a carretera desde Vincios a Couso con aceras, a de Borreiros, a de Chaín, a de Villaza, bueno, nos quedou atrás a autostrada de porlle aceras, que postos sí, claro, o sea, sí, eu tamén vou a e que la Navidad sea en agosto, porque en inverno hace frío, eu que sei, por pedir, mira que non podemos empapelar cousas, entonces venga, todo vale. E iso, pues ten un problema, que al final, pues las fuerzas e cuerpos de seguridad, que velan por a normativa vixente, pues detectan en todo o Concello que hai unha sementeira de paneles e que hai que hacer un informito e abrimos un expediente, que, por certo, xa somos moi blandos, porque mira que non levan vostedes pondo cartelería en todas partes e nunca chegamos a eso, pero eu creo que en esta lucíronse, porque non lle quedou atrás señal, poste da luz, barandilla e todo lo habido por lo deber. E eu tampouco denuncio a vostede, salvo que me diga que foi vostede que os puxo. Eu denuncio, a policía denuncia unha cartelería que leva unha sigla que é BNG, que supoño que, xa que leva BNG, esa reivindicación reportará un beneficio como partido, pois tamén ten que levarlle moitas veces as consecuencias que poidan incurrir. Entonces, oye, se abre un expediente, se coge el expediente de la policía, se abre, se nombra un instructor e ahora se verá. Ustedes se dan por feito que lle metemos 750 euros. No, se dixeron 750. Pois eu creo que hasta sí, a normativa que se aprobou aquí. Entonces, xa verá, xa miraremos que proposta se fai, non? Bueno, eu espero que con isto, por lo menos, que quede claro de que non podemos andar a empapelar todo por aí, porque depois, ao final, é un caos. Xa, oye, moitas veces co tema das comisións das festas e tal, somos permisivos, dicimos de tal, pasamos, e é máis, a última vez, a DGT e a su sector de tráfico de Porriño mandou un escrito a todas as comisións e demais advertindo que iban a ser sancionados como miraran das señales de tráfico, o sea que é mellor casi o que fixemos nós co que fan eles, porque as multas non lle quero dicir como van a vir. E poner carteles, xa estamos pondo, entonces nos a isto llevamos a votar en contra, porque a mí me parece, porque mire, a última vez e hai un proxecto para pôr paneles indicativos para publicidade por todo o casco urbano e Patrimonio nos desestimou esa petición e non nos autorizou. Poden buscar o expediente. Era unha especie de lápiz que levaba e para poner e todo o demás, e levaba en todas as parroquias tamén, porque con iso se lle levo dado voltas. Por lo tanto, faremos o que teñamos que facer, pondremos, si hai alguén, nos sempre cando nos piden poner un panel en unha comisión de fiestas, en un torreiro ou tal, o facemos, e vamos a seguir traballando en eso, vamos a traballar e vamos a apostar tamén por a publicidade digital. Este ano vamos a pôr unha pantalla en condicións da Plaza do Concello para que se poida mirar a programación cultural e todo eso, porque creemos que é o futuro. E, bueno, oye, pois o que aproveito é para pedirlle que bote unha man neste sentido, porque eu creo que non axuda nada a ter un Gondomar moi limpio e tal, andando con iso de... E isto non é un tema tampouco de partidos, porque eu lembro aquí, cando chegamos, o primeiro que fixemos, entre outras cousas, poden corregirme, que foi pintar todas as marquesinas e todos os muros donde aparecía PP corrupto, PP. Eu podía dicir que o deixen estar, que nos ven ben. Pero eu creo que un pueblo non se pode caracterizar por ter marquesiñas pintadas nin co do PP, nin co do BNG, nin co PSOE, nin nada. Eu creo que hai outros mecanismos. E a mí non me gustaría ir a un pueblo e mirar as marquesinas co do PP ou do PSOE e tal, e as pintamos todas. Todas. Creo que non hai ningunha. O muro este que subindo pasando o cuartel, hombre, se queda algunha por aí, pode ser en unha esquina, e decirmos xa inmediatamente que xo quitamos, porque eu creo que eso non axuda.
todas esas consignas. E mira que se pintaron, mira que se traballou, me cago en ros. Eu non pintei ninguna, traballouse aí mima pa nada. Bueno, pois eso, nos vamos ya a votar en contra, vamos a seguir traballando en esto, e cada vez que alguén pida un cartel, un panel, un tal, ou hai un sitio, lo vamos a votar, porque me parece unha moción un pouco oportunista por a súa parte, agora que empapelaron todo e que teño un expediente aberto, entonces colóqueme carteles, colóqueme paneles, claro, colóqueme paneles. Sí, no, cando queira anunciar, anuncio dos medios que hai, non é empapelar con carteles todo. Vale, pois nada, remate. No, sí. A ver, hombre, pois dicilo antes, porque senón cando chegamos ao final. A ver, alguén máis vai a pedir a palabra? Nadie. Ten a palabra a señora Bouzós. Gracias, alcalde. Efectivamente, digamos de que estoy de acuerdo, si este grupo está de acuerdo con la tesitura que pone el alcalde, de que, perdón. Ay, perdona a ti. A ver. Ahora, sí, gracias. Estoy de acuerdo en la tesitura que aquí decía el alcalde, que efectivamente hay una normativa y lo que no puede ser esto es una selva de poder poner publicidad a destajo, ¿no? Que ya cuando son elecciones sí es cierto que tenemos, entre comillas, una sección donde a veces después sí vamos a recoger y nos puede quedar alguno atrás, eso también es verdad, lo digo también por la parte nuestra que procede, pero es algo puntual. Lo que tampoco puede ser es dar una imagen de Gondomar totalmente empapelado. Sí estoy de acuerdo, señora Rodríguez, en que sí, y me gustó que el señor Ferreira haya dicho que cualquier asociación o parroquia que solicite un panel para poder poner publicidad sea facilitado, y creo que es ahí donde debemos enfocar, a lo mejor no en estos paneles tan chiquitinos y sí ponerlos un poco más grandes, pero sí debemos de enfocar ahí las publicidades y las reivindicaciones, y entre todo los paneles de, como usted bien dice, de libre expresión. En eso estamos totalmente de acuerdo con usted, que deben de ponerse más paneles en lo que son las parroquias para poder poner las publicidades sean reivindicaciones, grupos políticos o mismo publicidad del propio concello y la propia parroquia. En este aspecto, como tenemos temas de lo que es la imagen de limpieza, por así decirlo, nos vamos a abstener, porque sí estamos de acuerdo con usted en efectivamente para poder poner más paneles, pero aquí, como bien ha dicho el alcalde, todo aquel que solicite se lo van a facilitar, entonces en ese aspecto nos vamos a abstener. Gracias. Gracias. Pues para rematar ten a palabra entonces a señora Rodríguez. Ten a palabra. Vamos a ver, creo que non é de todo certo que ali donde se pide un panel se coloque, e creo que me consta que hai algunha petición que non foi atendida por parte deste goberno. Ben, non, deixo aí porque isto non uso a palabra e vai ser oculto, porque logo se me van a... Logo hai en Peiteiros, por exemplo, hai 8 paneis que son postos pola Comunidade de Montes, e o BNG non se lle ocurre, salvo que sea un acto así informativo, mellor en algunha campaña electoral ou así, que creo que tampouco, non se nos ocurre usar eses paneis para poñer publicidade partidaria, porque é algo da parroquia e que entendemos que non teño que meterme aí ou meternos nós a facer unha cuestión partidaria. Por eso estamos pedindo que o Concello facilite de oficios espazos para todo o mundo, no que poderán estar os veciños e outras entidades, non? O sea, as entidades veciñais e outras. E non era unha campaña contra, era unha campaña de chamada de atención, de sinalización de problemas e de chamar a atención ás entidades que non cumplen cas seus obxectivos, en este caso de seguridade viaria, para que o fagan. Bueno, como este método tuvemos que quitalo, utilizaremos outros. É preocupante que desde o posto de alcalde se fague de forma
tan despectiva para referirse aos movementos veciñais. E se hai plataformas ou non hai, diso vostede logo escoítese. A veces dá unha certa, non sei se vergoña ou así, oír como un representante público do noso Concello fala así de que a xente se asocie, se fagan se colectivicen e se autoorganicen. Pero si son unha ramificación do BNG. Me parece perfecto que as forzas de seguridade, neste caso locais, do Concello de Gondomar, de oficio, abran o expediente que queiran, mas tamén que fagan a respecto dos pasos de peóns que non son seguros, das estradas que non son seguras e demais, que de eso creo que non fan ningún. Si é que é de oficio e si é que é unha cousa que nace directamente da Policía Local, que tampouco me consta e non teño que dubidar da súa palabra. Non agardaba menos de vostedes. E tampouco do Partido Popular, claro, como se ve sinalado en eses carteles, entonces agora tamén lle parece que mellor que non haxa espacios para a libre expresión. Vostede dá a imaxe do que é. Non lle gusta a discrepancia e por eso prefire que non se mire. E entón, bueno, pois vamos ás redes sociais nos que todo o mundo non está. Bueno, xa está. Eu pido o voto a favor desta moción porque me parece que vai en favor da democracia deste Concello. Mais creo que non todo o mundo pensa que debe existir esa democracia. Nada máis. Igual que falan mal de min, e me teño que lo comer con patatas, a veces terán que falar mal de nós. E non digo por esta campaña. Esta campaña falaba mal da institución pola que non se atenden os problemas de seguridade viaria e de mobilidade. Nada máis, gracias. Moi ben, hombre, postos a criticar, quedoulle atrás a carretera ás aceras de Chaín cando gobernaban vostedes e nós. Tamén, cajondiola, porque mira, 8 anos da Diputación, ustedes e nós, e siga a carretera ás aceras de Chaín sin facer. Claro, sí, hombre, sí. Bueno, o que non se pode facer da actualidade é o BNG, me vai a perdonar, empezar a facer panfletos desos de reivindicación e polos en todas as vallas, postas da luz, señalización, non se puede. Pois de... Falle un atentado a árbore aquela dali para que necesitas rojas e eso está igual de tipificado na propia ordenanza. Un expediente. Pues atenda. Porque lle fai un atentado a un árbore que está prohibida pola propia ordenanza de medio ambiente. Pode abrir a Policía Local, abrir el expediente. Acabou. Ábrase a usted mismo. Acabou. Un expediente. No, claro, es que acabe. Pero para mí non. Claro, así cualquiera, hombre. Claro que sí. Mire. A medida do que é. Mire, sí. Siga. Chámeme de todo. O da tocha tamén fun eu. Bueno, iso de un atentado a árbore había que miralo. Había que miralo. Bueno, ahora estamos en el momento de que ahora estamos en ese momento Estamos en ese momento que Manuela Rodríguez non para, nin lle fai caso ao alcalde, nin ao pleno, nin a nada, porque ao final, pois é o que hai, que non se pode facer o que fai vostede, que non, que iso non se pode facer, punto. Que quere que lle diga? Pois nada, venga, votos a favor da moción. Bien, votos en contra da moción. Abstencións, non pasa a moción. Bien. Alcalde, sí, perdón, es que... Sí, xa mirei. Nada, non hai problema. No, es que... Nada, non hai problema. Non hai problema. Que aquí hai unha moción agora de urxencia. Sí, vou a retirar, para a siguiente pleno, pero explicarlo todo. No, se non a presenta xa non a pode explicar. Se non explica dúas veces. É dicir, se quere presentar unha moción de urxencia, a presenta e a explica e nós votamos. De todas formas, xa lle digo que esta moción, bueno, aparte que non de urxencia non ten nada, porque as urxencias son outras cousas, xa lle vou a decir, e o vai a decir o secretario, que non procede, porque, hombre,
porque só explicamos unha vez, vir cunha moción, bueno, secretario, vale. Bueno, falamos dunha futurible moción, porque non sabemos de que vai, pero eles non teñen a mellor constancia, ustedes la teñen todo xa con. Vale, vale. En esa moción de urgencia que iba a presentar el señor Araujo, está redactada de tal manera que modifica una ordenanza, sin el procedimiento legalmente establecido. Es el establecimiento de un artículo donde pues deja, ¿no?, esa posibilidad de colocar la cartelería, ¿no?, ¿verdad? Pero no se puede modificar una ordenanza si no es mediante los informes preceptivos de Secretaría, luego la aprobación inicial, el periodo de exposición al público, que sería 30 días hábiles, y finalmente la aprobación definitiva en caso de que hubiera alegaciones en ese plazo de 30 días hábiles. Por tanto, pues no sería legal en este caso la aprobación de la moción en ese sentido. É dicir, se fose así, eu mañán, como teño maioría absoluta, traio mocións e modifico as ordenancias todas cantas aprobamos. Non se pode modificar unha ordenanza mediante unha moción. Usted pode, en todo caso, traer unha moción instando ao goberno a que faga unha modificación da ordenanza en un sentido X. E iso é unha acción de goberno que pode salir adiante e que o goberno o fai ou non o fai, ou tal, pero non modificar unha ordenanza. Porque imagínense que traio aquí agora a modificación dunha ordenanza do lixo, mañán trae unha moción e modifico a ordenanza do lixo e temos maioría. Non, es que as ordenanzas son aprobadas inicialmente, expostas e aprobadas definitivamente publicadas. Para modificar esa ordenanza ten que ter o mesmo proceso, ten que volver a traerse a pleno inicialmente, unha cousa e outra, non por a vía de unha moción. Iso é unha distorsión totalmente da lei e da democracia, vamos. E agora non se pode admitir. Entonces, si quere, sí. Sí, ten a palabra. Non funciona eso. Bueno, pero... Vale. Ben, eu entendo que di o secretario e ese era un pouco o motivo tamén por non presentar a moción. Evidentemente a moción habrá que presentarla para que se inicie os trámites para modificar as ordenanzas no sentido que nos entendemos. Bien, dito isto, este é un problema político bastante máis serio e máis grave do que parece. E antes debatía a compañeira de corporación, Manuela Rodríguez, o tema da liberdade de expresión, que os tempos que corren son moi para a liberdade de expresión. Moi fastidiados. Eu non miro tal problema. Pues eu non sei, o mellor usted... Porque claro, logo está TikTok e todo eso, todos sabemos como funciona eso, e esa cousa que lle chaman o algoritmo que deriva ou deixa entrar ou non entrar, e un recibe unha cousa e outro non, en fin. O gran hermano funciona desa maneira, lamentablemente, non? E por último, a min realmente, claro, o mellor é que eu son, efectivamente, pois da vella escola, e entón, na vella escola priorizamos sempre a liberdade de expresión, e dende logo a liberdade de expresión non pode estar sometida ou baixo sobre cuestións estéticas. Nunca. Bueno, vaya ao grano, que quere... Non, simplemente quería decir isto, non? Eu retiro, non vou presentar a moción. Pois xa está, pois non a presentan, non procede. É un asunto grave. Non crea que é un asunto baladí, Bueno, eu remato recordándolle unha cousa. O mellor temos que volver a coller os sprays con carapucha como hai 50 anos. Tranquilo que vostede... Como hai 50... Sí, claro, fíxeno, claro. Xa verá como do 27 o volva a sacar. Claro que o fixe no ano 50 anos. Do 27... E iba a sacarse. Do 27 xa volverán os sprays aos portales. Iba a sacarse. É verdad. Bueno, non xogue con esas bromas. Sí. Un día o mellor vou a decir o que non, o que xurei non decir. Diga o que quere. E o mellor está máis cerca
cerca de vostede do que pensa. Non o vou decir porque eu teño palabra. Diga o que quera. Eu teño palabra. Pero está máis cerca de vostede do que vostede cree. Pois mire, se di non me tire, se di que está máis cerca de min, ideolóxicamente, do que eu creo, xa di moito, porque do seu momento acusoume a min directamente. Non aquí. Acordades cando me acusou a min directamente de ser eu? Entonces agora xa rectificou. Agora xa está máis cerca ideolóxicamente de vostede. Por lo menos me agrada un montón saber que non fun eu que lle pintei o portal. Eu a vostede non imagino esas cousas tan pedestres. Que ben quedei. Pero hai os actores intelectuais que vostedes quixon exterminar aquí, dixo, uno non dixo. Sí, hombre, sí. Venga, hombre. Da igual, mire. É unha máquina. A vostede a discrepancia política política non lle gusta. Perdone, para acabar. Nunca lle gusta. Solo un dato, Non lle gusta. Esta ordenanza de convivencia e de medio ambiente. Convivencia dos que se levan ben con vostede, o resto e medio ambiente, que joderse. Non sei se sabrán, os que levan pouco tempo, foi aprobada do goberno de Ferreira. Sí. Cando era concejal de medio ambiente Araúxo. Pero os tempos cambiaron, Sí. Na moción se di. Por si non o saben, porque isto é como dar licencias. As da ele, depois as denuncia. Perdón, pero vostede manipula todo. Pois este igual, era a ordenanza do concelleiro de medio ambiente del abusivo desa ordenanza no seu proveito, como moi ben yo acaban de lembrar agora aquí, verdad? Eu non podo colocar un cartel, pero vostede pode atentar contra un liquidamba que xa de liquidamba. Que incoherencia, Dios mío. Ese é o problema. Vamos a... E abuso que vostede fai. Como non hai moción, listo. Rogos e preguntas. Eu teño rogos e preguntas, voullos decir, pero quero que nos contesten por escrito, por favor. Vale, entonces, cal é o rogo? Preguntas. Preguntas, entonces as mandas por escrito. O rogo sí que yo digo, o rogo é que lle insistan na empresa de telefonía que colocou os postes, que sí que os colocou no barrio de Bade e Randufe, falta un por colocar que lle daría servicio de fibra a 2-3 casas. Vale. Falen con ela. E logo as preguntas se les presentaré por escrito, pero unha ten que ver co camiño e o portal famoso de Donas que xestión fixo, e outra para que nos explique aquí o da perda de subvención do Ministerio de Vivenda, Mobilidade e todo eso. Pero pois vou a decir que non diga perda porque non se perdeu. Non, pois alegramos sabelo. No, que a cal se refiro? O CDL? Sí. Non hai unha perda de subvención. Pero vostedes pagaron os intereses, verdad? Que pagaron 42.000 claro que sí, claro que sí. Por non devolvela a tempo. Sí, por non devolvela a tempo non foi así. Hubo que devolvela. Vostedes quere que yo explique? No, explico por escrito. Explico yo. No, por escrito de que, hombre. Vou levar o traballo de contarlle unha novela que non lle vai a gustar. Primeiro, non hai pérdida. Primeiro, non hai... Cando se escribe, pois nada, contestarei eu. Algún, outros non. Primeiro, non hai pérdida de subvención. Alegrame sabelo. Hai unha renuncia ao €500.000 que nos concedía o Ministerio. Nós presentamos un proxecto. Espere, deixeme a min, se quere. Hai unha subvención, nós presentamos un proxecto de €1,500.000 e nos dan €500.000. Nós temos que pôr €1.000.000. Vale, nos discutimos co Ministerio dicíndolle non nos podedes financiar 500.000 de €1,500.000, deixenos facer a obra por fases. Facemos a obra e gastamos o €500.000, facemos unha primeira fase e despois ya haremos la siguiente. Entonces nos dicen que o presentemos por escrito e que hagamos toda la propuesta e todo eso o facemos e lo estudian e nos requieren documentación e todo eso, e o resultado final é que non nos permiten ejecutar solo ese €1.000.000 e que tenemos que ejecutar €1,500.000. E espera, e claro, evidentemente, cando nos temos, porque normalmente as subvencións como las da Diputación, etcétera, ti pides o proxecto e despois, conforme vas justificando a obra, a Diputación vai ingresando. En el caso do Ministerio, non. Unha vez que danche os cartos e despois tens que acabar a obra. Claro, se ao final estás recurrindo, primeiro, se devolves os cartos e renuncias a subvención, xa non podes pelealo. Se te quedas cos cartos e peleas la posibilidad de que che permitan facer esa obra de €500.000,
que pode ser que ao final che digan que sí, que digan que no, tens que arriesgarte a... No, tens que arriesgarte. Que película, hombre? Pero que película? Pero que dices este, hombre? Pero es que no... E que? Con intereses, claro. Claro. Bueno, e que entonces que faz? Estamos dun debate absurdo, venga. Pero que dice Araúxo si usted non sabe do que... Non lle dé máis voltas, demagoxia. Pero mira, fíjense. Bueno, vamos a... Mire, vamos a ver. Reseteo. Quere usted que lle explique o tema ou non? Quere que yo explique por... Xa yo explicarei por escrito. Vale. Tranquilo que dai pouco petróleo vai a sacar político, que é o que busca. Ese colexio, antes de chegar eu, era unha escombrera por arriba, por abaixo, por dentro e por fora. E hoxe é un edificio que se gastou 1,5 millón de Déxeme falar, hombre, que estou falando eu. Que usted é un maleducado, déxeme falar un pouco. Pero que dice vostede? Se leva toda a vida mentindo a todo o pueblo, hombre. Venga, hombre. Usted non permite que fale o presidente deste pleno, porque non lle gusta, porque cada vez que se le entra o debate entra ca súa discurso e a súa demagoxia. Veña, sigan gañando a xente. Mentres haya xente que siga creendo, comprando o discurso, busque por aí outro camiño a ver se poden gañar a 4 ou 5 ahora, como engañou a estos. Espero que presente esa denuncia, de que as obras están ejecutadas fora da ordenación e que hai unha falsificación documental. Bueno, máis preguntas, Paula. Las preguntas van a ser por escrito tamén. Pero sí, dos ruegos. Primero, las preguntas que hicimos los últimos dos plenos no fueron contestadas aún. Sí, por favor, pueden contestar las preguntas que se han hecho de los plenos. Vale. Y segunda... Qué bonito que era contestarlas aquí. Y aparte que más me gusta. Sí, claro, pero es que solamente puede contestar usted, alcalde, y no pasa nada. Y después ese uno de los ruegos y después el otro de los ruegos, que como dijimos en la moción aquí de la compañera, la señora Rodríguez, sobre los paneles, y nosotros nos hemos abstenido porque usted bien dijo de que los iba a poner por las parroquias solicitadas, y según por lo que veo y por los gestos que ha hecho el compañero Ángel, no hay esa predisposición. ¿Cómo no? Le digo ¿Quién que... te pediste tú un panel? Le digo... No, a mí me pides una tabla. Yo tabla no tengo. Un panel también o algo para... A mí me pides una tabla, que tabla en cultura no tengo. No, yo pedí un panel para colgar eventos y... ¿Pero por escrito? No. Hombre... Bueno, macho, claro, a ver. No, hombre, joder, eu que sei diso. Mándale un WhatsApp, concejala, pedindo unha tabla para por cousas e eu non me... A mí me extrañaba, porque eu estaba mirando ahora, digo, do centro cultural non mirei a nadie que pedira un panel. Hombre, que sea administración, eu que sei. A mí me podes decir provisionalmente... Por exemplo, se vamos a por un panel ali, o normal é que teñamos primeiro o visto e bo do centro cultural. A mí non se me ocurre no centro cultural porlle un panel sin antes falar co presidente e dicir, oye, vamos a por un panel aquí. Se me mandas un WhatsApp, concejala de cultura, claro, mandaría a ela pode decir, bueno, será para anunciar as rondallas ou as actividades culturales, unha tabla ou o que sea, pois bueno, eu que sei, machos, que por WhatsApp eu non sei. Agora, tamén é verdad que tamén se pode estudiar o caso de decir, oye, o centro cultural a mellor ten que polo el. Nos igual temos que por un da porta do centro cultural. Ya, claro, para que sea accesible. Para iso teñen unha subvención da Diputación de 10.000 euros. Sí. Todos os anos. É do Concello. Es para unha cocina. Porque despois, claro, despois moitos os que nos piden son paneles, pero con chave. No. Entonces, despois só poden por eles. No, eso... Bueno, nada, era por... Era esa una petición. A mí se me extrañaba porque... Sí.
de oficio se ven as cousas que están mal, eu pediría que se atendan todas as estradas en todos os baches que haxa, pero concretamente, como só collín 2 veces porque baixo por ali, o tramo de baixada de Peitiros a Gondomar, o que é de sentido único, que ten uns baches que non me deixei a roda de milagro, que se baché, non estou pedindo que se faga un asfaltado, que se baché, porque está moi lastimada. Digo que esas cosas tamén se tomará en cuenta. E outra cousa que xa lle fago, digo que grazas pola axenda, eu non a vou acoller como os anos anteriores e pediríais, por favor, que cando fagan unha axenda que nos queiran asallar, que fagan en galego. Non as hai. Fagan unha. Hai concellos que as fan. Se editan unha propia, entonces, por favor, pido que se faga material na lingua propia. Por eso, esta vai quedar aquí, lo siento, gracias. Ai, non, encantado, que lle dou a un veciño que non encantado comigo. Mira, xa leva Paula, collesa. Le collesa que... Teño un robo. Un robo. A ver, un robo, outro robo. Sí, espera. Nada, bueno, non foi falta que poña tempo, se que... Espera. Ai, Dios, igual. Esto... Bueno, da igual. Está, no, a ver, espera, no. Está. A ver, me cago en Dios. No, hombre, es que... É que me tarda en... Pero da igual, non necesito tempo, escoitaseme igual. Ahora, veña. Un minuto. Comunícame da farmacia de Donas, porque ese é un tema recurrente que se preguntou e se solicitou, que creo que últimamente están multando a xente, o sea, ao final ir á farmacia a coller unha pastilla vai tamén sair do bolsillo unha multa por parar, non sei, habrá que buscar unha solución, ou non sei se lle pode comunicar a policía local que non non sei, que fa un pouco a vista gorda ali, e que a xente ten que parar en algún sitio. Iso é un delito. Sí, pero en algún sitio ten que parar a xente. Que faga a vista gorda. Sí, entón, onde aparcan? Aparcan na guardería? É que a policía é independiente. Hai algunhas farmacias as que sí se llevan un espacio. E aí pediron... Aí pediu, e a policía fixo un informe que donde se pedía, non podía, porque é un cruce, unha intersección, e hai uns informes que son desfavorables en ese sentido, e hai unha parte onde suelen aparcar a xente ali, pero sempre están os que son da farmacia. No, os da farmacia están no outro lado. Claro, ali é onde podía mellor a xente aparcar un momento, pero sempre están... Bueno, se vas a traballar, estás con multa tras multa, e que non sei, hai que buscar unha solución. Claro, pero es que onde habilitas espacios está encima dun cruce? Non sei. No, aí hai... Obliguen a que eso se separa. No, porque non é ademais un sitio tampouco que se pode habilitar, porque é unha especie de acera. Así é de hormigón, un pouco máis unha acera. E entonces ali sempre arrimaban e tal e cual. Depois arriman ali onde estaba a tienda, que suelen deixalo ali, e eu, sinceramente, eu creo que a policía en ese sentido, eu non quero decir nada, pero me parece que é bastante permisiva en el sentido de que pasan, non denuncian de entrada, salvo que, non sei, aquí estamos dous que disto podíamos falar moito, creo que... Claro, pero a xente cando vai á farmacia e cuadra xusto que hai unha parada de bus, ten que vir autobús, ten que tal, bueno... Non somos conscientes, e había que facer un sitio, pero claro, o problema é que despois ve un autobús e non gira. Nada, pois era iso, que, pois non sei, que se busca unha solución canto antes, porque... Vale, aí vamos a ter un pleno extraordinario a finales de mes. Sí, a finales de mes, unha vez que acaba o plazo das alegacións do lixo, que acaban o día 19, habrá que analizarlas e igual hai un pleno extraordinario, dependendo de moitas circunstancias e algunha cousa, pero os direi con posiblemente anotar por aí o día 26 de mañán, o 24. Non estás? Non me jodas. Pois estamos jodidos.
E o 24? O 25